días. Buenos días. Bo día, compañeiras e compañeiros deputados, ao persoal desta casa, medios de comunicación e persoas que estades a seguir este pleno ordinario. Imos a comezar coa orde do día, que é o punto número 1, que é a aprobación da acta. Pasolle a palabra ao señor secretario. Procede a votación da acta. Se hai algunha incidencia, algunha modificación que plantexar, pois que se plantee. Votamos. Non funciona. Non nos vai o sistema de votación. Votamos a man alzada? Veña, votamos a favor da acta. Unanimidade. Ben, na parte resolutiva, o punto número 2 é a proposta de modificación do orzamento da Deputación. O punto número 3 é a proposta de orzamento vía, o primeiro, transferencia de crédito, segundo, suplemento, o 4 é o plan económico financiero e o 5º é o plan diputación. Estes 4 puntos vamos a debatilos conxuntamente despois de acordalo entre todos os grupos e, como sempre, procederemos a votalo individualmente. Pasolle a palabra ao señor secretario para o dictamen do primeiro. Si temos a un compañeiro, a Dani, agardo que estes ben, témolo conectado, así que o secretario preguntaralle, non? Se está. Sí, se está en territorio nacional. Vale, pues entonces ya. Proceda a ler o dictamen. Sí, o dictamen do punto número 2, a Comisión Informativa de Economía, Recadación, Facenda Especial de Contas, por maioría, coa abstención de señores deputados don José Demetrio Salgueiro Rapa, don Luís Fernández Guitián e don Francisco Javier Balado Teijeiro, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde informar favorablemente a proposta sinalada no epígrafe e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede. O asunto número 3, o asunto número 4, o asunto número 3 e 4 teñen o mesmo dictamen da Comisión. O 5, perdón. 3, 4 e 5. Vale, perfecto. Ben, paso a palabra á compañeira Pilar García Porto. Gracias, señora presidenta. Bo día a todos e a todas, os señores deputados e deputadas, o persoal da Casa que nos asiste neste pleno e tamén a todas as persoas que nos siguen ben presencialmente ou ben a través dos medios digitais. O certo é que hoxe traemos a este pleno da Deputación a defensa do Plan Deputación, un plan que non é unha consigna política, non é un titular baleiro, senón que é unha ferramenta real e útil e tamén contrastada ao servicio dos concellos da provincia de Lugo. Convén dicilo desde o inicio, este plan
dende logo non nace contra ninguén, senón que nace a favor dos concellos, especialmente dos máis pequenos e tamén dos medianos, que son a inmensa maioría dos concellos desta provincia. E tamén convén dicilo con claridade ante determinados discursos interesados. Este plan é precisamente o que garante que non haxa nin favoritismos nin discriminación entre concellos. Trata a todos os concellos por igual e responde a unha idea moi clara, que a Deputación existe para cooperar, non para tutelar, para axudar, non para impoñer e para equilibrar, non para discriminar. É un plan municipalista e é un plan xusto. Falamos dun plan obxectivo que se basa en criterios claros e transparentes que garante que todos os concellos, goberne quen goberne, reciban financiamento para investimentos e gasto corrente esencial, e iso non é unha retórica, é a mellor garantía fronte a quen fala de supostos repartos partidistas sen aportar moito máis. Isto é municipalismo real. Non promesas, non son fotos, non son anuncios baleiros. Os alcaldes e alcaldesas sabémolo ben, porque con este plan podemos manter servizos básicos, mellorar infraestructuras, afrontar gastos que outras administracións non cubren e facelo con autonomía e con total garantía xurídica. O plan Diputación respecta a capacidade de decisión dos concellos, algo que non sempre ocorre cando falamos doutras fórmulas máis discrecionais. É un plan equilibrado, porque a provincia de Lugo ten unha realidade que todos coñecemos ben e que é evidente: despoboamento, envellecemento e dispersión. E precisamente por iso o plan Diputación corrixe desigualdades, non as agrava, e aporta máis a quen o necesita. Compensa as dificultades estruturais do rural e fronte a quen intenta instalar o relato de que este plan beneficia a uns poucos, a realidade é que chega a toda a provincia con criterios de equidade. Este plan non concentra recursos nuns poucos, senón que o reparte pensando na cohesión territorial e social, e por iso é política útil. Iso é gobernar con responsabilidade. Un plan que resulta solvente e responsable frente a discursos catastrofistas que se intentan instalar tamén coa excusa da suba de prezos. Hai datos: 25,5 millóns de euros mobilizados para este ano 2026, 300 actuacións nos 67 concellos, 274 postos de traballo creados, máis de 200.000 horas de axuda no fogar para arredor de 2.000 persoas. Cun esforzo claro dende a Deputación, porque os 22,5 millóns de euros achegaos directamente á Deputación dos seus fondos, reforzando o compromiso cos concellos. E quen fale de insuficiencia debería explicar con rigor que alternativa propón e con que recursos, porque gobernar non é lanzar consignas, é tomar decisións responsables. E, ao contrario, fortalece a súa razón de ser e garante o futuro dos concellos da provincia. Os investimentos son o gran eixo do plan, porque máis do 60% do mesmo destínase a investimentos que propoñen os propios concellos. E dentro deses investimentos hai unha prioridade clara: máis de 12 millóns de euros para estradas, accesos e pavimentacións, pero tamén para abastecementos de augas, para alumeados públicos, para locais sociais, para patrimonio, para instalacións municipais, en definitiva, necesidades reais de cada concello e dos seus veciños. Tamén se contribúe a fixar poboación a través do emprego, 274 postos de traballo, con emprego de proximidade, ligado ao mantemento municipal, aos servizos públicos e á dinamización social e turística. Isto non é algo menor, é contribuir directamente a fixar esa poboación e xerar actividade económica no territorio. A isto súmanse os servizos sociais, un plan completo para cultura, deporte e vida no territorio, e unha diferencia clara de modelo fronte ás apostas de outras administracións. Moitas gracias. Señor Castro. Ben, moi bo día a todas e todos. Continuando co que decía a voceira do Partido Socialista, a señora Porto, nos consideramos que hoxe volve ser un gran día para os concellos da provincia de Lugo, e eu, por aprobación do Plan Diputación e porque seguimos a cumplir un obxectivo que nos marcábamos como goberno, que unha era a distribución obxectiva dos recursos desta Diputación, e iso claramente o Plan Diputación, pero tamén
en mellorar no que se pudera esta ferramenta. Non só mellorar económicamente, cousa que, a pesar dos discursos catastrofistas do Partido Popular, fíxose todos os anos e aumentou a cantidade que se destina ao plan Diputación e, de feito, temos acordo de para o ano que ven subir outro medio millón de euros, senón que tamén facela cada vez máis útil e máis áxil. E iso tamén nos diferencia de outras administracións. Aprobamos neste mes xa definitivamente o plan Diputación e aí eu creo que clara mostra dun compromiso político de non só destinar fondos aos concellos, senón de facelo unha ferramenta moi útil, e tamén eu creo que toca agradecer os esforzos que fan os servicios desta casa para que nós podamos cumplir con o noso compromiso político, porque moitas veces non é fácil conseguir aprobar un expediente tan complexo como este nestas datas. E aí pedimos ese esforzo e estámoslo conseguindo, e é un esforzo que sirve, como decía ao principio, para que sea unha ferramenta útil e non chegue a final de ano cando os concellos xa non teñen maniobrabilidade. Polo tanto, como decía, isto diferencianos de outras formas de gobernar, repártense os fondos con criterios obxectivos, beneficiando claramente os concellos máis pequenos. Se se fai a media de euro per cápita, vese como os concellos máis pequenos salen moi beneficiados deste plan, e é a única seguridade que teñen os concellos desta provincia. Eu falo con moitos alcaldes e alcaldesas e, se non podese ver nos datos, ao final a inversión real que fan en obras, a maioría dos concellos son con fondos do plan Diputación. Polo tanto, o noso compromiso e o noso acordo é seguir traballando para que siga a ser esta ferramenta tan útil como é e seguir tamén incrementando os fondos de maneira racional e posible, sin discursos demagóxicos e traballando para todos os concellos desta provincia. Moitas gracias. Señora Meijide. Sí, moitas gracias, presidenta. Bueno, a mí gustaríame facer primeiro unha reflexión collendo as palabras da voceira do Partido Socialista. Decía que este plan non nace contra ninguén, e eu estou de acordo, non nace contra ninguén. Puntualizo, nace a pesar de algúns que durante anos se negaron a evidencia da necesidade dun plan deste tipo. Nace a pesar de outros que non estiveron a favor de crealo, e nace gracias a quenes no seu momento impulsaron o Partido Popular e o Partido Socialista cando había un presidente no seu momento que se decatou da importancia de colaborar con 67 concellos desta provincia. Por tanto, nace a pesar de algúns. E, de feito, por moito que lles pesou a algúns de vostedes. Non a todos, pero a algúns sí. Así que sí, foi gracias ao Partido Popular, gracias a un momento do Partido Socialista no que sí velaba polo interés dos 67 concellos, e gracias a elo estamos hoxe debatendo aquí este plan de cooperación cos concellos que, por certo, é unha obriga legal. É unha obriga legal, non é un exercicio de boa vontade desta Diputación, nin moito menos deste Goberno. Coincido tamén con Pilar García Porto que é unha medida xusta. Claro que é xusta. É a máis xusta que ten esta Diputación porque é froito dun acordo do Partido Popular e no seu momento do Partido Socialista. Inxusto é o que fan co resto de fondos públicos ou fondos desta Diputación. Pero é unha axuda que hai que incrementar, é un fondo que hai que incrementar, porque evidentemente non chega. Subiron, é certo, a razón de 250.000 euros anuais durante os últimos anos, pero iso na práctica é unha subida dun 1%. Este ano, por exemplo, fronte a unha subida dos orzamentos da Diputación dun 3%, co cal na práctica xa se está baixando o peso do plan de Diputación con respecto aos orzamentos. É unha subida insuficiente incluso para facer fronte á subida que están incrementando os precios a raíz do IPC e da inflación que estamos sufrindo, moi por debaixo, evidentemente, da inflación. É un plan que propuxemos hai uns meses que se incrementasen 10 millóns de euros e decíamos de onde. Decía a señora García Porto que tiñamos que decir de onde quitábamos os fondos que propoñíamos. Pois moi sinxelo, dos 15,8 millóns de euros que destinaron a dedo en convenios cos amigos hai durante o último ano, durante o ano 2025. Miren, aí xa teñen 10 millóns de euros, ainda lles quedan 5,8 para poder repartir en convenios, eso sí, en convenios necesarios, non en convenios cos amigos.
para gastos, vamos a decir, que cuestionables. Porque vostedes destinan prácticamente 16 millóns de euros os seus amigos en convenios para tapar furados dos derroches dos seus alcaldes, das ocurrencias, dos delirios, dos vicios de outros que teñen obsesións incontrolables en gastar cartos en cousas que en nada axudan aos veciños ou incluso de poñerse sobre soldos algún dos seus alcaldes. Pero vostedes non se plantexan nin subilo 10 millóns de euros, nin se deron conta da necesidade de subilo de xeito importante pola subida que están tendo nestes últimos meses o coste das obras. Facemos unha reflexión hoxe, pero sobre todo facemos unha petición a este Goberno para que reflexione, para que recapacite e para que tome en consideración a necesidade de incrementar os fondos deste plan de Diputación. Por qué? Porque nun escenario de subida xeralizada de precios, de subida xeralizada de materias primas, fundamentalmente do petróleo e dos seus derivados, pero tamén eso acaba encarecendo calquera materia prima, dende o gasoil ata o betún para as carreteras, pasando polo hormigón ou calquera outro elemento subiu entre un 30 e un 40%, e isto vai a dificultar moitísimo que os concellos que presentaron un listado de obras para o Plan de Diputación poidan facer fronte ás mesmas cos fondos deste Plan de Diputación. Por iso, facemos unha reflexión para incrementar este Plan de Diputación como mínimo nese porcentaxe que está subindo agora o coste das obras. E pedimosles, ademais, que reflexionen en canto á súa flexibilidade. Flexibilidade para permitir utilizar estes fondos para gastos que non permiten utilizarlo os 67 concellos, pero que sí que lles financian os seus amigos a través dos convenios cada venres. Porque a presidenta decía outro día que cambiou as formas, que non era o que se quería distanciar, ou polo menos así, o deu a entender, do que se facía hasta fai pouco nesta Diputación, do seu socio, o señor Tomé, todavía aquí de corpo presente e ademais apoiando todas as súas medidas, evidentemente, sigue facendo o mismo, porque cada venres en xunta de goberno, siguen facendo exactamente o mesmo que aprenderon do que siguen dende as sombras, manexando os fíos desta corporación. Así que alégrome de que lles faga tanta risa, pero a realidade é que todo sigue igual nesta Diputación. Señora García Porto. Señora Meijide, tennos que permitir este charcarrillo, porque a verdade, vostede mesmo se estaba rindo, non estivo moi afortunado. Eu dígolle que intentar matar políticamente non quere decir enterrar a xente. Teña un pouco de cuidado que ás veces estedes, e xa yo teño dito en máis ocasións, ten que ser un pouco máis riguroso nas expresións. Mire, tamén debería aclararse, porque vostedes pasan de outorgarse a autoría do plan único a non gustarlles. Hoxe, de todas formas, debeu de ser a procesión de onte que o vexe un pouquiño máis comedido que en ocasións anteriores, mesmo máis comedido que neses vídeos que grava para o Instagram e para outras redes sociais. Porque, mire, chamáballe dieta dos concellos pola suba de prezos a este plan. Mire, o que ten que facer o Partido Popular, aparte de explicar eso que acaba de dicir, é dicirlle, ali onde gobernan os seus compañeiros, que se apliquen o conto na Deputación de Pontevedra, que reduciron, na Deputación de Ourense, na Xunta de Galicia, que non teñen un plan similar ao plan de Deputación para os concellos. Mire, non hai sectarismo con este plan. Este plan aplica criterios obxectivos para todos. Despois, claro, a vostedes queren, como lle dicía, queren outorgarse a autoría do plan, pero atreveus a chamarlle Plan Tomé. É un intento de personalizar un plan que en realidade é beneficioso para todos os concellos, que non ten nomes propios, senón que ten regras e que se aplican, ademais, do mesmo xeito para todos os concellos. É un plan que non reparte inxustamente, porque beneficia especialmente as zonas máis rurais e porque incorpora criterios de equilibrio territorial, que é precisamente, fronte ás políticas da Xunta de Galicia, o que fai esta administración, equilibrar territorialmente co seu traballo e o seu esforzo económico, algo que o Partido Popular non termina que aceptar porque non é a súa forma de gobernar. E intenta mesturar nas redes e nas notas de prensa o plan de Deputación con outros debates, como Paradai, as estradas, en fin, simplemente pretende desviar a atención. Pero o que está en xogo é moi simple. Ou hai regras iguais para todos ou hai discrecionalidade. E vostedes
traballan con discrecionalidade cando gobernan, exixen o mesmo para todos cando non gobernan e están na oposición, como é o seu caso. Señor Ameijide, nós escollemos regras na oposición e no goberno, escollemos transparencia, escollemos igualdade. E vostedes saben igual que a nós. O Plan Diputación funciona, coñéceno nos concellos e responde ás necesidades reais da provincia. E o verdadeiro valor deste plan é que respeta a autonomía municipal con capacidade de decisión dende os concellos e seguridade e tempo suficiente para planificar. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Meijide, cando tanto teñen que pelexear por a paternidade ou maternidade do plan único é porque saben que non é a marca do goberno do Partido Popular. Acaba de dicir a señora Porto, ali onde gobernan fan o contrario. E despois van dicindo, non é mérito porque é obligatorio por lei, que é unha, non sei se dicir mentira, pero é unha terxiversación das que lle gustan. Primeiro, porque existe o plan de Diputación moito antes desa modificación da lei, e despois porque a lei é moito menos ambiciosa que o plan de Diputación da provincia de Lugo, senón estarían incumplindo a lei os seus compañeiros da Diputación de Ourense e da Diputación de Pontevedra. Por lo tanto, aquí a pregunta é, que modelo é mellor para os concellos da provincia de Lugo? O modelo que representa este goberno bipartito, que é un plan de Diputación ambicioso, ou o modelo de UPP, que é o da Diputación de Ourense, ou dos recortes na Diputación de Pontevedra? Eu creo que é moito mellor o noso. E é máis, en petit comité, incluso os alcaldes do Partido Popular recoñecen que é a mellor ferramenta que teñen durante todo o ano. Porque é unha realidade. Calquera que coñezca a xestión dun concello por dentro sabe que é o único momento onde poden decidir. Incluso poden facer plans de futuro de inversións e obras moi necesarias. E iso é gracias a este plan de Diputación, porque sin eso nin siquiera poderían plantexarse a futuro facer certas inversións. E despois, señora Meijide, a mí tamén me gustaría que fora claro, e ao mellor meten un lío a algúns compañeiros en algúns concellos, que diga, porque fala como que aprobamos non sei que cousas oscuras nas xuntas de goberno, e aprobanse inversións. Claro, eu quero que diga se está en contra de que se, con diñeiro da Diputación, concellos que están discriminados, pois fagan obras no seu saneamento, fagan obras nas súas redes de estradas, melloren as súas instalacións deportivas, porque iso é o que se aproba nas xuntas de goberno. Vostede pintas como unha cousa oscura, que é todo o contrario, son públicas antes e despois, e ademais aprobanse inversións. E eu reto a que vayan neses concellos e os concelleiros do Partido Popular que digan que están en contra deses convenios, que están en contra de que a Diputación axude aos concellos que están discriminados a mellorar as súas infraestructuras. Porque é o que levan dicindo todo este tempo. Vostede visto desas cousas tal? Porque, claro, só se pode tildar de ignorancia, desconocimiento ou querer mentir, tildar de oscurantismo unha xunta de goberno que é tan pública ou está nun paso despois porque non hai público e non se retransmite por streaming, pero é tan pública como un pleno. Son públicas a orde do día previamente e son públicas as actas. Por lo tanto, o menos oscurantismo que hai é unha xunta de goberno e aí é onde se aproban inversións os concellos desta provincia. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Mire, aí onde goberna o noso partido actúa con absoluta transparencia, absoluta dilixencia e con un reparto xusto e equitativo. Miren, nesta provincia, sin ir máis lonxe, a Xunta de Galicia só con 2 líneas de axuda transparentes e equiparables e absolutamente igualitarias para todos os concellos aporta máis de 61 millóns de euros a esta provincia, fronte a este 22,2 da Diputación provincial. De feito, a inmensa maioría dos concellos, o 95% dos concellos, reciben máis fondos da Xunta só do Fondo de Cooperación, que deste Plan de Diputación, que é algo que sempre negan ou sempre din que é mentira. Miren, neste plan non hai sectarismo, estou de acordo, evidentemente, porque esta é a ferramenta máis xusta que se aprobou entre Partido Popular e Partido Socialista nesta Diputación. Evidentemente non hai sectarismo, porque se coñece con luces e taquígrafos. O plan de Diputación é bo? Sí. O plan de Diputación
é obrigatorio por lei? Sí. O plan de deputación é mellorable? Sí, é mellorable. Hai que incrementalo para facer fronte ás necesidades reais dos concellos hoxe en día. E iso é o que se negan. E por que se negan? Porque siguen mantendo o mesmo modus operandi que mantiñan ata hai uns meses cando, como lles decía, o señor Tomé, que todavía nos acompaña aquí gustosamente neste salón de plenos, por moito que lles guste ou que lles incomode que llo recorde, se sentaba cada venres en xunta de goberno a repartir vía convenio estes fondos. Señor Castro, señor Efrén, non digo que sexa oscura a xunta de goberno, ni moito menos. O que é oscuro é como se pactan eses acordos de xunta de gobernos. O que é oscuro son os pactos aos que chegaron co señor Tomé para seguir ao frente dese goberno e para seguir podendo repartir esos fondos. O que é oscuro é ver hoxe, nun dos puntos do orden de día, ver como se reservan outros 4 millóns de euros para repartir a dedo a través dun suplemento de crédito que evidentemente votaremos en contra, porque non podemos estar a favor de que sigan facendo ese uso torticero, oscuro e absolutamente sectario dos fondos da Deputación Provincial. Porque eses gastos que vostedes din tan transparentes e tan beneficiosos para a provincia van a pagar sobre soldos dos alcaldes do Partido Socialista en concellos. Van a pagar ocurrencias e caprichos e delirios de outros alcaldes de campos de fútbol, de mantemento de cousas absolutamente ridículas ao longo de toda a provincia. Van a asumir os delirios de grandeza de moitos alcaldes que son incapaces de xestionar o seu concello, pero que saben que contan ca Diputación Provincial para pagar os seus caprichos máis absurdos. Teño moitos na cabeza, pero se queren podémonos ir a un que queda ben cerquiña de Lugo, que vostedes defenden a pés juntillas, e que se non fora pola Diputación tería que estar embargado polas eléctricas as que non paga, polas gasolineras as que non lle abona os costes. Señora Meijide, turno de peche para Pilar García Porto. De non pagar a gasolineras, de non pagar as eléctricas, se quere un día tomamos un café con Tolleu. Se quere, quedamos un día con Tolleu. O que non é pagar é calar. Pero mire, as inversións desta institución son tan transparentes que as coñece todas. Vostede coñeceas todas, señora Meijide, polo tanto, de falta de transparencia non nos pode acusar. Eu coñecín fai pouco un circuito de automobilismo, por certo, dun alcalde do Partido Popular que non coñecín a través de un documento oficial, coñecino de casualidade indo a un concello. Polo tanto, aquí inversións hai para todos. Mire, para un alcalde ou alcaldesa non hai maior satisfacción que poder contar co plan Diputación e, ademais, facelo con tempo. Saben os seus e saben os meus, os do bloque, os independentes, todos, porque é a maior garantía que temos. Eu o que lle teño que decir é que é imprescindible hoxe por hoxe para todos os concellos e a diferencia principal entre vostedes e nós é que vostedes fan discurso e nós facemos xestión. Ben, procedemos á votación primeiro do punto número 2. Non sei se funciona, vamos a intentalo, a ver se funciona, vale? Ben, unanimidade, votos a favor. Son 25 porque temos a Dani conectado. Aprobada esa proposta de modificación. Pasamos a votar o punto número 3. Vale, neste caso votos emitidos 25, a favor 13 e non 12. Queda aprobado o punto número 3. Procedemos á votación do punto número 4. Neste caso hai unanimidade e queda aprobado por 25 votos. Procedemos agora a votar o punto número 5. Votos emitidos 25, queda aprobado por unanimidade. Ben, pasamos ao punto número 6.
Neste caso, os 6 e os 7 son modificacións puntuais do cadro de persoal e da relación de postos de traballo. Tamén se van a debater de maneira conxunta e votamos por separado. Paso a palabra ao señor secretario para ler os dictámenes. O dictamen do punto 6 e o do punto 7 son idénticos e a Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao, don Armando Castro Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda ditaminar favorablemente a proposta presentada e leválo ao pleno para a súa aprobación se procede nos dous casos. Ben, pasolle a palabra á señora García Porto. Ben, pois, de xeito moi resumido, señora presidenta, señores deputados e deputadas, o que se trae é unha modificación no primeiro dos puntos puntual do cadro de persoal da Deputación de Lugo, precisamente para reformar o compromiso e a tarefa de cooperación que a presidenta e o equipo teñen marcado dende o primeiro momento de cooperación, como dicía, cos concellos desta provincia, especialmente con aqueles máis pequenos que son os que teñen máis necesidade neste ámbito. Ante a falla de habilitados nacionais para labores de secretaría e intervención nos concellos, o que se propón é ampliar ese cadro, facer esa modificación puntual do cadro de persoal con 2 plazas máis de secretario, secretaria, interventor e interventora para poñer a disposición dos concellos da provincia de Lugo e poder reforzar e atender así os servicios que sexan de ámbito provincial en áreas claves desta entidade, como é o caso da de cooperación cos concellos, que ademais requiren deste persoal especializado, cualificado e estructural a fin de poder garantir unha mellor xestión que resulte eficiente e sostible na totalidade dos concellos da provincia. Esta modificación, esta medida, responde á necesidade de asegurar o axeitado funcionamento e tamén a calidade dos servicios que a propia institución ofrece. A proposta na reunión da Mesa Xeral de Negociación que se celebrou o día 20 de marzo do 2026, pois dende as organizacións sindicais que a compoñen manifestaron o parecer favorable, así tamén como a Xunta de Persoal e o Comité de Empresa, e así é como chega ata este pleno a proposta que ven acompañada no seguinte punto da necesaria tamén modificación puntual da relación de postos de traballo da Deputación de Lugo para o ano 2026. Ben, señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Vaya por diante que evidentemente entendemos que sí é necesario este reforzo do servizo de asistencia aos concellos. Entendemos que é unha competencia propia da Diputación, que debe seguir reforzando, porque evidentemente coincido coas palabras da voceira socialista das necesidades que teñen moitos concellos para cubrir eses postos de habilitados nacionais, de Secretaría de Intervención, que lles está costando moito poder cubrir. Sábeno moi ben algúns dos alcaldes aquí presentes tamén en ambas bancadas, pero non é menos certo que esta modificación da RPT debería ser un pouco máis ambiciosa. De feito, fago un inciso, virá moi ben se estes novos habilitados prestan asistencia aos concellos, supoño que virá moi ben tamén para que convoquen plenos moitos dos seus alcaldes que levan moito tempo sin convocar, que ao mellor tamén será unha excusa menos para seguir dilatando ese control necesario dos plenos. Evidentemente, podía ser máis ambiciosa, máis ampla esta RPT, porque hai outros servizos necesarios para reforzar. Sábeno ben os sindicatos que o intentaron explicar tamén na tramitación, cando foi a tramitación dos orzamentos deste ano da Diputación, e que non lles deixaron. Sábeno moi ben os traballadores, sabémolo moi ben os que estamos nesta casa, que é necesario reforzar outra serie de servicios que tamén están sobrecargados e que tamén se podería haber feito unha modificación xunto con esta para reforzalo. Sábeno moi ben tamén, evidentemente, os traballadores de Traxa, outrora traballadores de Suplusa, que tamén poderían estar incluídos nesta modificación de RPT para dar solución ás súas necesidades, para dar cumprimento a esa sentencia da que falamos hai unhas semanas nesta salón de plenos, para
cumprir o que a presidenta parece que lles dixo onte nunha reunión aos traballadores, que se comprometía a integralos na Diputación, e que iba a facer o posible, pero, ou isto é o que lles transmitiron os compañeiros, pero que todavía non estaba listo, pois unha pena, porque hoxe modifícase a RPT, e hoxe era un momento idóneo precisamente para poder levar a cabo esa ampliación e esa incorporación dunhos traballadores que nunca se deberan ir desta institución provincial, pero que agora están fora por unha decisión unilateral do seu goberno. Unha pena que non se aproveitara esta RPT para dar cobertura, para cumprir esa palabra que se lles deu aos traballadores, ou que polo menos onte se lles indicou nunha reunión. A mí gustaríame saber que van a facer con eles. E se a agilidade que tiveron para facer esta modificación da RPT a van a ter tamén para dar cumplimento a esa sentencia, para volver a incorporar a uns traballadores que votaron e que nunca deberan votar. Eu agardo que cumpla a palabra a presidenta, agardo, porque é unha maneira que ten de demostrar que sí que vai a cambiar cousas. De momento, a mí non me está quedando demasiado acreditado, porque todo sigue igual. Pero ojalá que neste caso, pois nos dé un exemplo de que se poden facer as cousas distintas, acate a sentencia que se acadou no Tribunal Supremo gracias á denuncia interposta polo Partido Popular e agardemos que no vindeiro pleno veñan con outra modificación da RPT para integrar a esos traballadores na plantilla da Deputación. Ojalá que sí. E nós estaríamos encantados de levantar a mau se falla o sistema ou de darlle o botón de sí para integralos. Queda na súa man. E ese ofrecemento e esa reflexión queda tamén nesta acta. Por tanto, nós estamos de acordo coa necesidade deste reforzo nesta área da Diputación, pero quedan moitas sin reforzar. E o que lles pedimos é que sexan coherentes e conscientes de que hai moitas que reforzar que non están reforzando. Por iso nós, evidentemente, hoxe vámonos a abster, porque entendemos que esta modificación faltalle moito e necesita moitas outras cousas. E isto é simplemente unha modificación subxectiva que vai a donde lles interesa, cando lles interesa, e agora falta saber se é para quen lles interesa. Pero eso saberémolo tamén. Eso mellor o sabemos nas próximas semanas. Pero, bueno, tempo. Así que, a ver que nos conta na súa segunda intervención. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidente. Ben, señora Mejide, eu non iba a intervir, porque era un punto sinxelo, pero como fala de todo sempre, do que lle apetece misturar cousas, primeiro dice obviedades. Evidentemente, esta Diputación, como todas as administraciones, ten moitas necesidades e de persoal tamén, pero tamén ten limitacións tanto económicas como legais. Vamos de ver un plan de axuste que ten que ver con a mellora salarial dos bombeiros e non ca xestión desta Diputación. Por lo tanto, decir que fan falta outras moitas cousas máis, pois é como as peticións que fan vostedes en misa. É un brindis ao sol, que está moi ben, e é unha realidade, pero para gobernar hai que dar pasos firmes e tomar decisións. Por lo tanto, esa a afirmación de que fan falta moitas cousas máis, pois é unha realidade. E se tuveramos o doble de orzamento e nos permitira a legislación aumentar a carga salarial, pois o mellor traíamos máis. Despois, hai outra que sí que me preocupa. Introduce un debate que non está neste punto, que é sobre os traballadores, antigos traballadores de Suplus, agora de Trasa, dicindo unha mentira que xa dixo, porque a sentencia nada fala dos traballadores, nin obliga a que se readmitan, e quere, pois, o mellor asenciarse un traballo que está a facer este goberno e que se trasladou por varias partes aos traballadores e as traballadoras e que estamos traballando. Pero, mire, pode collerse os méritos do que queira. Agora, quen pode facer eso e quen o está traballando en facelo é este goberno. E vostedes aluden unha sentencia que nada ten que ver cos traballadores. De feito, é unha sentencia que está moi ben para xurídico-técnica, para estudiala, e aqueles que nos gusta para sabelo, pero que non afectou en nada a realidade dos traballadores, porque se así fora non habría debate político. Por lo tanto, eu creo que está ben non mentirlle ás traballadoras e aos traballadores. Eu, cando me sento e me reúno con eles, digolles a verdade. E iso, eu creo que o van valorar, por moito que o Partido Popular intente xogar con eles, intente terxiversar e arrogarse uns méritos que non van a ter. Por lo tanto, eu gustaríame, xa sei que non vai cambiar, pero, bueno,
que diga pergolladas, vale, pero que intente non mentir e menos en cousas tan serias como o futuro dunhos traballadores e traballadoras que lle é moi importante para o seu día a día. Nada máis, moitas gracias. Señora García Porto. Señora Meijide, vostede sí que sigue igual, porque en todos os plenos anda para atrás. En todos os plenos recupera asuntos que veñen que se remontan á señora Candia, fíxese. Así que non me extraña a verdade que ela, cando lle fan unha entrevista, ni siquiera queira pronunciarse sobre o seu liderazgo ao cargo deste grupo provincial. Estuvo fora de asunto todo o debate, acaballo de decir o compañeiro Efrén Castro, e fala de todo menos do que toca. Ven a intentar que os traballadores de Suplusa lle agradezcan non sei moi ben o que, a verdade, porque nada fixo por eles. O que sí que intenta é facerlles creer que vostede se move, pero en realidade non está facendo nada, porque, mire, non é unha modificación da RPT incompleta, é puntual. Vostede sábeo, vostede sábeo. Polo tanto, se quere plantexar outra cousa, outra modificación da RPT puntual vinculada a eso, oiga, fágao, traballe. Traballe, señora Meijide. Non veña con brindis ao sol, non veña con falsas esperanzas, do que non sabe se pode suceder ou non e se pode suceder como será. Debería de plantexarse un pouco máis rigurosamente o seu traballo. Eu tampouco lle vexo en ningún momento que cuestione esta proposta. Esta proposta é a que é. E non lle vexo facer un cuestionamento sobre a mesma. Só lle vexo pronunciarse sobre outros asuntos. Polo tanto, eu pediríalle que traballe un pouco máis, que asuma realmente o seu papel como líder dese grupo, e se quere que os traballadores de Suplusa lle agradezcan, faga un traballo riguroso, porque senón co paso do tempo que se van a dar conta de que os estuvo enganando. E iso é moitísimo máis duro. Bueno, dito isto, e á vista de que vostede non ten nada que dicir sobre o punto, eu remato a miña intervención. Señora Meijide. Señora García Porto, pero eu creo que non me escuitou, porque eu comecei precisamente falando de que considerábamos que era necesario reforzar ese servizo. Por tanto, vexo que non me escuitou, mas non me podo ceñir o asunto. Consideramos necesario reforzar ese punto. Consideramos necesario reforzar outros servizos tamén desta Diputación. Non cuestionamos o reforzo deste servizo, ni moito menos. Ni moito menos. O que decimos é que é subxectiva, que só afecta ao que lles interesa, no momento que lles interesa, e deixei outra pregunta aberta. E non sei se para favorecer a quen lles interesa, pero dixen que eso non o poido decir, probablemente está dentro dunhos días ou dentro dunhas semanas, eso xa o saberemos. Pero dixen moi contundentemente que sí estamos a favor, pero que ven cando lles dá gana para o que lles dá gana, e veremos se para favorecer a quen lles dá a gana a vostedes. E, señor Castro, fala do que lle apetece. Home, claro que falo do que me apetece, era o que me faltaba. Que vostede me queira controlar os meus pensamentos, ou o que eu digo, ou o que penso, ou o que dice este grupo. Que vamos, creo que o bloque eso encántalle. Encántalle a leccionar e a adoctrinar, pero ten que ser consciente de que aquí non o vai a conseguir, polo menos polo de agora. Pois sí, efectivamente, dice que está a facer este goberno para os traballadores de Traxa outrora de Suplusa. Voulle dicir o que está a facer este goberno. Mira, votáronos. O primeiro que fixeron foi votalos. Votalos, un 31 de decembro. Con B, votalos con B. Despois estiveron deixándos durante anos a súa sorte. E mentras que fixo este grupo que estamos agora aquí sentados e os que nos precederon no tempo, denunciar no xulgado. Volver a recurrir, e volver a recurrir hasta que o Tribunal Supremo nos deu a razón. E lle dixo, nunha sentencia que ademais non é recurrible, que habían feito algo ilegal. E lles dixo que tiñan que rectificar. E gracias a eso estamos falando hoxe aquí. Senón non estarían falando destes traballadores hoxe aquí. Senón onte a presidenta non se reuniría cos traballadores para, polo menos, darlles certas esperanzas. Sabe o que fixeron tamén, señor Castro? Votar en contra.
Votar en contra dos seus compañeiros da CIGA, que querían que se integrasen. Votar en contra do que pedían os traballadores. Votar en contra do que decían, pero facían o contrario despois nas votacións. Iso que fixeron, señor Castro. E hoxe o que pedíamos era modificar esta RPT, que o plantexamos tamén hai un mes neste mesmo salón de plenos, que era necesario integralos de xeito inmediato, tomando todas as medidas administrativas necesarias. E sabe que fixeron vostedes, señora García Porto, señor Castro, señora Presidenta? Votar en contra. Pero, oye, o gallá, que o que lles dixo onte a Presidenta, se cumpla. Nós vamos estar vixiantes para que se faga. Señor Castro. Ben, señora Meijide, a veces cando me expreso dou por feito que vostede ten capacidade comprensora, pero evidentemente cando digo que fala do que dá a gana é que non se ciña os puntos de debate. E eso son as normas dun pleno como este. Xa sei que pode dicir o que queira, pero hai que explicar con máis didáctica. Non se preocupe que intentarei facelo, pero o que se suele pedir, e de feito exixe o reglamento, é que os debates teñan que ver co punto que está en cuestión. Por lo tanto, se se sinta agredido por ter que ceñirse os puntos de debate, pois é un problema que ten vostede. E despois, non minta. O Partido Popular non levou nada do xulgado que tuvera que ver cas traballadoras e traballadores. Diga o que levou. Levou ao xulgado a compra da acción de Trasa por parte desta Diputación. E sabe por que non dice que denunciaron? Porque non ten nada que ver cos traballadores e as traballadoras. Nada. Nada. De feito, terán as sentencias traballadores e terá vostede, e nada fala dos traballadores nin das traballadoras. Así que non mintan. Non foron ao xulgado en defensa de nadie, foron en contra dunha acción do goberno desta Diputación, pero que era unha cousa técnica e que esa sentencia non ten efecto ningún, porque o que corrixe xa se corrixiu. Por lo tanto, non engañen, é o único que lle pido. Despois, cada un é libre de saber o que fai cada parte do goberno, cada partido político, perdón, cada partido político. Vostedes queren xugar cos traballadores, utilizalos de armas políticas, e outros sentámonos, decimos as realidades e intentamos facer o que nos comprometemos. E vostedes utilízanos. Eso é a forma de actuar do Partido Popular, e a do BNG é outra. É ser serio, non mentir e traballar. Turno de peche para a señora García Porto. Bueno, espero que se aplique un pouco máis que para este pleno no tempo de exposición pública destes puntos, porque, señora Meijide, como lle dixen antes, non lle vexo ceñirse ao punto. Vostede está de acordo ou non en que se creen estas dúas plazas de secretario interventor para mellorar o servicio de cooperación cos concellos e atención aos concellos da provincia de Lugo? Porque ese é o asunto deste debate. Vostede sale aquí falando de todo, como lle dixen antes, menos do que toca. Polo tanto, se vostede está de acordo con isto, está de acordo coa proposta que se trae para a modificación de cadro de persoal, a modificación puntual da relación de postos de traballo que estamos debatindo, con todo o que se contempla nos informes e demais, non lle vexo nada máis que explicar. Deso, de momento, non falou, señora Meijide. Polo tanto, todo o demais é contido baleiro. Gracias. Procedemos á votación do punto número 6, a aprobación da modificación puntual do cadro de persoal. Voto telemático a favor. E do resto, vale. Votos emitidos 25, serían 12 presenciais a favor, o telemático de Dani 13, abstencións 12. Procedemos a votar o punto número 7. Que é a modificación puntual da relación de postos de traballo. Voto telemático a favor. Votos emitidos 25, serían 12 a favor presenciais, máis o telemático 13, abstencións 12. Ben, pasamos ao punto número 8. É unha proposta de aprobación da ordenanza reguladora do servizo, ordenanza de precio público e regulamento de réximo interno do Servizo Público de Atención Residencial dos Centros de Atención de Persoas Maiores e xestión directa desta Casa. Señor secretario, dictamen.
A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castos Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a proposta presentada e levala ao Pleno para a súa aprobación se procede. Señor Rivera. Bo día, señora presidenta, señoras e señores deputados, medios de comunicación. Hoxe que estamos todos de corpo presente, ou casi todos, hai que reconocer que estuvo ben simpático, casi todos, sí, efectivamente. Vamos, creo que, abordar un tema serio, unha proposta clara, unha proposta xusta e eminentemente social. Como moi ben saberán, nas pasadas semanas se aprobou un novo convenio marco polo cal a Deputación asumía prácticamente a totalidade dos custos de xestión dos nove centros de xestión de maiores que temos actualmente abertos. E dese convenio emanan dúas ordenanzas, unha reguladora de acceso, por un lado, e outra nova ordenanza fiscal xunto co regulamento interno de funcionamento das nosas residencias. Como decía, a proposta que tratamos aquí é unha proposta xusta e social, xusta, porque se trata de que quen máis ten máis aporte, e social porque protexe a quen máis o necesita e máis o precisa. E porque ademais defende dúas cuestións, como despois explicarei, fundamentais para esta provincia. Por un lado, defende a ruralidade, por outro lado, defende a proximidade para que as persoas maiores non teñan que sair da súa contorna, que estén preto da súa xente e que continúen dignamente coa súa vida. Evidentemente, falamos desos centros de atención a maiores, unha rede que naceu pensando no rural, na dispersión e no envellecemento, que naceu para facer fronte á ausencia manifesta da Administración, que a Xunta de Galicia que tiña que prestar ese servicio. E precisamente un servicio, creo que tan sensible, debe funcionar con regras e criterios que se adapten á realidade actual, que se adapten á experiencia colleitada dende o ano 2018, e por iso facemos esta proposta que pretende ordenar, actualizar e reforzar un servizo público a todas luces esencial. En canto á ordenanza reguladora, si me gustaría de acceso, me gustaría destacar varios aspectos que se reformularon nese mesmo normativa, entre eles que se incrementa o peso da prioridade por proximidade ao centro, incrementase o baremo, recoñece a desvantaxe social do rural lucense, puntuando situacións de illamento real, parroquias afastadas, falta de transporte, desgraciadamente carencia de servicios públicos que cada vez son menos, porque vivir no rural non pode penalizar. Esta ordenanza precisamente o demostra, fai todo o contrario, é tido en conta, incorpora moito mellor a soidade non desexada como factor social relevante, fai o sistema máis sensible ás emerxencias e á vulnerabilidade, pois, de algunha maneira, tamén inclúe expresamente as persoas con vinculación de feito en supostos excepcionais, como matrimonios, como irmáns, xente con parentesco, porque desta maneira garantimos e mantemos a unidade familiar e afectiva, cando iso é unha parte importante do cuidado. E quixera destacar tamén que se van a simplificar os trámites, cunha única solicitude pode soltar desta maneira a toda a rede provincial. No tocante a ordenanza de prezo público, si quero decir que se actualizan os custos de referencia, pero que, evidentemente, cada persoa paga un prezo público calculado de forma progresiva, segundo a súa capacidade económica, e sempre salvagardando cuestións sociais reais, mínimo vital garantizado, protección reforzada das redes máis baixas, e unha lógica distributiva na que se aplica a máxima que en ten máis capacidade máis contribúe, en base a unha tabla redistributiva progresiva. Para que se fagan unha idea, para falarlles con exemplos como sempre creo que adoito facer, unha persoa usuaria que cobre unha pensión non contributiva, que sexa autónoma,
pagará por o coste efectivo da residencia 545,50 euros. Se nos teñimos a pensión media, tendo en conta a pensión media que hai na provincia de Lugo, que supera tanto nos 22.000, 23.000 euros, pois pagará 975,06. Eu quero deixar unha mensaxe nítida. Creo que ninguén debe quedar fora dun servicio público esencial por non ter recursos. Esta ordenanza única está construída exactamente para iso, para garantir o acceso, para garantir a dignidade e para garantir a sustentabilidade dun modelo único nesta provincia. Moitas gracias. Señora Meijide. Moitas gracias, presidenta. Bueno, hoxe, como decía o señor Rivera, vamos a falar da modificación de 3 ordenanzas a reguladora do servizo, a de réxime interno no Servicio de Atención Residencial e, fundamentalmente, que quizás sexa a que máis precisa debate ou a que máis aclaracións precise, a de prezo público. Comezo dicindo que, evidentemente, o modelo de residencias desta Diputación ten luces e sombras, ten moitas luces, é verdad, hai cousas boas, interesantes, que están facendo ben no territorio, hai que ser xustos, pero ten moitas sombras tamén, ten moitas sombras na súa xestión, na súa forma de xestión en ocasións, e, sobre todo, ten moitas sombras na obxectividade do seu impulso. É dicir, onde escollen seguir avanzando ou, máis ben, onde escollen non seguir avanzando. Isto é moi curioso. Hai que poñer en valor tamén deste debate o traballo realizado por esta Casa, pola Diputación, pero tamén por Suplusa no seu momento, que impulsou boa parte desta rede, a moi bo ritmo. Despois, empezouse a denotar algún tipo de parcialidade tamén en decisións. Cando digo algún tipo de parcialidade, estou sendo, creo que, tremendamente xeneroso, por non decir un absoluto sectarismo. Pero, claro, despois de analizar esta documentación, encontrámonos números que nos preocupan e que nos preocupan moito. Porque, claro, cando se asina esta memoria, que asina, evidentemente, a proposta asina a presidenta, pero que evidentemente tamén vai respaldada polo deputado que estuvo no uso da palabra. Se analizamos esta memoria, evidentemente temos datos que nos preocupan e moito. Por exemplo, se me vou a memoria económica financiera, cando se fala do estudio de custes, o que se percibe é a renuncia total á apertura de novos centros residenciais. Por que digo isto? Porque se analizan os ingresos para os vindeiros anos, e porque dentro desos ingresos non se atopa ningún solo euro de incremento, por exemplo, nas achegas dos usuarios, que quere dicir, se non se incrementa ningún só euro do que prevén ingresar no 27, no 28 ou no 29 e no 26, evidentemente, iso é que non vai haber máis usuarios. Isto é sinxelo de explicar, sinxelo de entender. Se se prevé a mesma cantidade para 26, 27, 28 e 29, evidentemente é que non vai haber ningunha soa praza nova creada. E isto é preocupante, porque entonces a deputada que nos acompaña, a alcaldesa de Guitiriz, ten que estar preocupada, porque iso é que non se vai abrir a residencia de Guitiriz. Evidentemente, porque aquí non consta un incremento desas plazas nos ingresos. O expresidente desta Diputación, o alcalde de Pontenova, ten que estar preocupado, porque significa que nin van a terminar a residencia, bueno, ou se a van a terminar, non a van a abrir, porque non se considera que vai haber ningún solo usuario novo nesta rede de centros provinciais. Tamén debe estar preocupado o alcalde de Pobra de Brollón, sobre todo os veciños de Pobra de Brollón. E eu aí diría aos compañeros do bloque que lle pidan que reaccione tamén e que espabile. Eles non o van a facer, porque os deputados do bloque van a votar o que lles mande o Partido Socialista, que para eso está nesta institución. Pero deberían o mellor dicirle ao seu compañero que se mova, porque eles non o van a facer, pero o seu compañero e os seus veciños deberían o facer, porque probablemente tamén quede pechado, porque non se conta esa apertura tampouco. Tamén deben seguir esperando, evidentemente, os de Pantón, os de Portomarín, os de Sabiñao, os do Courel, que tiñan comprometidas residencias provinciais que non se van a facer. Que non se van a facer porque na práctica renuncian con esta documentación que hoxe traen a este pleno. Bueno, pois o que non sei é se van a abrir a de Becerreá, porque claro, eso sí que non pode ser tan taxativo ou tan tajante dicindo isto, porque claro, a de Becerreá van a privatizar o 100% e van a entregar a unha empresa. Entonces, aí é certo que non ten que vir esa previsión de ingresos dos usuarios, porque o modelo que escolleron para aí é a privatización ao 100%. Entonces, aí é distinto, aí non podo ser tan taxante. Pero nas outras sí,
Porque o que firmou o señor Rivera e a señora presidenta da Diputación, na práctica, é que contan non ter ningún euro máis de ingreso por usuarios. Isto na práctica quere dicir que non vai haber máis usuarios. Bastante xixelo de entender. Ou se non está mal feito o estudio económico, que tamén pode ser, pero eu fíome dos técnicos, por tanto, a previsión é non abrir. E despois hai outra cousa que nos preocupa moito, que son os prezos. O incremento do 60% dos prezos na rede de residencia. De 1.080 a plaza pasa a 1.750 e de 1.390 pasa a 2.200. Isto é a realidade. Despois, maquilla como queira, diga que recalcula, pero a realidade é que, según esta memoria, os precios de referencia son 1.750 e 2.200. A subida está aí, e a subida van a aprobar hoxe aquí. Cos nosos votos xa lle digo que non. Señor Castro. Grazas, señora Presidente. Ben, señora Mejide, xa vexo que nin se vai ceñir o punto de debate, nin, isto con cariño, digo, o alcalde da Pobra de Brollón, digo, porque o coñezo, está tranquilo por dúas cousas. Unha, porque ten experiencia de xestión e capacidade comprensora. Entón, sabe que o que dice vostede é unha tontería. O mellor de decirlo así pode parecer duro, pero é verdade, porque dun estudio económico salir dicindo aquí que non se vai abrir ningunha praza non se prevén, porque o mellor, bueno, se tuvera experiencia de xestión, diríanlle que condicións se teñen que dar para prever eses ingresos e cales non, e, bueno, un pouco largo, e ao mellor lle costaba un tempo entender como se fan eses estudios, pero é a realidade. Así que decir esa afirmación que dixo é simple, clara e llanamente unha tontería. Non lle apetecía falar do punto e dice que o estudio económico dice que non se van a abrir máis plazas. Bueno, se quere mentir, minta. Se quere dicir tonterías, digas. Pero, e despois dedicou 30 segundos ao punto. Mire, agora o coste de cada plaza, agora neste estudio, é moito máis que un estudio, porque van anos de experiencia e xa hai os costes reales do que costa cada plaza. E nos podemos decir que nos gustaría que costara 1.000 euros, que é o que dicen vostedes, non? A nos 2.000 parecenos moito, nos que coste 1.000. Pero isto é a realidade. Estes datos que saen aquí é o que lle costa a Diputación e aos usuarios manter esas plazas. Entón, para traballar seriamente e facer un sistema sostible, hai que traballar sobre a realidade. E vostede, se quere cerrar os ollos e dicir que non costa 2.000 euros, pois peche os ollos. Aquí o que se fai é abrilos, poñer a realidade no papel e facer unha ordenanza xusta. Porque, mire, con a ordenanza que se aproba hoxe, podería valer 4.000 euros, que nadie se iba a quedar fora dun centro de atención de maiores do sistema da Diputación de Lugo por cuestións económicas. Porque vostede quedouse no que costa cada plaza. E iso é simple, llanamente, unha realidade, unha conta matemática. Fixeron o que se gastou durante todos estes anos e divídese. É bastante sinxelo. Pero no que non entrou é na ordenanza social que hai. E como tamén aprendendo que xa na anterior ordenanza se trataba de que fora accesible e que non fora injusta, bueno, pois tamén se aprendeu deses erros e aquí o que se dice é que aqueles que podan pagar, pois teñen que pagar o que costa a súa plaza. E aqueles que podan pagar cero, van a estar pagando cero. E os que podan pagar un 70% van pagar, porque, ademais, esta ordenanza garantízalles un mínimo vital. Eu non sei se a leo, porque eu creo que se quedou solo. Entero en titular de decir a tontería de que non se van a abrir máis e que lle parece moi cara. Cando hai nada, acaba de decir que subiu todo muchísimo e, claro, subiu todo muchísimo menos atención a maiores. De feito, mire os precios que teñen vostedes nas residencias da Xunta de Galiza, porque son máis grandes que os que salen neste estudio. Polo tanto, aquí, fora de facer demagoxia e alarmismos, hai unha realidade que é o coste real, que é dar un servicio de calidade aos maiores da nosa provincia, que son as cifras que hai neste estudio, pero hai unha moito máis importante, que é ese escudo social, que é a ordenanza, que só vai pagar quen poda. E quen poda pagar a mitad, pagará a mitad. E quen poda pagar o 75%. E iso é o realmente social.
mentirnos e decir que alguén que ten moitísimo diñeiro ten que pagar o que non costa e lle teñen que financiar os traballadores que cobran o salario mínimo. A vostede parecería xusto que cos impostos de traballadores e traballadoras que cobran o salario mínimo financiemos as prazas de xente que cobra a pensión máxima? Pois nós creemos que non, e nós creemos que o que pode ten que pagalo. Pero con isto garantízase que nadie quede excluído por motivos económicos. Polo tanto, é un paso adiante e seguir mellorando os centros de atención a maiores da Diputación de Lugo e, fora de demagoxia, a todas luces, isto é bon para todos os maiores da nosa provincia. Señor Rivera. Sí, decía o señor Ameijide que o sistema de residencias provincial tiña luces e sombras. Evidentemente, as luces as poñemos nós e as sombras me dá que as pon el, moi habitualmente, non? Porque, home, que un diputado provincial veña aquí a decir e a vincular que como nunha memoria económica non aparecen os prezos públicos das residencias que ainda están sin abrir, xa non se van a abrir, é ter un descoñecemento e unha limitación bastante considerada na interpretación da normativa e de como funciona unha administración local, neste caso unha diputación provincial. Por si non o sabe, se non yo digo eu, para o cálculo dunha ordenanza hai que facelo sobre datos reais, non sobre datos hipotéticos. Cando toque xa queda perfectamente aberta incluso a posibilidade de actualizar esos prezos na Xunta de Goberno para ser máis áxil. Pero que inde máis preocupante que como consecuencia da reunión e todo o que sabemos desa reunión que tuvo a presidenta co señor Rueda, veña a dar leccións sobre residencias, cando se lle puxo riba da mesa, deuse todas as posibilidades, porque eu estaba ali, por suerte ou por desgracia estaba ali, que nos axude no financiamento, que as integre, que as bonifique, que concerte plazas, incluso se lle falou de BCRA, que dixo moi hábilmente a presidenta, bueno, que esas non son o noso modelo. E dice a presidenta, BCRA sí, e riuse. E sabe que dixo? Non, non e non. Gustaríame saber con que cara o Partido Popular da provincia de Lugo, señora Meijide, se pode dirixir ou vai falar con calquer potencial usuario dunha residencia cando a Xunta de Galicia, que é a que ten a competencia de abrilas, non o fai, e o seu propio presidente dice non. Vamos a axudar a que a Deputación de Lugo abra máis residencias. Eso por un lado. Depois, como é tan previsible, pois o das tarifas xa sabía o que iba a dicir, pero non é certo o que vostede está dicindo. Está terxiversando o que pon esa memoria. Falase de custos máximos. É claro que se incrementan os custos máximos. Eu sei que a vostede lle daría o mesmo que pagara igual unha persoa que teña unha pensión máxima de 200.000 euros no banco que unha que cobra unha pensión non contributiva de 700 euros. Pero a mí non me dá igual, porque ese non é un modelo xusto, nin progresivo, nin equitativo. O que estamos plantexando é unha revisión clara para que quen máis ten, máis aporta. Xa sei que non sei un modelo ultraconservador e liberal non entran estas cousiñas, pero no noso modelo progresista, xusto e social, entran. Así que agradecerlle ao personal do servicio a construcción dunha ordenanza que está chamada a ser unha referencia, tempo ao tempo. Moitas gracias. Señora Meijide. Señor Rivera, o seu modelo progresista, xusto e social, hoxe aproba un custe de referencia de plaza que sube un 60% con respecto ao custe de referencia de plaza que teñen hoxe aprobado. E isto pode dar as voltas que queira, pero sube un 60%. E evidentemente isto non yo vamos a votar a favor, non conte con eso. Decía que por sorte ou por desgracia estivo na foto. Estuvo por sorte, porque a única opción que tiña de salir en algunha xa que lle explicaron ou volveu a pasar o tren e perdeu, como perdemos a provincia tamén o tren, gracias aos seus compañeiros de Madrid. Vamos a ver, señor Castro, que isto é complicado de explicarlle. Vamos a ver. Que vostede dé leccións sobre administración económica, a verdade é que, vou a obviar a miña opinión, porque, hombre, non sei se vostede é precisamente o gran administrador económico en nada, en absolutamente nada. Pero o que queda claro é que cando se fai unha memoria ou un estudo económico de calquera proxecto, ben sexa dunha administración pública
ou dunha empresa privada, ou incluso cando un se pon de autónomo, fai unha previsión de como vai a evolucionar esa actividade no tempo. E fai unha previsión valorando o escenario de como vai incrementar esa actividade. E isto faise así en todo. Evidentemente, aquí recoñecen no seu modelo, na súa comparativa de ingresos, no seu estudo de ingresos e custes para os vindeiros anos, que vai haber 9 CAMs abertas. 9. E que non vai haber nos próximos anos ningunha soa praza máis. Entonces díganme, non, que mire, nós solo tivemos un error e parecenos irrelevante ter en conta que poida haber 150 usuarios máis na rede e outros 30 ou 40 ou 50 traballadores máis. Parecenos irrelevante. E entonces direille que a forma de estudiar económicamente a xestión desta Diputación é similar, pois probablemente a que teñan vostedes nas súas casas, que o mellor é mellorable. Pero vamos a ver, é que se estudia con seriedade, haberá que estudiar a evolución real desas actividades. Por tanto, hoxe aquí acreditan que non se vai a ver ninguna sola residencia con esta memoria económica que asinaron e que presentan hoxe aquí. Hoxe suben un 60% as tarifas de referencia destas residencias con respecto ás que estaban aprobadas ata o momento de hoxe. E isto é incuestionable. E nós non vamos a votar a favor, evidentemente, vamos a votar en contra de renunciar á construción de máis residencias, sobre todo de abrilas, e en contra de subir un 60% as prazas. Despois apliquen o que queiran, pero a praza de referencia que teñen hoxe aprobada é esa. E as bonificacións que queiran aplicar despois, xa as veremos. Pero a de referencia é esa, e suben a un 60%. Vostedes que van de progresistas, de xustos e de sociais. Señor Castro. Ben, señora Meijide, sigue na súa mentira ou no seu mundo de Yupi, non sei que é peor, pero a realidade é que o estudio nada dice de as que se van a abrir ou non. No, e a realidade é que vostede non sabe como se fan os cálculos de futuros ingresos nunha administración, pero bueno, non sei se o tempo lle dará experiencia en xestión, eu espero que non, que os votantes sigan tendo sentido común e o sigan tendo na oposición, porque para decir estas tonterías está mellor na oposición. Eso é así, porque decir deste estudio económico que non se van a abrir o resto é unha tontería, con todas as letras. Pódese ofender ou non ofender. O que di vostede é unha tontería. Igual que tampouco sabe, descoñece que para facer un estudio económico a lei obriga a poñer a realidade. E se as prazas costan o que di o estudio, pois obriga a lei a decir eso. Eso é así. E despois tamén dice outra tontería. Xa veremos que bonificacións fan. Xa veremos non, se o ten no documento. Ou é que non o leo. Estás aprobando hoxe como e canto van pagar. Estás aprobando hoxe, non é un xa veremos, non é unha promesa nin deste goberno, nin do señor Rivera, nin da presidenta, estamos aprobando aquí. Entón, decir mentiras e sembrar o medo, vostede cree que vale para algo? Non lle era mellor léelo, entender e dicirlle non se preocupe nadie, dá igual que a guerra imperialista do Partido Popular multiplica os costes, que se ti non podes, non vas pagar nada por estar na residencia. Porque co que aprobamos hoxe é eso. E o resto é mentir. É mentir. Non sei, eu creo que o fai aposta, porque senón é peor. Se o que dice porque o cree, é peor que mentir aínda. Entón, hai un estudio serio que dice con a realidade, xa lle digo que é moito máis que un estudio, porque aquí xa temos os datos reales do que costan as plazas. Por lo tanto, costan eso. E que hai ao lado? Aprobado no mismo momento. Pois un escudo social. Que se hai alguén que non existe, porque hai as pensiones non contributivas, e na realidade non existe, pero poña que existe alguén fora do sistema con ingresos cero, pagaría cero. Agora, que os que teñen moito e lles foi ben na vida e teñen unha gran pensión ou moitos aforros, terán que pagar. Ou vanlle financiar os pobres, as prazas, os ricos. Home, eso eu creo que non é defendible nin por o Partido Popular. Por lo tanto, fora das mentiras e da demagoxia do Partido Popular, a realidade é que se avanza nun escudo social, na sostenibilidade e tamén se avanza no municipalismo, porque vostede non entrou neso. Acábaselle de sacar unha losa económica moi importante aos concellos. Señor Rivera, turno de peche.
Non sei que entenda. Ahora. Bueno, pois remato moi triste, señor Ameijide, porque ao rematar o pleno vou ter que chamar ao alcalde de Ribadeo, do seu partido, o querido Daniel Vega, para dicirlle que a xestión da súa residencia, da residencia da Deputación de Lugo, está garantida gracias a un goberno de Partido Socialista e BNG, e gracias a nós, porque vostedes, o Partido Popular, o seu partido, votou en contra. Esa é a realidade e a coherencia do que vostedes fan. Mire, dá leccións e fala de custo de referencia. A Xunta de Galicia ni no ten publicado. É certo que ten moi pouquiñas residencias públicas, contanse polos dedos. Pero mira, nós non queremos o modelo da Xunta, inda que ten competencias, a Xunta di non aos maiores e nós eleximos decirlles sí, decimos dicirlles sí a un servicio público residencial de proximidade, de igualdade e dignidade para as persoas maiores. Vostedes están votando que non o noso modelo, escudándose non sei moi ben en que, pero é a súa maneira de traballar. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación deste punto. Voto telemático de Dani a favor. Votos emitidos. Vale. Fáltame un voto. Miguel. Vale, vota a mão alzada. Ben, votos emitidos 25, votos a favor 13 e votos en contra 12, con un deles telemático. Queda aprobada esta proposta de modificación destas ordenanzas e regulamento. Procedemos ao punto número 9, neste caso unha proposta de goberno en defensa da autonomía local e do financiamento dos concellos e das deputacións galegas fronte ao anteproxecto de lei da Administración local en Galicia. Neste caso, pasolle a palabra... Dictamen, perdón. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombao e don Armando Castros Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorde ditaminar favorablemente a proposta presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Agora sí, pasolle a palabra ao compañeiro Rivera. Moitas grazas, señora presidenta. A proposta que teremos hoxe aquí sobre o anteproxecto de lei de Administración Local de Galicia non pretende discutir matices técnicos, vai moito máis aló. Pretende falar de quen decide, de quen paga e de quen atende as demandas dos veciños cando eles chaman á porta dos concellos e da Deputación. A Xunta presentou un anteproxecto baixo a bandeira da modernización e do municipalismo e si coincidimos nunha cuestión de fondo que compre actualizar unha lei que ten 30 anos, que do ano 97. O problema é que cando un afonda no texto, o efecto é precisamente o contrario. En lugar de fortalecer a autonomía local, tutela. En lugar de acompañar, impón. En lugar de descentralizar, o que fai esta norma é centralizar. E por iso a presidenta e esta Deputación decidiron presentar 20 alegacións e por iso outras entidades locais, incluída a FEGAM, advertiu das súas graves carencias. Vayamos un pouco ao fondo da cuestión. De entrada xa nace mal tramitada, non se contou nin cos concellos, nin cas deputacións, non sei o que opinarán vostedes desto, pero a esencia do municipalismo son precisamente os concellos e as deputacións. E, evidentemente, cando se iniciou o seu trámite, non se contou con memorias económicas. Eu non sei tamén o que opinará o Partido Popular de que cando nós asumimos unha competencia, a min gustaríame saber o que estou asumindo. É certo que xa nos vamos acostumbrando, porque é o que levan facendo prácticamente 30 anos, pero é interesante saber o que lle vai costar ao Concello asumir unha nova competencia. Despois tamén borra figuras fundamentais, esenciais do noso mapa e da nosa configuración territorial, como son as parroquias e as comarcas, que están recoñecidas no propio Estatuto de Autonomía. Modernizar non pode consistir en amputar unha parte esencial da nosa identidade, daquilo que nos define e ordena como país.
A propio anteproxecto ten unha serie de competencias confusas e riscos reais para os concellos pequenos. Ese catálogo competencial non distingue con claridade aquilo que é obrigatorio daquilo que é potestativo e omite ámbitos fundamentais a día de hoxe como son os servicios sociais. Non aclara que pasa con esos centros de saúde, con esos centros educativos de titularidade municipal, cando é máis que notorio que as competencias en materia de educación e sanidade son da Xunta de Galicia. O artigo 15, por exemplo, moi preocupante, que pode abrir a porta a delegacións que valiren de contido as competencias dos municipios con menor capacidade, o artigo 40 das fusións obrigatorias sin garantir un refrendo previo que recoñece a propia Carta Europea da Autonomía Local. E para as diputacións que lle vou contar, máis obrigas, sen un financiamento adicional, convirten obrigas legais funcións que antes eran maioritariamente potestativas, o cal non deixa de ser significativo. É o que dixemos moitas veces nesas alegacións. Non nos preocupa asumir máis competencias en absoluto, pero a min deme a financiación. Porque hai unha cousa que se chama o principio de suficiencia financiera, regulado no artigo 142 da Constitución, que di claramente que cando unha comunidade autónoma delega unha competencia, ten a obriga de establecer unha memoria económica na que se estableza o que costa iso, non? Porque competencias en recursos, baixo o meu punto de vista, baixo o punto de vista desta Diputación, equivalen a unha autonomía de papel mollado. E despois que decir do financiamento incondicionado, pero condicionado. O Fondo de Cooperación Local sempre presumen de que é incondicionado, pero logo van creando subfondos que na práctica consisten en se queres cobrar esta parte, tes que executar unha política concreta, que normalmente é unha competencia impropia, e ou faz isto ou perdes os cartos. Eso non é de recibo, non pode depender cada ano da estabilidade orzamentaria que teña a Xunta. Por iso creo que hai que reformular sustancialmente o texto antes de que chegue ao Parlamento, garantir por lei unha porcentaxe mínima do Fondo de Cooperación Local, con fondos que sexan específicos e estables, compensar esos gastos de servizos autonómicos que estamos soportando as entidades locais, e, de alguna maneira, ampliar tamén os criterios dos municipios en reto demográfico e apoiar as alegacións da FEGAM. En definitiva, non decimos non a unha lei nova, en absoluto, querámoslo deixar claro, decimos non a este texto legal tal e como está redactado, porque, de verdade, que elaborar unha nova lei para ir de Guatemala a Guatepeor, pois non ten sentido. Temos unha boa oportunidade, porque o que estamos a defender aquí e que tanto concellos como diputacións podan cumprir escrupulosamente ca súa xente con recursos e reglas claras e, sobre todo, con respecto á autonomía local. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidenta. Bo día a todos e a todas, compañeros e compañeras deputadas, xente que nos acompaña hoxe. 30 anos levábamos agardando por unha moi necesaria lei de administración local de Galicia e cando o conselleiro anunciou que estaban traballando nela, xa como dixo o compañeiro Pablo Rivera, agardábamos melloras substanciais para a mellora e modernización da mesma. Pero incluso tamén agardábamos comunicación cos concellos, comunicación cas deputacións, vontade para saber cales son os problemas reais os que se enfrontan os concellos no día a día, pero o certo é que, como todo o que fai o PP á fronte da Xunta, este anteproxecto de lei ten certo cheiro autoritario e tamén absolutista. Presentouse este anteproxecto sen participación das entidades locais, sen consulta pública previa, sen memorias económicas, o que quere dicir que isto é un proceso que o que xa casi lle podemos chamar un anteproxecto de doma e castración dos concellos galegos. O PP na Xunta non quixo escoitar os representantes directos da cidadanía. Así que, en primeiro lugar, o que temos que exixir é respecto e un trato igualitario para as entidades locais, porque as persoas que estamos hoxe aquí, en primeiro lugar, somos concelleiros e concelleiras, persoas as que nos escolleron os nosos veciños e veciñas para mellorar as súas vidas, e sen a participación dos concellos non se reflicte a pluralidade dos mesmos nun anteproxecto de lei tan importante como este. Pero por non recoñecer, nin recoñece a realidade galega establecida no propio Estatuto de Autonomía. Elimina parroquias e comarcas, e por non mencionar, non menciona nin o propio Estatuto. Moi propio deste afán recentralizador que se pode ver neste anteproxectos de lei. Como exemplos, como falaba antes Pablo Rivera, como o artigo 40, que permite incluso fusións obrigatorias de concellos sen un referendo previo.
Este tipo de exemplos poida que parece que o PP na Xunta, en lugar de abogar por unha cogobernanza, aboga por unha tutela, por un control dos municipios a través tamén do infrafinanciamento ao que os somete, e que este anteproxecto de lei non soluciona. O infrafinanciamento dos concellos debatémolo moito neste salón de pleno. Os deputados do PP, que son na súa inmensa maioría alcaldes, son coñecedores desta problemática. E non teño boas novas para vostedes, porque este anteproxecto de lei súmalles máis competencias impropias e non contempla un financiamento para elas. De feito, xa comentábamos que non inclúen ni memorias económicas que xustifiquen o custo das competencias que lles queren atribuir ás entidades locais, tamén ás deputacións. E isto non resolve o problema estrutural de déficit, máis ben agrávao e sen financiamento como se cumpren estas obrigas. Ademais, outro punto importante para estar en desacordo con este anteproxecto é o Fondo de Cooperación Local, que só fixa novos criterios en norma de lei e só aumenta 20 millóns de euros que non son suficientes para solucionar o problema do financiamento. Falaba o señor Mejide antes de repartos xustos e equitativos. Pois dos 740 millóns de euros que a Xunta dedica ás entidades locais no 2026, só transferirá ao Fondo de Cooperación Local 187 millóns de euros. O 75% restante canalizará mediante convocatorias de axudas e convenios. Esas axudas que hai que pedir ás 12 da noite e ser o máis rápido, porque senón non chegas a elas. Pero claro, é a Deputación de Lugo quen ten que aumentar o plan único. En definitiva, sen mellora do financiamento local non hai melloras en servizos e non hai unha mellora da vida da xente, que polo menos é o que buscamos neste equipo de goberno provincial. Alén disto, este anteproxecto de lei tampouco ten en conta o maior reto político que temos en Galiza, especialmente na provincia de Lugo, que é o reto demográfico. En Lugo, a inmensa maioría dos 67 concellos perde poboación. A inmensa maioría. En este anteproxecto, o tratamento dos municipios en situación de reto demográfico é moi ambiguo. Non hai medidas, non hai recoñecemento desta singularidade, limítase a unha declaración de intencións sen dotacións orzamentarias e deixaría fora a máis do 80% dos concellos da provincia. Tratar igual o que é desigual non é xustiza, é abandono, é afondar nas mesmas políticas que nos traen ao punto no que estamos neste momento. Este anteproxecto nace da imposición e de aí non pode nacer nada bo. O que se precisa é comunicación e cooperación cas entidades locais. Esta é unha oportunidade perdida para mellorar a vida da veciñanza, porque se podían artellar melloras no financiamento, ofrecer ferramentas para enfrontármonos aos retos do século XXI. Pero van a contra, precarizando aínda máis os concellos, usurpándolles orzamento ás veciñas e os veciños e tamén ao municipalismo. Dende o BNG, o que facemos é apostar por un proceso de negociación real cas entidades locais, que garanta o principio de suficiencia financiera e recoñeza a diversidade municipal como realidade e así tamén se poden corrixir os déficits que hai. Moitas grazas. Señora Mejide. Moitas gracias, presidenta. A súa moción comeza xa no primeiro párrafo mentindo. Mentindo ou faltando a verdade, cando dicen que non se someteu a consulta previa pública. E se son capaces de mentir en algo tan burdo, a verdade é que é difícil manter un debate con vostedes, porque esa consulta previa e pública fíxose, como ben saben, do 10 ao 25 de febreiro de 2025. Eu se quere facilitolles o enlace, porque o mellor non tiveron tempo ou ocasión de velo, pero claro, hai que estar un pouco máis atentos, máis a traballar e menos a inventar. Por tanto, partimos xa dunha premisa que é incorrecta ou que é mentira. Probablemente, pois, o mellor nin se enteraron porque estaban a outras cousas, pero, claro, é moi difícil debatir con vostedes. A elaboración foi froito dun proceso participativo durante todo o momento, amplio e riguroso, con informes e traballos para a consulta de outras normativas noutros ámbitos territoriais, estudos de delimitacións competenciais elaborados polas tres universidades desta comunidade autónoma, a colaboración directa da Fundación Juana de Vega, 4 congresos a través da Red Localis para analizar como iba a evolucionar esta norma, enquisas ás entidades locais galegas e a cidadanía, supoño que a Diputación e os concellos onde están se considerarán as entidades locais, non sei, o mellor ese día non estaban ou non pasaban por aí. A FEGAM tivo tamén participación e ocasión de aportar durante todo este tempo, con motivo toda a cidadanía, porque, como digo, iniciouse cun trámite de consulta. Non sei onde estaban vostedes. Está claro que traballando non. Pero que o Partido Socialista e o BNG desprezan as administracións, porque claro, que agora está en tramitación no Parlamento. E aí teñen representantes.
ali poden vostedes intentar mellorar a lei. Estou seguro que se vai a mellorar e que seguro que se vai a modificar en algún punto esta lei, porque probablemente é necesario, ninguén o dubida. Pero nós confiamos nos nosos representantes no Parlamento, é unha pena que vostedes non o fagan. Señores do Partido Socialista, é que non se fían dos seus. Non se fían do señor Besteiro, non se fían da señora Lara Méndez. Home, eu sei que non son os tipos máis traballadores do mundo, pero, home, algo farán porque cobran ben. Voume quedar con aquela frase do señor Rivera. A verdade que o señor Rivera, a veces, cando debate, ten algunha frase simpática. Esta iba contra min, pero a mí fíxome moita gracia e quedeime con ela. Cando me decía un día que non era o lápiz máis afilado do estuche, probablemente hasta tiña razón, que eso non lle vou a cuestionar, que para listo xa está él. Pero probablemente vostedes non consideren a señora Méndez e o señor Besteiro nin siquiera un bolígrafo con tinta, porque, vamos, para vostedes deben ser dous bolígrafos inútiles, porque, oye, no Parlamento algo terán que facer, terán que traballar e terán que mellorar. Non esperan nada deles vostedes, tampouco esperamos os demais, voulle ser sincero. Miren, a Diputación terá que traballar e cumprir coas súas competencias, oye, que tampouco están aquí, están para algo máis que para pisar moqueta e visar en coche oficial, oye, que hai que cumplir as competencias que teñen e non o están facendo. Esta lei o que pretende é reforzar a figura das diputacións, das mancomunidades, fomentar o asociacionismo para afrontar os retos entre municipios, para levar a cabo contratacións, para levar a cabo a contratación de servizos, para levar a cabo incluso a contratación de funcionarios, que liberalice, que permite contratar funcionarios non só compatibilizar ou non só compartir aos habilitados nacionais. Pretende fomentar a digitalización, a simplificación administrativa, a transparencia, o teletraballo, incluso a asistencia a xuntas de goberno e órganos colexiados a través ou de forma telemática. Eso un guitiriz pode ser un problema, porque o mellor, claro, regular, o mellor, eso de ir a xuntas de goberno de vacacións vai ser máis complicado, pero tamén vai a regular eso, a esta lei. Vai a intentar combatir ese reto demográfico que temos no noso país e que non está facendo nada o Goberno Central. Un réxime especial para os concellos que están en situación de reto demográfico. Recomendación, por certo, do Consello de Contas. Estánse poñendo nerviosos por esa xunta de goberno, caramba, que, de verdade, con estar no sitio que se dice xa está, non habería ningún problema, señora diputada. Ou, polo menos, no sitio que se firma, xa non digo no que se dice. Recomendacións do Consello de Contas, que sempre aluden e que sempre utilizan e agora non lles gusta as recomendacións que fan. Oiga, están en contra de modernizar e de desburocratizar moitas cousas da administración. Están en contra de que se reforce o papel da Diputación. Están en contra de que se reforce, que se clarifique as competencias dos concellos. Home, eu creo que hai que darlle unha oportunidade e que agora mesmo hai un trámite idóneo no Parlamento para que os seus partidos, e sobre todo que os seus compañeiros traballen. Bueno, Dios non os trouxo por ese camiño, pero estou seguro que algo deberían facer a señora Méndez e o señor Besteiro. Señor Rivera. Bueno, gústame que use as miñas frases profundizando un pouquiño no material escolar, vostede como a cera blanca, non sirve para nada. Encima, nin se molesta, porque demostra que non se mirou nin a lei. Colleu o argumentario, leuno e demais. Falaba das 3 universidades. Pois mira o seu descoñecemento que hai un informe dun catedrático de Dereito Administrativo da UDC que fala precisamente que somitiu o trámite de consulta pública recollido no artigo 133.1 da Lei 39/2005. Eso de entrada. Onde está a memoria económica, señora Meijide, que debería acompañar ese trámite de consulta pública? Vostede confunde. Facíame moita gracia onte na entrevista que a vin que di que lle odia ou algo así. Bueno, odia ou non lle caen moi ben os mentirosos ou os hipócritas. Vostede non sei se é mentiroso, se é hipócrita ou é un ignorante neste tema. Porque aquí botas o monte co que lle din, home, prepárese un pouco as cousas. Prepárese un pouco as cousas porque nos as preparamos de unha maneira seria. E a consulta pública nin se fixo, nin se contou ca Diputación, non sei, a Presidenta poderá decir, chamárona para facer algún tipo... Non, está mentindo. Iso é evidente que está mentindo. Tamén lle digo, o señor Rueda lle trasladou á Presidenta que lle presentou as alegacións e agradeceu o tono constructivo e lle propuxo a creación á Presidenta dun grupo de traballo para debatir punto por punto as nosas propostas. Pasa que, claro, venme dicindo aquí que é a panacea universal este anteproxecto de lei, fala da inteligencia artificial nos concellos, os concellos case non temos para pagar uns caramelos, vamos a ter para poñernos inteligencia artificial. Señora Meijide, a ver, non a leu. Confunde teletraballo con traballo non presencial, non é o mesmo. Hai erros. Eu si a lín.
Podo estar máis ou menos acertado, pero molesteime, yo aseguro, en lela. E nace mal tramitada, borra figuras esenciais. E o básico da cuestión, que son as preguntas que lle vou a decir, home, eu creo que o lóxico aquí hai que pronunciarse, que é o que lle debería preocupar a todos os que estamos aquí, porque vamos a escribir unha lei para os próximos 30 anos. Imos a ter máis competencias? Paréceme perfecto. E onde está o parné? Ven sin parné, como fai a Xunta sempre. Entón, que non vai pagar? Porque, claro, eu se quero comprar un piso e teño que pagar cos cartos dos demais, así compro calquera, señora Meijide, que o problema de raíz está aí e non se están dando conta. Imos ter máis obrigas exigibles por lei? Bueno, pois onde están os fondos estables? Claro, porque é que así está o tema. Eu non sei, o señor Demetrio rise hasta que lle veña a bofetada do seu propio... É que me consta que hai incluso alcaldes do Partido Popular que se molestaron en lelo, a lei, están preocupados porque é para estalo. As diputacións pasamos a ser unha axencia da Xunta de Galicia, eso non ten sentido. Polo tanto, non estamos dispostos a facer máis con menos recursos, que é do que se trata. Moitas gracias. Señora Castro. Grazas, presidenta. Mire, señora Meijide, decía antes que non nos preocupemos que aínda nos queda o trámite parlamentario. Ben, eu estou completamente segura na capacidade de traballo das nosas deputadas e deputados. Do que tamén estou segura é da nula vontade negociadora que ten o PP, que teñen os parlamentarios do PP, porque xa o vimos cando foron as emendas de orzamento e cando facemos emendas a calquera tipo de lei. Sempre é non, sin ter en conta absolutamente nada do que digamos. Decía proceso participativo. Eu non sei se chamaron os concellos a reunións, aquí desde logo non chamaron. Mira, alén das alegacións que fixo esta institución, porque esta preocupación non é unha cuestión partidista, señora Meijide, porque vostede é concelleiro tamén, e o resto que están aí sentados con vostedes son alcaldes e están preocupados, o que pasa que aquí veñen a defender sempre o PP. Non defenden os seus veciños e veciñas. Este debate, como lle dicía, non é partidista, non xira en torno a unhas siglas. O texto que impulsa o PP debería ir de mellorar a suficiencia financiera dos concellos, pero vai ao revés. Non dá un tratamento específico aos municipios afectados polo reto demográfico e non abre novas fórmulas de cooperación entre concellos. Imponas sen diálogo cos concellos. Porque se houvese unha vontade de cooperación, teríase chamado aos concellos. Teríase dado un prazo amplo para realizar achegas e non se fixo. Déronse 15 días e despois da presión que fixo a FEGAMP, déronse 7 máis, 22 días en total para unha lei que vai marcar a Administración Local de Galicia para os vindeiros 30 anos. Esta norma non é colaboración. Esta norma significa recentralización e significa tutela. Significa, como xa dixen antes, unha doma e castración dos concellos. Dos seus tamén, porque van ter que seguir facendo fronte a cargas impostas pola Xunta sen financiamento. E despois escoitaremos que é necesario o plan único. Claro que é necesario o plan de deputación, porque os especialistas na Xunta son vostedes en dar competencias sen dar financiamento, pero pasa absolutamente con todo. Os concellos non son delegacións da Xunta. Isto non funciona así. Son as institucións máis próximas á veciñanza, merecen un respeto institucional, ser tratados como iguais. Eu hoxe os deputados do PP non lles pido moito máis que a altura de miras. Pídolles deixar de facer seguidismo do seu partido, seguidismo dun anteproxecto de lei que saben que non está ben e que xa nace sin colaboración das entidades locais, así que o que lles pido que voten polos seus veciños e veciñas que son quen os puxeron aí. Grazas. Señora Meijide. Señor Rivera, eu, a verdade, debería estar un pouco máis atento no debate. Non sei en que momento escuitou das miñas palabras a inteligencia artificial esa de que decía que eu pedía pos concellos. Eu non falei de inteligencia artificial en ningún momento. De feito, eu o que pido é aplicar un pouco de inteligencia no debate, porque ou polo menos de atención, si non a outra, porque vamos, poñer palabras que non utilicei. Pero gústame que PSOE e BNG coincidiron nunha data. É unha lei para os próximos 30 anos, porque, no fondo, ao final, é un reconocimiento tácito, podería dicir casi explícito, de que non contan pintar nada nesta comunidade autónoma durante os próximos 30 anos, porque, vamos, na práctica é o que están dicindo. Miren, confíen nos seus representantes parlamentarios. Si dicen ou presentan cousas sensatas, estou seguro que van a ser tidas en consideración. Señor Rivera, confíe no señor Besteiro ou na señora Méndez. Eu non o fago, teño que reconocer que eu non o fago.
E a maioría dos cidadáns tampouco o fan, pero vostede debería facelo, home, porque lle debe todo o que en política a eles dous. Por tanto, eu creo que como mínimo un pouco de lealtade e confianza en eles debería ter, porque xa lle digo, trataos como dous bolis sin tinta. Pero que lles molesta? Que a Diputación cumpla as súas competencias. Pero é que están para algo máis que para pisar moqueta e circular nos coches oficiais de camiño aos concellos a repartir convenios aos amigos. Eso é o que fan agora. Pero deberán traballar algo, digo eu. Haberá que ter algunha competencia. Se un concello pide axuda, haberá que darlla. Se un concello acorda unánimemente renunciar ou pedirlle a unha diputación que se encargue unha competencia e esta diputación a asume por maioría absoluta nun acordo nunha diputación, será viable a través desta lei. Non ten nada malo. Será normal que a Diputación poida prestar axuda e colaboración aos concellos, porque para iso están creadas. O BNG eu sei que non confía nas diputacións, eu sei que está en contra desta lei porque non quere que se lle peso ás diputacións, porque o BNG, o seu plan é desmontelalas desde dentro, iso sí. O plan do BNG real das diputacións é desmontalas desde dentro. Nómina a nómina, coche oficial a coche oficial, moqueta a moqueta, convenio a convenio, enchufe a enchufe. Querían desmontalos ou querían desenchufalos, pero gustalles máis ou parecelles máis útiles utilizar os enchufes para enchufalos. E iso é o que quere o BNG. Pero miren, a lei o que promete ou o que intenta ou o que busca é reforzar o papel destas diputacións, un reparto de competencias claro, preciso, funcións de asistencia e cooperación cos concellos. E molesta iso unha cousa, eu sei o que lles molesta tamén, o reforzo do plan de cooperación cos concellos e pedir que, como mínimo, supoña o 20% do orzamento das diputacións. Que quere dicir isto? Que na práctica lles obligaría a renunciar eses cartos que reparten a dedo nos convenios e incrementar como mínimo 5 millóns de euros o plan de diputación, que, por certo, é o que falábamos hai 3 puntos no orden do día. Oigan, isto é ler a lei, señor Rivera, e ver que é beneficioso en moitos puntos. E se hai algo que mellorar, o señor Besteiro e a señora Méndez deberían traballar algo. Turno de peche, señor Rivera. Non dou feito nada de vostede. Mira que o intento, e mellorando a frase que ainda me dixeron, tela que mellorar, ti cando fales con el, dille que non é o lápis máis afiado do estoxo, porque non é estuche, é estoxo. Ten razón, pois algo xa aprendemos. Mire, nin a preparou. Se eu lle pregunto que me diga algún artigo do anteproxecto ou algunha das alegacións que ten a obriga de coñecer como representante desta edición, xógome o salario do mes, a que non é capaz de decirme nada, nada, porque dixo nada, o que fai vostede sempre, Mire, remátolle cunha reflexión, sen acritude, sen acritude. Vostede, se algún día preside... Bueno, eso non, porque xa o dixo Elena Candia, que dixo que non iba a dar nomes, o que ven sendo o mesmo que dicille, que vostede non ten ninguna posibilidade de optar a presidencia desta Diputación. Se o día de mañá o Partido Popular goberna aquí, tal como está o anteproxecto de lei, limitaránse a ser unha marioneta da Xunta de Galicia e iso vai en contra do principio de autonomía local e non se enteran. A ver se se dan conta que isto non está ben articulado e ben feito. Ben, procedemos á votación do punto número 9. Voto telemático a favor. Falta Miguel. Vale. Non lle debe funcionar. Vota a man alzada. Votos emitidos 25, un telemático, unha man alzada. Son 13 a favor e 12 en contra. Queda aprobada a proposta de goberno e pasamos ao punto número 10, que é unha moción do Grupo Provincial Socialista na defensa da paz e do dereito internacional, e para isto pasolle a palabra ao compañeiro dictamen do secretario, que sempre mo salto. A Comisión Informativa de Asuntos do Pleno, por maioría, coa abstención dos señores deputados don José Ángel Santos Sánchez, don José Pardo Lombado e don Armando Castós Alvariño, representantes do Grupo Provincial Popular, acorda dictaminar favorablemente a moción presentada e levar ao Pleno para a súa aprobación se procede. Sí, hai unha emenda de sustitución presentada por parte do Partido Popular tamén a este punto. Pasolle a palabra, señor Arias.
Bos días a todos e a todas. Vou a defender aquí esta moción do Grupo Provincial Socialista. Creo que é o momento de empezar a dar pasos desde todas as institucións para estar en contra de unha guerra ilegal e injusta que está a provocar unha crisis económica sin precedentes aquí e en todos os lados. Eu creo que esta emenda de sustitución, bueno, de feito, non a vamos a aprobar porque, esta emenda de sustitución, o único que di, como fai a ambigüedade do Partido Popular a nivel nacional, pois é que non se dan declarado nin si á guerra ou non á guerra. A parte, sustituye tamén o último punto das axudas ao sector agrogandeiro por parte da Xunta, que isto parece unha tomadura de pelo. Pero, bueno, centrándome nesta primeira intervención, sí que quero dicir que todos aqueles que están apoiando a guerra, que pretenden pasar de rositas, a día de hoxe, menos mal que non está no goberno da nación Núñez Feijóo, senón estaríamos outra vez con aquela famosa foto das Azores, ou pouco menos, porque está moi claramente a favor da intervención de Estados Unidos, moi claramente, o deixa caer todos os días, mensaxes de que España non é fiable cos Estados Unidos nin ca Unión Europea. O mundo é mellor cando cae un tirano. Na nosa moción estamos claramente en contra do régimen dos ayatolás, pero estamos moi en contra dunha guerra injusta. Se hoxe estuvera Núñez Feijóo, España sería un estado nodriza para a invasión de Irán, eso está claro. Creo que a actuación de Pedro Sánchez, o presidente do Estado, o presidente do Goberno, foi a actuación máis correcta dos mandatarios todos, logo sumaron os mandatarios europeos para dicirlle a Donald Trump, ese que abraza Isabel Díaz Ayuso, ese que abraza Núñez Feijóo, ese que quere unha guerra polo petróleo. Creo que a postura do Goberno do Estado que vamos a defender e a de Pedro Sánchez foron as máis coherentes en todo o mundo. Agora se suman mandatarios de todo o mundo e o Partido Popular en España pretende pasar desapercibido, pero está claro que están totalmente a favor da guerra. Eu sinto dicirlo a vostedes que son alcaldes, diputados, como podo ser eu, que pouco podemos significar nesto, pero vexo que con esta moción vostedes tamén están defendendo o si á guerra. Xa empezan a perder o sitio. Outro día, unha persoa que foi portavoz nesta Diputación durante varios anos, pois tamén votou en Foz a favor de salir da salida de España da OTAN. Andan ustedes algo perdidos. Eu tocoume estar aquí cando estaba a guerra de Irak, había un alcalde do Partido Popular que desde esa bancada en público lle chamou asesino a Aznar, varias veces, desde aí sendo diputado provincial. Pois daquela non se equivocaba moito. E parece que vostedes están buscando as armas de destrucción masivas en Irán que non atopou José María Aznar. E con esta política, pois parece que a guerra que non lles dure moito, porque lles está tamén facendo daño. Pero non, máis daño nos está facendo a todos os ciudadanos, nos nosos bolsillos. Estábamos nunha economía das mellores do mundo en España, estamos a sufrir as consecuencias en moitos sectores, no transporte, na pesca, na agricultura, concretamente na nosa provincia, por falar de aquí. E vostedes síguense poñendo de lado, a ver se isto escampa, se isto non ten costes, derivan de si a guerra a ultradereita a vos, pero eu digo que non. Eu digo que o Partido Popular sí está a favor da guerra, totalmente, co apoio que fan os Estados Unidos. Deulles unha primeira lavazada en Venezuela, que iba a levarlles ali a Machado para restablecer a democracia. Ten a Cuba sometida. Nos estamos en contra de todos os ayatolás, dos Putin, de todas as ditaduras, pero que non se pode facer este tipo de política. É invadir un país sin un mandato internacional, querer quedar ben con todo o mundo, pero, bueno, creo que a postura de Sánchez foi a coherente. E é o que máis daño lles está facendo, porque con sentido común, aínda ayer, lles dice que non utilicen o noso espacio aéreo. Non queremos ser vítimas dunha guerra injusta, nin cómplices dunha guerra injusta, ilegal, que só busca o interés do petróleo. Ali hai un régimen que vostedes están en contra, como din aquí, pero é que ali hai, como este régimen, hai moitos, todo alrededor. Moitos. A gran maioría están así. Pero non se pode
avanzar desta maneira. E reservo para o segundo punto algunhas cousas máis que lles direi aos diputados que lles afecta aquí en Galicia e nesta Finalice, señor Arias. Señora Meijide. Ahora, moitas gracias, presidenta. Señor Arias, dende o principio vou decir ben claro, non á guerra. Non estamos a favor da guerra, baixo ningún motivo, baixo ningún concepto, non intente dar a volta, non intente tergiversar, non intente ou non teña añoranzas do pasado, non fai falta que se vaya ás Azores, nin a Aznar, nin a nada. Xa lle digo alto e claro que non. Que dende o Partido Popular o que defendemos é o diálogo e a diplomacia, as relacións institucionais internacionais, o dereito internacional e que estamos en contra de calquera conflicto armado. Xa lle digo que decimos non á guerra, pero sí os compromisos que temos adquiridos internacionais. Xa lle digo que decimos que non á guerra, pero sí as normas de dereito internacional, non as ocurrencias dun líder como é o seu líder Pedro Sánchez. Xa lle digo que non á guerra, pero en mayúscula. Se quere explico yo, ou se quere deletreo yo, ou como quera que yo explique. Non. Non en mayúsculas tamén a represión do goberno de Irán, que leva 50 anos reprimindo e matando no seu territorio. Máis de 30.000 víctimas nos últimos anos. Defendemos a igualdade de dereitos para as persoas, a igualdade de dereitos para as mulleres, e evidentemente non podemos permitir que se poña no mesmo lugar a Irán que a outro tipo de países. Non se pode poñer ao mesmo nivel a quen atenta contra os dereitos das mulleres e contra a liberdade que os demais. Non se pode permitir que estén intentando revivir outros escenarios que nada teñen que ver co actual. Eu vexo obsesionado, absolutamente obsesionado con Aznar. É unha pena que non reflexione sobre o papel de Zapatero noutras dictaduras. Non sei o que facía Aznar nas Azores, pero sí sei o que fai Zapatero, ou o que parece que fai Zapatero en Venezuela, e as súas fillas e o seu entorno. É unha mágoa que non reflexione sobre eso. É unha mágoa que non condenen de forma contundente o que se está facendo por parte de Irán, desestabilizando Oriente Medio, cun programa nuclear que nos pon en risco a todos, exportando o terrorismo alá por onde van, e evidentemente sin ningún tipo de cortapisos ou ningún tipo de freo. Non estamos a favor, sabe de que non estamos a favor, señores? Da utilización política deste conflito. Non estamos a favor do que está facendo Sánchez dende o goberno central. Non estamos a favor de que hayan convertido este conflito nun eslogan de partido para intentar, de alguma maneira, recuperar a irrecuperable imaxe de Pedro Sánchez e do Partido Socialista. Non estamos de acordo coa manipulación, coa falsidade. Non estamos de acordo con que se este intentando utilizar a guerra para tapar escándalos de corrupción vinculados ao seu goberno. Nin que se este utilizando a guerra para tapar escándalos sexuais, nin para tapar crisis cos seus membros de goberno no Consello de Ministros, nin para tapar a falta de apoio evidente no Congreso. Claro que non estamos a favor de todo eso. Por tanto, non podemos apoiar o punto 6 da súa moción, co que pon en valor a actuación dun señor que rompeu todas as reglas máis básicas en democracia e, sobre todo, que rompeu as reglas máis básicas de comportamento a nivel internacional dun país. Sánchez pasou todas as liñas vermellas que podía pasar. O seu ego, o seu egoísmo, teno fora de toda norma, está fora de toda lógica e estálle facendo que se sobrepase sobre calquera tipo de conflicto. Miren, nos presentamos unha emenda e dentro desa emenda, entre moitos puntos que condenan firmemente o réxime dos ayatolás e o que está pasando aí, que ademais que recalca o compromiso capaz, que condena a guerra, que di taxativa e claramente que non estamos a favor deste conflicto, decimos unha cousa moi clara e exiximos ao goberno de España que volva a unha política exterior de Estado, que trascenda a cuestións partidistas e a cálculos electoralistas, que estea realmente comprometida cos valores da paz, da democracia e da liberdade. Eso é o que pedimos. O que pedimos é que se volva a contar co Congreso cando hai que facer unha intervención deste tipo. Que se consulte a todos os partidos cando se trata de algo tan importante como o papel do noso país a nivel internacional nun conflito deste tipo. Como fan o resto de países, corrixo,
como facía España ata que o seu goberno pasou de ser unha democracia a, bueno, non sei como calificar o que ten a día de hoxe o señor Sánchez na Moncloa, pero as urnas, en algún momento, lle van a poñer no seu sitio. Pero, evidentemente, non podemos aplaudir o que se está facendo, porque importanos moito máis as víctimas e o que realmente importa deste conflito e o que non podemos facer é dar por bo o que está facendo o señor Sánchez a nivel nacional. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, nos imos votar a favor desta moción. Compartimos algunha das cousas que nela se di, non o 100%, xa que no BNG militamos claramente no antiimperialismo, no antimilitarismo e na defensa da paz, e creemos que detrás do non á guerra se queda corta a actuación do goberno do Estado, porque non é compatible o non á guerra con aumentar o gasto militar, con continuar na OTAN, con permitirlle aos Estados Unidos de América seguir mantendo bases no Estado español e, polo tanto, nos iríamos moito máis alá ou tampouco creemos que sexa compatible non criticar o bloqueo criminal dos Estados Unidos de América hacia Cuba. O ataque de Israel e os Estados Unidos a Irán e ao Líbano é un acto de guerra injustificable, que racha, falaba aquí o diputado do Partido Popular, das normas e das leyes. Bueno, ni unha sola crítica nin a Netanyahu nin ao señor Trump. Ni unha sola crítica. Según vostedes, eles sí que respetaron o dereito internacional. Mire, e despois fan aquí unha moción criticando o régimen de Ayatolás, como se alguén aquí o defendera. Sabes quen defendeu o régimen de Irán? E quen se financiou? O socio preferente do Partido Popular. Vos financiouse con Irán e para vostedes ese é o partido socio preferente, eso non ten ningún problema. E despois tamén lle digo, mire, está moi ben decir non á guerra e tal, pero nadie no Partido Popular, ni siquiera vostede, é capaz de condenar que Israel e os Estados Unidos bombardean unha escola de nenas iranís. Eso dalles igual. O que lles preocupa é que suba o petróleo. Que lles preocupa que ou non son capaces de decir que o Estado de Israel é un Estado asesino, que está asesinando e exterminando a población palestina, rompendo todas as declaracións das Nacións Unidas, todas, impedindo a axuda humanitaria e agora facendo ataques fora de todo o dereito internacional. Ni unha sola crítica, nin a Trump, nin ao señor Netanyahu. Para vostedes, claro, son, non sei, é que ni siquiera, claro, eu podía entender, digo, que maten a nenas ao Partido Popular dalle igual, pero é que son incapaces de criticar o Estado de Israel cando nega a liberdade religiosa dos católicos. Que, digo, aí sí que rompeu Israel con o Partido Popular de España porque, bueno, poñerlle contra a Iglesia, pois nin eso, nin eso. Por lo tanto, si facía crítica da postura do Partido Socialista que se nos queda corta, que o Partido Popular diga que está en contra da guerra. En contra da guerra como? Apoiando os que a financian e os que a promoven. Porque faltame o primeiro representante do Partido Popular que critica a Trump ou que critica a Netanyahu e que digan que quen desestabiliza Oriente Medio é Irán e non o Estado de Israel. Claro, porque digan se están a favor de que se bombardeen colexios, digan se están a favor de exterminar a población palestina e critiquen o Estado de Israel. Supoño que se financiarán ou non o sei. É que eu non sei o que teñen vostedes co Estado de Israel. Vostedes o sabrán, porque están hasta a favor de que lle proíban as misas á Iglesia Católica. Polo tanto, o Partido Popular pode dicir o que queira na exposición de que están contra a guerra, pero está claramente a favor porque os seus socios preferentes son os que están facendo unha guerra criminal e injustificable, que ademais de moitas vidas, que aunque nos queden lonxe, deberían nos preocupar, está afectando os bolsillos da clase traballadora. E iso é gracias aos socios internacionais do Partido Popular, que son tan patrioteros que se poñen de lado de intereses estranxeiros antes que apoiar o goberno propio.
Ese é o patriotismo do Partido Popular. Polo tanto, nos vamos votar, xa digo, con diferencias, pero para que haxa unha forza unánime en contra da guerra, pero tamén expoñemos que a nosa postura vai máis alá e que había que expulsar as bases dos Estados Unidos e salir da OTAN. Señor Arias. Sí. Bueno, sigo lle dando volta á emenda de sustitución. Aquí non hai nada de non á guerra, nin hai exixir medidas para ahora afrontar a crise, nin nada. Pretende sustituir unha moción, pero o de non á guerra nin o pon. Solo mencionan todos os puntos Irán, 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 é o que fai Irán. É que está moi claro a súa postura. Parece mentira que desde aquí se faga eso. Pero eu vou a centrarme agora pois, no último punto da nosa moción, que di que, bueno, instar tamén a Xunta de Galicia a tomar medidas responsables co sector agrario, sobre todo, co sector agrario, co pesqueiro, co transporte, donde vostede tamén non la sustituyen, non queren saber nada deso. Pois mire, vou a dar uns datos, porque creo que o Goberno do Estado xa tomou medidas que van ir á PAC nesta provincia que é tan gandeira, que van ir á PAC como os 20 céntimos no gasoil sin facer tramitación ninguna para o 1 de abril, medidas de axudas directas que recibimos cando foi de Ucrania, que Feijóo marchouse para Madrid e nos deixou abandonados á sorte, non recibimos nada. Pois a día de hoxe hai un anuncio, pero non hai nada publicado, hai un anuncio que sí, que di por parte da Xunta que vai haber pois unhas axudas de 157 millóns de euros. Quero explicar, non sei cando saldrán publicadas, porque de momento non hai nada, para os sectores. 157 millóns de euros en 20 líneas de dotación. Haberá que facer tramitacións e todo, non serán nin axudas directas. 62 millóns de euros en préstamos deles. 44,9 millóns para o sector agrario e pesqueiro. E quedan 19,4 millóns para o sector agrario en Galicia. Pero en que? Vostede sabe que acabamos de aprobar desde a Diputación de Lugo un plan Diputación de 25,4 millóns de euros e vostedes pretenden solventar desde a Xunta de Galicia o problema que ten o sector agrario con 19 millóns de euros. Pero este que tipo de axudas é? Isto é un cachondeo. Bueno, de momento nin se publicaron. O mellor pasa con máis de Ucrania, que se anunciou Feijóo, marchouse para Madrid e deixou-nos abandonados a todos. E aínda hoxe non tivemos un euro o sector agrogandeiro das axudas de Ucrania. Isto é o que emendan vostede na moción, retirar todo isto, porque non está pedindo nada. Pois as axudas do Ministerio tramítase directamente ou collese a referencia da PAC. Vostedes supoño que farán algunha artellada para sacalas como lles cadra. Estos son limosnas. Vostedes non lles preocupa para nada o sector. Para nada. Hai algunha previsión de reunión cas industrias lácteas? Saben que estamos nunha baixada de 8 e 10 céntimos. Teñen algún interés vostede? Houve unha reunión de rueda cas industrias lácteas? Non sabemos nada. Os precios do leite como están. É a vosa preocupación? Pois mire, a única preocupación que nos queda, e repito, esta moción, esta emenda, non se pode traer, non se pode apoiar de ninguna maneira. Nos seguimos con o noso lema. Non á guerra, móllese dunha vez. Señora Meijeide. Non o fai nin o lexitima máis para falar de non á guerra que os demais. Dígolle alto e claro, non á guerra. Non. E non a utilización partidista desta guerra que se está facendo por parte do goberno de Sánchez. Non a un partido socialista que os seus líderes se lucran de réximenes dictatoriales como Venezuela. Non ao uso partidista de partidos como o BNG que parece que apoian outros conflictos bélicos como pode ser o de Ucrania, que se negaron a condenar. Non a todas esas utilizacións. Nos decimos alto e claro non á guerra, pero non a súa política de empregar todo, absolutamente todo, para intentar mellorar un pouquiño a imaxe inmellorable do señor Sánchez. Inmellorable non, perdón. Inimmellorable. Vamos a ver. Fala das axudas. O PSOE anuncia e o señor Arias defende como espectaculares as axudas do goberno de Sánchez que tardou 22 días en sacar.
22 días para facer efectivas 120 millóns de euros, que é o que afecta a Galicia, dos cales desos 120 millóns de euros, o 60% pagos a Xunta de Galicia, porque van a ingresos directos da Xunta de Galicia. Evidentemente, como sabe, o 60% das axudas aprobadas polo Goberno Central están asumidos por ingresos das comunidades autónomas. É dicir, pago eu, pero invitas ti. Ou ao revés, invito eu e pagan as comunidades autónomas, perdón, que o dixen ao revés. Esta é a realidade do señor Sánchez. Esta é a realidade do señor Sánchez. E o señor Arias dice que 120 millóns de euros en unha colaboración, vamos, brutal para a comunidade autónoma, pero non lle vale os 157 millóns de euros que acaba de poñer onte sobre a mesa a Xunta de Galicia. 157 millóns de euros para o señor Arias, e as súas matemáticas son, falando mal, nada, unha limosna ao lado dos 120 que puxo o goberno de Sánchez, dos cales o 60% xa os paga tamén a Xunta de Galicia. A verdade é que, señor Arias, as matemáticas non lle son o seu. Pero vostedes siguen afanados en defender un régimen do cal reciben felicitacións dos grupos terroristas e dos ayatolás e da ditadura iraní, mentres siguen matando mulleres, mentres siguen colgando homosexuais das grúas, e mentres siguen impunes ante todo isto, vostedes sigan facendo política. Vostedes sigan intentando preocuparse da imaxe e das enquisas do señor Sánchez en lugar de preocuparse da verdade e do que está pasando. Nós non imos entrar a esa trampa. Digo yo alto e claro e con todas as letras, non á guerra. A mí non me fai falta poñerme pegatinas na chaqueta. Dígolle que non, pero non ningún só lección do Partido Socialista e dos pactos que teñen por aí adiante os seus líderes. Señor Mejide. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, señora Mejide, é certo que non todo vale, e a ver como yo explico sin entrar no barro como vostede pretende. Mire, primeiro, o Bloque Nacionalista Galego condenou sempre a guerra da Ucraína. E mira, para que lle quede tamén moi claro, isto é xeopolítica, o mellor lle queda grande porque dice que as guerras non son unha cousa de política, sabrá vostede de que son. Entón, mire, o aliado de Donald Trump é o señor Putin. E os aliados no Estado español de Donald Trump é o Partido Popular. Claramente, en todas as súas declaracións. Así que mire que organización está máis en contra da guerra de Ucraína, se é o Bloque Nacionalista Galego ou o Partido Popular, que apoia a todos os tiranos que viven de desestabilizar o mundo, de asesinar inocentes e que están ao lado. Mire, fíxese, vostedes están ao lado de dos tiranos que pasarán a historia por ter as mans manchadas de sangre e como dos peores, van a estar á altura dos peores dirixentes da historia do mundo. Donald Trump e Netanyahu. E vostedes están da mão desas dúas xentes. Falaremos cando pasen uns anos, porque eso de que a historia xuzgará, eso vai ser máis que claro. E vostedes son incapaces. Da igual que Donald Trump é que o día que decida bombardear territorio do Estado español vanlle aplaudir. Si nin siquiera son españolistas, son patrioteros de 2 millonarios que mandan en vostedes. Si xa lle lo digo, eu xa sei dende hai moito tempo que o Partido Popular é incapaz de criticar que se bombardea unha escola de nenas en Irán ou que se extermina a aprobación palestina. O Partido Popular eu sou incapaz, porque sabrá vostede que acordos teñen co Estado de Israel. Pero fíjese, se teñen acordos fortes, que hasta o Estado de Israel pode pasar por riba da súa amada Iglesia Católica, que nin siquiera son capaces de decir que en Israel non se respeta nin a liberdade religiosa. E falou de colgar, mire que democracia Israel, que acaba de aprobar pena de morte con a soga. Un Estado moderno e exemplo, e é o que pon de exemplo a súa lideresa, que ojalá fóramos todos como Israel. Esa é a demagogia do Partido Popular. Non se pode decir que están en contra da guerra e apoiar ao señor Trump e apoiar ao señor Netanyahu. É que non se pode. Un e o outro é imposible. E vostedes están do lado dos tiranos. Bueno, é unha decisión. É unha decisión. Fala de Venezuela. Mira que malos eran para Donald Trump os de Venezuela, que siguen gobernando os mesmos. Mire, é que nin os respetan os seus aliados e fannos quedar como parvos, porque non teñen ni siquiera ideoloxía. É o que diga o gran líder, porque como é el máis rico, nosotros con los ricos.
Turno de peche, señor Arias. Sí, levo a pegatina con moito orgullo, pero polo menos non minto e non traigo nunha emenda de sustitución aquí non pon nada, nin de non á guerra, nin das axudas, nin de nada. Mire, cando foi da guerra de Ucrania, a espalda deulle a Xunta de Galicia aos gandeiros e aos agricultores ca subida dos precios. Cobramos axudas moi importantes que axudaron moito o sector agrario, tanto a carne como o leite, axudas directas do Ministerio, ingresadas pola PAC simplemente. Vostedes aquí o que traen é un entramado para volvernos tolos, pero ni siquiera a día doxe hai unha axuda publicada. E mire, sonlle 19,4 millóns de euros nese borrador. Como non sabemos cando vai salir, pois aí non mellor o corrigen. Pero iso é o que hai. Iso é miseria. E encima hai que tramitala, porque ainda hai que desglosala para modernizar explotaciones agrarias, para non sei cuantas cosas, pero axudas directas cero. Iso é o que é. Pero mire, sigan defendendo vostedes a guerra selectiva de Gaza, a guerra selectiva do Líbano, sigan apoiando a Donald Trump, que lles irá moi ben, pero o mundo vai moi mal co seu camiño, e vostedes, o Partido Popular, é o verdadeiro aliado de Donald Trump e de Netanyahu, non á guerra. Ben, procedemos á votación do punto número 10. Voto telemático a favor, son 25 votos, un telemático, outro aquí a man alzada, 13 votos a favor e 12 abstencións. Queda aprobada esta moción do Grupo Provincial Socialista e pasamos ao punto número 11, que é unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego en defensa da sanidade pública e de apoio ás reivindicacións do sector sanitario. Neste caso, pasolle a palabra á señora Castro. Grazas, presidenta. Ben, hoxe traemos a debate de novo un tema que nos leva preocupando durante todo este mandato e que está de actualidade. Defender unha sanidade pública digna e de calidade para todos os veciños e veciñas independentemente de onde vivamos. A situación actual de conflito laboral que está sufrindo a sanidade pública é unha radiografía dunha sanidade nunha situación límite a nivel estrutural. Houve unha folga de médicos que se desconvocou a semana pasada, concentracións de celadores aquí no Hospital Noula e unha xornada de folga en atención primaria o pasado xoves que xa ten máis xornadas previstas. Cando se convocan folgas, maniféstase o malestar dun sector que leva moito tempo traballando en malas condicións. E isto dificulta o exercicio digno da súa labor e compromete a atención á poboación máis vulnerable. As problemáticas denunciadas dende os diferentes colectivos céntranse en reivindicacións como sobrecarga asistencial, escaseza de profesionais, axendas saturadas e a falta de espazos adaptados no ULA. No caso dos médicos e da folga que foi cancelada a semana pasada, unha das demandas que se pedía era non superar os 30 doentes por día e, ao parecer, a Consellería aceptou esa demanda, cousa que celebro. En primeiro lugar, temos que poñer a loita sindical no centro, porque sen estas mobilizacións dos e das facultativas, a Consellería non se sentaría a negociar absolutamente nada. Pero hai que puntualizar que o conselleiro non falou de contratar máis persoal, así que non sei como se vai conseguir mellorar a asistencia e que non medren as listas de esperas en manter eses 30 doentes por día. Eu agardo que o conselleiro teña un plan, porque senón o único que fixo foi un brinde ao sol. Se non se fai isto, se non se contrata máis persoal, xa sabemos que é o que vai pasar, unha situación da que xa nos estamos queixando a día de hoxe, a saturación dos PACs e a saturación do servizo de urxencias, neste caso do ULA. No caso do grupo de enfermería dos celadores do ULA, os celadores de urxencias, as reivindicacións polas cales se fan as concentracións é tamén para mellorar a calidade do servizo público. Nos últimos anos aumentou a presión asistencial en urxencias dunha forma exponencial. En 2022, os doentes atendidos eran 81.000 por ano. En 2023, 87.000 doentes por ano. E en 2024, foron 110.000 doentes por ano en urxencias. E saben que é o que quere dicir isto? O primeiro, que o Corpo Médico de Atención Primaria ten lista da garda, ou que en moitos concellos pequenos nin sequera hai médico, e por iso se copan tanto os PACs como as urxencias. En que sitios non hai médico? Pois, por exemplo, en Cervantes, onde este mesmo mes acaba o PP no Parlamento de votar en contra de cubrir permanentemente as dúas prazas do Centro de Saúde de San Román,
e a restitución da atención sanitaria en Doiras, ou en Pol, onde tampouco hai médico e é unha reivindicación que levamos estes días dende o BNG ao Parlamento. E así é como sobe a presión asistencial en urxencias e tamén a sofren os celadores, como outros tantos servizos. Porque, a pesar de que aumentara a plantilla de celadores, é certo que a reducción de xornadas son os mesmos e non son suficientes para dar o servicio que se merece á cidadanía. Ademais, denuncian que non hai un espazo adecuado para os doentes no ULA e que moitas veces teñen que estar nos corredores de urxencias debido a esa carencia dun espazo adecuado o suficientemente grande. E, por último, a folga en atención primaria reclama medidas urxentes, non plans, reclama medidas reais, non grupos de traballo. O que reclama a atención primaria para todas e todos nós é o reforzo do persoal, a mellora das condicións laborais e retributivas, a planificación efectiva e negociada cos centros de saúde e os PAC e a posta en marcha de medidas estruturais que garantan a sustentabilidade do sistema público. Porque os grupos de traballo están moi ben cando hai un horizonte temporal, cando hai medidas reais, pero cando non hai vontade real, o que queren é enredar os prazos. Vostedes, os deputados do PP, sempre din que pintamos un panorama negro cando hai manifestacións da cidadanía a favor da sanidade pública. Pero neste caso estánse dando tanto manifestacións sectoriais de xente que traballa dentro do sistema sanitario de saúde, danse manifestacións fora da cidadanía que sufre estes recortes. Non é que pintemos un panorama negro, é que o panorama veo todo o mundo excepto vostedes, e iso é o preocupante. Moitas grazas. Señor Castro. Bos días, señora presidenta, deputados e veciños que nos escoitan. O debate que hoxe ven a este pleno é un debate de fondo. Non só estamos falando dun servizo máis, senón que estamos falando dun dos piares do estado de benestar, a sanidade pública. Nunha provincia como a nosa, este debate ten unha dimensión especial, porque temos un territorio con moita dispersión poboacional, con envellecemento e con dificultades de acceso que fan cada decisión nesta materia un impacto directo na vida das persoas. E a realidade é evidente. Existen dificultades crecentes na atención primaria, listas de espera que preocupan a cidadanía e problemas para garantir a cobertura de profesionais, especialmente nas zonas rurais. A atención primaria está tensionada, está saturada. É o primeiro nivel asistencial, é o máis próximo á xente, pero está a sufrir unha falta de personal e sobrecarga que dificulta o acceso á atención en condicións adecuadas. E isto provoca que se colapsen tamén os seguintes niveis de atención. As listas de espera seguen sendo unha das principais preocupacións. Non podemos normalizar demoras prolongadas en consultas, probas diagnósticas ou intervencións. E na contra de reducirse cada vez estamos as vendo medrar. Existe unha clara desigualdade territorial entre o rural e o urbano. Garantir a equidade no acceso á sanidade nunha provincia como Lugo require decisións e require políticas específicas e compromiso real co territorio. Un territorio moi extenso no que o agrupamento non é viable se queremos dar un servicio de calidade e fixar a poboación. Neste contexto, iniciativas como esta moción presentada polo BNG recollen preocupacións reais da cidadanía do sector sanitario que deben ser escoitadas e deben ser tidas en conta, xa que son as mans que velan pola nosa saúde. Por todo isto, o que se defende nesta proposta é claro: reforzar a sanidade pública, garantir recursos suficientes e asegurar unha atención de calidade para toda a cidadanía, viva onde viva. Porque falar de sanidade pública é falar de igualdade, de cohesión territorial e de solidaridade. Pola nosa parte, vemos moi difícil que alguén poida non estar de acordo cos puntos desta moción, porque recollen reforzar o cadro sanitario, cubrindo as prazas e reducindo as sobrecargas, mellorar as condicións laborais do sector sanitario e funcionamento dos centros, e desenvolver un plan para a atención primaria, tendo en conta a evolución demográfica e territorial. A presidenta da Diputación tivo moi claro na recente reunión con Rueda que a sanidade é fundamental. Os problemas da sanidade non se resolven sinalando sempre aos outros, porque xa sabemos que seguramente vai a ser culpa de Sánchez. Resolvense coa toma de decisións dos gobernos. En este caso, as competencias son claramente da Xunta de Galicia. A presidenta xa lle mostrou a preocupación a Rueda polas carencias no rural, en moitos lugares como Negueira, Valeira, Baralla e moitos outros que perden moita capacidade de atender a nosa cidadanía. Tamén temos un problema cos hospitais comarcais, que cada vez están máis desmantelados, polo que lle provocan á xente unha incomodidade e uns problemas téndose que trasladar a Lugo, provocando un colapso tamén maior no ULA.
E prosigo na seguinte. Señor Balado. Sí, bos días, Presidenta, gracias. Ben, día propoñente da moción que lles preocupa a situación da sanidade pública. E eu teñolles que dicir que, como todos os temas que traen ao Pleno, preocúpalles segundo sople o aire, de onde veña o aire, iso é o que lles preocupa. E iso chamase facer política da conveniencia, porque se lles preocupara a situación da sanidade, pois farían algunha petición ao Ministerio de Sanidade. Eu sempre que leo mocións sobre sanidade, insisto no mismo, porque non é normal que de todas as mocións que levan presentado aquí nunca se dirixan ao Ministerio de Sanidade a facer as súas peticións. E iso chamase, o que eu lle digo, facer política da conveniencia, según interese. Mire, que a sanidade pública española ten problemas non é nada novo. Que hai folgas continuas de médicos en atención primaria non é nada novo, pero convén precisar, como vimos desde as manifestacións que se están a iniciar no noso país desde o mes de febreiro, que se están a manifestar contra o Ministerio de Sanidade, non se están a manifestar nas distintas cidades de España contra a Xunta de Galicia. Tampouco é nada novo que os grupos da oposición en Galicia, Partido Socialista e Bloque Nacionalista Galego, levan anos utilizando a situación da sanidade pública española como ariete para disparar contra a Xunta de Galicia, evitando, como dixen ao principio da moción, en todo momento dirixirse contra o Goberno do Estado, contra o Ministerio de Sanidade, pero, sobre todo, como se este problema pudera solucionarse exclusivamente dentro do ámbito competencial dunha comunidade autónoma. Levamos anos repetindo, en numerosas ocasións, xa incluso na anterior legislatura, que a sanidade española ten un problema estrutural de fondo, porque o din todas as comunidades autónomas, todos os mandatarios das 17 autonomías reclamanlle ao Goberno central o mesmo. É un problema estrutural, é un problema consistente na falta de médicos e especialistas en atención primaria. Digamos que o principal problema é que constitúe o 80% das reivindicacións de todos os mandatarios autonómicos. Non é un problema exclusivo de Galicia, nin que se poida solucionar. E hoxe en día, na situación, no contexto actual da situación sanitaria en España, o problema é que os médicos de toda España están en pé de guerra contra a ministra de Sanidade, además contra ela directamente. Incluso se ven eslóganes nos que lles dicen a ministra é médica, pero ya non se acuerda de cando ejercía. Todos sabemos que no mes de febreiro iniciaron unha rolda de manifestacións e folgas nas principais cidades de España, é dicir, porque se ve nos medios de comunicación en Barcelona, en Valencia, en Bilbao, en Vitoria, en Madrid, dende o Congreso dos Deputados ata o Ministerio de Sanidade, en Sevilla, en Valladolid, en Burgos, tamén en Galicia, pero insisto, son manifestacións e concentracións que se producen para reclamarlle ao Ministerio de Sanidade un novo Estatuto Marco. E por que o reclaman? Porque o Estatuto Marco que negociou no mes de xaneiro o Ministerio de Sanidade coas organizacións sindicais non o representa e non acolle as súas reivindicacións. Os médicos están reclamando constantemente que teñen que duplicar incluso xornadas laborais que poden chegar ata as 80 horas semanais, que teñen que facer gardas intensas de 24 horas, teñen un problema engadido que é que cada vez hai menos médicos porque cada vez se xubilan máis médicos e o Goberno Central, o Ministerio de Sanidade, non convoca suficientes prazas de médicos MIR como lle reclaman todas as comunidades autónomas, insisto, de calquera cor política, comunidades como o País Vasco, gobernadas polo nacionalismo, comunidades gobernadas polo Partido Socialista, reclámanlle máis plazas de médicos e protestan con razón porque efectivamente teñen esta problemática que lles afecta a todos os sistemas de saúde das súas comunidades autónomas. Polo tanto, cando os médicos se manifestan fora de Galicia, non hai motivo para pensar que a Xunta de Galicia é a responsable desta situación que se está a padecer a nivel nacional. Polo tanto, por iso lles estamos dicindo, teñen un pouco de decencia política e reclamenlle ao Ministerio que solvente os problemas que ten que solventar. Logo, cada comunidade autónoma pois terá que solventar os seus. Este debate non vai de se efectivamente a culpa é do Estado. Non, é que o Estado, xa o dixemos en moitas ocasións, o Ministerio de Sanidade ten unha serie de competencias
E a principal das competencias, que é a de formar especialistas, é do Ministerio de Sanidade. Non porque o diga este deputado, non, porque o dice a lei, efectivamente, como tamén ten a competencia de adoptar medidas ordinarias ou extraordinarias relacionadas coa convocatorias extraordinarias de prazas MIR e prazas de médicos. Por lo tanto, eu creo que vostedes enfocan mal o debate e por iso o dicía ao principio da miña exposición, que vostedes preocúpalles a sanidade pública dependendo de onde veña o aire. É dicir, non se oiu nunca a señora Pontón, por exemplo, protestar en contra Señor destas Balado, folgas que finalice. xa remato, Presidenta, que se fan contra o Ministerio de Sanidade. Nada máis por esta primeira intervención. Señora Castro, segunda intervención. Grazas, Presidenta. Señor Balado, pareceme moi interesante esa puntualización que fai vostede que a sanidade pública española está en moi mal estado, porque é moi curiosa para escurrir o bulto. Non debeu ler os acordos, porque se ler os acordos vería que todos son unha materia de recursos humanos. Os recursos humanos da sanidade levaos a Xunta de Galiza nas súas competencias. O sea que esta moción está ben feita porque se dirixe a administración que xestiona os recursos humanos do Sergas, é dicir, a Xunta de Galicia gobernada polo PP. Outra cousiña que lle teño que decir que é a cuarta vez que desminto isto, señor Balado. Por favor, non volva a mentir sobre o número de prazas MIR. Nunca antes tantas prazas MIR se convocaran, nunca antes tantas prazas MIR quedaron sen cubrir en Galiza. E sabe por qué? Porque as condicións que se lles ofertan aos médicos son malas, son moi malas, e por iso fuxen. De feito, o ano pasado, nas 4 áreas sanitarias de Santiago, Pontevedra, Lugo e Coruña, remataron a formación MIR en especialidade de familia 79 profesionais, pero só 30 se acolleron a traballar nos Sergas. Os 49 restantes fuxiron, porque as condicións son malas, son malísimas. Ese mantra de que non hai médicos, de que non hai prazas MIR, deixe de dicilo porque é un bulo. Mire, hai moitas cousas que serán culpa do Goberno de España, eso non o negamos. Pero o que temos que falar aquí é que en Galicia hai xente que día sí e día tamén non ten médico de cabeceira, hai xente que non ten pediatra asignado. Levamos máis de 1.700 millóns de recorte acumulado en atención primaria, e iso sí é responsabilidade da Xunta de Galicia. En Galicia é a segunda comunidade que menos inviste en atención primaria por habitante. Sitúase por debaixo da media en número de especialistas de familia. En este momento hai o menor número de médicos de familia en 15 anos. O PP leva gobernando casi ininterrumpidamente dende a ditadura e estáme dicindo que non son capaces de prever a xubilación do baby boom. De verdade, señor Balado, o Goberno de España terá as culpas que teña, pero estas son vosas. E por parte da Consellería as excusas son as mesmas de sempre, que están cun plan de recursos humanos. Pero o único plan que teñen é que os profesionais que xa están nos Sergas traballen máis horas, máis días e máis cansos. E non me engano porque unha das propostas do decreto para abrir os PAC os sábados pola mañá ia acompañado dun programa de voluntariedade incentivada. O que querían era abrir os PAC sen persoal ou confiar no persoal que xa está suficientemente canso das súas quendas como para cubrir novos postos de traballo. O que teñen que facer é escoitar as demandas dos profesionais. Hai que facer unha radiografía real do cadro de persoal e elaborar unha planificación e un cronograma de presentación dun plan de recursos humanos para coidar de quen nos coida. E non escurrir o bulto. Non todo é culpa de Sánchez. Terá as súas culpas, non digo que non. E nós apoiamos sempre todas as reivindicacións xustas de todos os traballadores, sexan dirixidas á Xunta de Galicia ou sexan dirixidas ao Goberno de España. Que lle quede claro que pasa que aquí vai dirixido aos recursos humanos. Así que, por favor, asuma a súa responsabilidade. Grazas. Señor Castro. Este non é un debate ideolóxico, é un debate de responsabilidade. Se hai dificultades na cobertura de profesionais, hai que actuar con planificación. Se temos listas de espera, temos que poñer recursos e organización. E se hai desigualdades territoriais, temos que ter medidas específicas para isto. O que non se pode facer é mirar sempre para outro lado e botarlle a culpa a Sánchez, porque cando non este Sánchez, se vostedes siguen no goberno, van a seguir facendo o mismo. E a culpa será do seguinte que veña. Hoxe volveu a salir Zapatero, xa levaba tempo sin salir. E a sanidade pública require algo fundamental: estabilidade, planificación e financiamento suficiente. Tamén require unha visión clara, garantir que todas as persoas, independentemente do lugar onde vivan, teñan acceso a unha atención sanitaria en condicións de igualdade. E nunha provincia como Lugo, isto é moi relevante, porque aquí cada recorte e cada carencia ten un impacto maior que noutros territorios máis densamente poboados e unhas distancias máis asumibles.
Por iso, máis alá de quen presente cada iniciativa, o importante é atender as reivindicacións do sector sanitario e dar respostas reais, así como as da cidadanía, que claramente están vendo empeorar as súas condicións de acceso. Por iso, o que pedimos é moi claro, un compromiso real coa sanidade pública, con máis recursos, máis persoal e unha planificación adaptada á realidade do territorio. O propio Rueda admite que é consciente e coñecedor da situación sanitaria e é tarefa do Goberno da Xunta. Ten as competencias transferidas para poñer os medios para reconducir estas situacións. A sanidade pública é un dereito básico e debe ser garantido en condicións de igualdade. Nunha provincia como Lugo, hai que defender as persoas e hai que defender o rural. Esta é a mellor maneira de defender o futuro e defendendo a sanidade conseguimos todas elas. Tamén hai que escoitar ao sector sanitario que está a pedir melloras no sistema. Por iso, as mocións a favor da sanidade pública e a mellora de condicións sempre contará co apoio do Partido Socialista. O que hoxe se plantea aquí é unha cuestión de responsabilidade, apostar por un sistema sanitario público forte, accesible e de calidade. Isto require feitos. Este domingo, cando leía unha entrevista da señora Candia que dicía que para ser presidente hai que ser concelleiro, tamén para ter unha boa atención sanitaria temos que ter suficientes profesionais. Iso moitas veces non está moi reflexado. Temos que completar os cadros de persoal nos centros de saúde, impulsar un novo modelo de carreira profesional máis atractivo para evitar que as prazas MIR, récord, queden desertas e que a Xunta poida asumir o mantemento e a xestión das infraestructuras sanitarias, que tamén esta é unha competencia impropia que lle supone unha carga bastante importante aos nosos concellos. Señor Balado. Gracias. Ben, quedome cunha das últimas frases que dixo o señor Castro, que teñen que evitar que as prazas queden desertas. É unha competencia estatal do Ministerio, pero en cambio vostede reclama á Xunta de Galicia. Eu recoméndolles que estudien máis os temas cando os traigan a pleno, porque, bueno, un pode ler todo o que lle poñen no papel, pero tamén convén que analice se é verdade ou é mentira. Voulles poñer outro exemplo máis claro. O Servizo de Valoración de Incapacidades do INS, Instituto Nacional de Seguridade Social, que depende directamente do Goberno central, deixa sin cubrir en Galicia unha de cada 3 plazas, en cada unha das 4 provincias, unha de cada 3, que ven sendo 33%. Estarían dispostos vostedes a apoiar unha moción na que nós reivindicásemos ao Goberno central que deixe sin cubrir unha de cada 3 plazas? Estarían dispostos? Dudo moito que estiveran dispostos a facelo. Tamén lle van botar a culpa á Xunta de Galicia. Isto tamén é culpa da Xunta de Galicia. Ben, pois o que quería dicir, continúo coa exposición, di a señora Castro que quedan prazas MIR sin cubrir. Tampouco estudia o tema, porque xa llo levamos explicado no que vai de legislatura en numerosos plenos. Claro que hai plazas MIR sin cubrir. Pero sabe vostede cales son esas plazas? Son aquelas nas que non hai déficit. Cando se fala de plazas MIR, claro, xa pensamos todos, médico de familia, non son todas de médico de familia. Mire, a Xunta de Galicia leva anos cubrindo a totalidade das prazas MIR de medicina de familia autorizadas, de medicina de familia. En cambio, non cubre todas as que son de enfermería familiar e comunitaria, ou de oftalmoloxía, que tamén son plazas MIR, e non as cubre. Pero sabe por que non as cubre? Porque non hai déficit nesas plazas. Claro que deixa plazas sin cubrir, pero o que non podemos facer é engrosar no total aquelas que quedan sin cubrir porque non hai déficit de especialistas nesa materia. É dicir, se non temos problema cos oftalmólogos e temos suficientes plazas de oftalmoloxía, para que queremos que o Ministerio nos autorice plazas de oftalmoloxía? Non sirven para nada. Pero o que lle están pedindo todas e cada unha das comunidades autónomas son prazas MIR de familia, porque é onde está o problema, na atención primaria e nos centros de saúde. Por iso hai problemas cos centros de saúde que non dan coberto plazas, e nos períodos estivais non hai suficientes médicos, porque aos que están traballando lles hai que dar vacacións. Polo tanto, non generalicen e non digan que Galicia non cubre a totalidade de prazas MIR, porque no tocante aquelas nas que hai déficit e hai problemas, sí que as cubre. E, polo tanto, eu creo que temos que precisar. E vostedes, se queren que o seu debate sobre sanidade sexa crible, e sexa un debate imparcial, pois terán que reclamar ao Ministerio de Sanidade o que ten que facer o Ministerio de Sanidade. Perdón, cortei no antes de tempo.
Señora Castro, turno de peche. O meu quedome con iso que dixo o señor Balado. No período de vacacional non hai médicos porque van de vacacións. Claro, porque a Consellería non se lle pasou pola cabeza ter unha bolsa de contratación para sustituílos. Que cousa máis rara, señor Balado. Mire, o que estamos vendo hoxe na atención primaria non é casualidade, é o resultado de anos de falta de investimento, de planificación e de falta de respecto polo persoal sanitario. E cando se debilita a atención primaria, o que está en xogo é todo o sistema. E moitas veces a iso xogan vostedes. Pero a política de verdade, o sindicalismo e a acción de todas e todos os traballadores logrou a retirada do decreto das PAC e estou segura de que as movilizacións futuras en defensa da atención primaria van dar os seus froitos, porque a defensa da sanidade pública é a defensa de todas. Porque cando veñan maldadas, que nos veñen a todos e a todas, os medios públicos son a rede de seguridade que temos, é a rede de seguridade que non che mira os cartos que tes na conta. E por iso non podemos deixar tirados a ninguén, por iso temos que ter unha rede de seguridade ben forte, uns medios públicos ben forte. E por iso no BNG os defendemos, porque nós non deixamos atrás a ninguén. Moitas grazas. Ben, procedemos á votación deste punto, desta moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego. Voto telemático a favor, o presencial de Miguel a favor, son 25 votos emitidos, 13 votos a favor e 12 en contra. Queda aprobada esta moción. E pasamos ao punto número 12, unha moción do Grupo Provincial do Bloque Nacionalista Galego relativa á defensa do Servizo Público de Correos e contra o desmantelamento da súa rede na provincia de Lugo. Paso a palabra á señora Castro. Grazas, presidenta. Adiantábamolo antes, cando falamos ca prensa, hoxe traemos dúas mocións en defensa dos servizos públicos, no primeiro caso sobre a sanidade e agora sobre o servizo de correos. Un servizo público de 300 anos de antigüedade que está deteriorándose. Un segundiño, porque non temos o tempo activado. Gracias. E agora? Bueno, pois como dicía, queremos falar do deterioro, desmantelamento do servizo de correos, un servizo con máis de 300 anos de antigüedade, é moi importante. Foi froito de políticas que e este desmantelamento é froito de políticas que priorizan a rendibilidade por riba do interese social. E fronte a isto, dende o BNG levamos xa un tempo demandando o Goberno do Estado español que solucione isto, porque isto é un perigo especialmente na provincia de Lugo. Dende o BNG advertimos de que as últimas decisións tomadas polo Executivo Estatal, así como o marco normativo vixente, afondan nun modelo que penaliza os concellos rurais especialmente, como é eminentemente a nosa provincia. Reduce cadros de persoal e precariza as condicións laborais das traballadoras e traballadores de correos, e isto supón unha perda de calidade do servizo e un paso máis cara a procesos de privatización encuberta. De feito, en xaneiro, e a través de Néstor Rego, o noso deputado no Parlamento Español, denunciamos o peche de 16 oficinas en Galiza dentro dun plan chamado Cambios Operativos, Nova Segmentación e Plan de Ordenación. Palabras baleiras que significan que penalizan as poboacións rurais e concellos pequenos ao limitar a existencia de oficinas postais a municipios con máis de 3.500 habitantes e permite que nas zonas con baixa densidade a distancia da oficina máis próxima poida chegar aos 20 kilómetros. Ademais, o BNG xa ten presentado iniciativas para que se mellore o servizo tanto nas oficinas do Valadouro, pola reducción de persoal e medios, en Foz, tamén para ter máis efectivos tanto na oficina como no reparto postal, en Sarria, na comarca de Lugo e tamén no sur, o que confirma que non é un caso illado na Mariña ou na comarca de Lugo, senón que afecta a toda a provincia. E isto non é causa de que sexa un servizo que xa non é necesario, senón a consecuencia de recortes drásticos que afectan os traballadores e traballadoras. Por certo, cada vez menos funcionarios, xa que neste momento non se están convocando posicións e só se convocan prazas de persoal laboral coas que non cubren plazas vacantes e aínda por riba con malas retribucións. Falamos de persoal eventual con contratos de 2 meses, cando iso non é o que precisamos na provincia de Lugo. Como xa dixen, unha provincia eminentemente rural. Aquí precisamos unha persoa que coñeza ben o lugar e a contorna, xa que moitas veces o carteiro ou carteira é o único representante da administración que chega a determinadas casas. Por non falar da importancia non só de recibir cartas, senón de recibir notificacións do Sergas, cobro de prestacións, recibos, etc.
E, polo tanto, os acordos que traemos hoxe aquí é, ademais de manifestar o apoio total ás reivindicacións e mocións que xa presentamos anteriormente, tamén queremos instar o Goberno do Estado español e a Dirección de Correos a paralizar de inmediato calquera plan de peche ou reducción de horarios en Lugo e tamén protexer a integridade das oficinas de Samos, Bóveda ou Escairón. Exixir a cobertura inmediata do 100% das prazas vacantes e demandar que Correos priorice a súa función como servizo público estratexio e de cohesión territorial por riba da obtención de beneficios económicos. Grazas. Señor Santos. Grazas, Presidenta. Bo día a todos e a todas. Dende o Grupo Popular queremos comenzar deixando algo claro que compartimos na totalidade ou case a preocupación pola calidade dos servicios públicos, especialmente nun territorio como o noso, marcado pola dispersión poboacional e polo seu envellecemento. Porque se hai algo que todos sabemos nesta Deputación é que nas parroquias da provincia de Lugo o carteiro ou a carteira, como vostede ben dicía, non é só quen entrega as cartas, senón que representa tamén á vez un vínculo esencial coa administración e coa sociedade. Iso é unha realidade que non podemos negar. Agora ben, dito isto, tamén debemos facer un exercicio de responsabilidade e de rigor, porque esta situación que describe esta moción non xorde de nada, nin é allea ás decisións do Goberno Central, actualmente presidido polo señor Sánchez, do que vostedes, señores e señores do BNG, son socios parlamentarios. Non podemos, por tanto, vir aquí a denunciar recortes e, ao mesmo tempo, apoiar a quen ten responsabilidade directa sobre a xestión de Correos. Vostedes tamén, á vez, son responsables desta situación. É certo que existen problemas de falta de persoal, sobrecarga de traballo, dificultades no reparto e unha percepción crecente do utilizador do servizo, especialmente no rural, especialmente, por desgraza, na nosa provincia. Pero tamén é certo que o que precisa Correos non é unha autorización partidista do problema, senón solucións serias, unha planificación e unha xestión eficiente. Dende este grupo, creemos que hai que defender un modelo do servicio postal público accesible e de calidade, pero tamén sostible á vez. E iso pasa por exigir ao Goberno de España que garanta o cumprimento do servicio postal universal en condicións de igualdade para todos os cidadáns, vivan onde vivan. En relación cos puntos concretos desta moción, pois queremos facer tamén á vez unhas consideracións. En primeiro lugar, apoiamos calquera iniciativa que busque mellorar a atención á cidadanía e evite a perda de servicios no rural. Pero non compartimos o ton alarmista nin a simplificación do problema, que reduce todo a unha suposta estrategia deliberada de desmantelamento, sen ter en conta a vez a complexidade do contexto actual. En segundo lugar, tamén consideramos imprescindible reforzar os cadros de persoal e garantir a cobertura de baixas e vacacións do todo o persoal. Iso é de sentido común. Non se pode prestar un servicio de calidade sen os recursos humanos necesarios para poder facelo. En terceiro lugar, é necesario tamén abordar a modernización do servicio postal, adaptando aos novos hábitos de comunicación e ás necesidades reais da cidadanía. Nada ten que ver as necesidades actuais coa que eran hai 10-15 anos, sen que iso supoña a vez abandonar tamén o territorio. E, finalmente, votamos en falta nesta moción unha maior autocrítica por parte de quen, como o BNG, debera de ter capacidade de influencia no Goberno de España, aínda que todos sabemos que nestes momentos son unhas marionetas en Madrid, non abonda con prestar mocións, hai que asumir responsabilidades e actuar en consecuencia. En definitiva, dende este grupo reiteramos o noso compromiso coa defensa dos servicios públicos no rural lucense, pero tamén reclamamos, por parte do BNG, sobre todo, seriedade, coherencia e responsabilidade política. Moitas gracias. Señora Morandeira. Grazas, Presidenta. Bo día a todos e a todas. Ao mellor o sentido de voto desta moción con respecto ao Partido Socialista, o PSDG, xa lle dá unha idea ao señor Balado do que poderíamos facer se trae esa moción que nos acaba de preguntar, porque nós aquí defendemos os servizos públicos por encima de todo. Ante o goberno que sexa en Santiago, en Madrid ou en Bruselas. Eso é o que nos define e o que nos diferencia do grupo que temos enfrente, o PP. Tamén me alegro que o señor Santos reivindique o servicio de correos estatal nas parroquias, porque recordolle que o seu proxecto de lei que debatimos antes non fala para nada delas. Como está tan próximo ao señor Rueda, igual lle pode recordar para que os teña en conta nese proxecto de lei que debatimos, sobre o que debatimos fai un pouco.
Sin dúbida, é preciso traballar para garantir un servicio de calidade, especialmente moi importante no rural. E nos eso ímolo a reclamar sempre. Pero igual temos que analizar ben a orixe dos problemas, como ben dixo tamén o señor Santos. O que pasa que se lle olvidou mencionar que este problema que vimos arrastrando desde fai máis de 20 anos en Correos con un declive comenzou aló polo ano 2000-2003, cando o presidente de Correos era ese brillante xestor que aclaman sempre no Partido Popular que se chama Alberto Núñez Feijóo. Non sei se lle soa. Foi ese neoliberal de libro o que transformou esa empresa que era pública en sociedade anónima, según el, para que competise mellor no mercado. Pero ese xestor que era tan brillante que fixo esa transformación sen desenvolver ningún plan estratégico que en aquel momento lle pediron os traballadores e os sindicatos, ese decir, imos ao mercado a competir sen saber ben o que queremos facer, eso era o que fixo Feijóo, pois eso foi o que provocou que durante 20 anos esta empresa non fora capaz de salir dese déficit que tuvo, que por fin se arranxou neste pasado ano. É verdade que o Goberno duplicou o investimento anual en Correos, que ten pasado de 110 millóns a 250 millóns. Estás a desenvolver o Plan de Servicios de Interés Económico General con un investimento de 750 millóns para convertir as oficinas de Correos en ventanillas únicas da Administración para facilitar a prestación de servicios e solución de trámites aos cidadáns, especialmente no rural, que son que é unha das eivas que esta Galicia vaciada que temos que non ten servicio cerca. É verdade que debemos de utilizar esas oficinas de Correos para que poidan prestar todos eses servizos que fan falta. De feito, incluso as oficinas de Correos en algún caso fan un pouco de entidades bancarias. Eso non o fixo a Xunta de Galicia, que o que fixo foi premiar as entidades bancarias que pechaban oficinas no rural e incluso prestarlle locais públicos para que puxeran caixeiros, en vez de demandarlles que mantuveran esas oficinas abertas. Eso é o que defende o PP e o que nos ven aquí a dar leccións, de que non estamos a defender o noso. É verdade que hai as denuncias que se recollen nesta moción, son unha realidade. Se se vai ao propio portal de queixas e atención ao cliente de Correos, as queixas máis frecuentes na provincia de Lugo son falta de persoal, atrasos na entrega de paquetes, rutas de reparto, por exemplo, paralizadas na pastoriza. E, isto é o que hai que traballar e que hai que solucionar, e por eso este grupo vai apoiar. Están impulsadas sobre todo por Comisións Obreiras, que acusa ahora a empresa de incumplir un plan que pactaron no 2024. E di que Correos o ten mudado e está a facer unha reorganización salvaxe. Pois isto é o que hai que mirar, isto é polo que hai que loitar. Para o rural, para todos os veciños do rural é moi importante o servicio de Correos, moito máis importante que no urbano, e por iso nós imos a estar ao lado de todas as demandas e conseguir que este servicio, que sigue sendo un servicio público e que é a única empresa que está obrigada a prestar o servicio postal universal, siga a funcionar. Nada máis neste primeiro turno. Señora Castro. Sí, moitas grazas. Alégrome de escoitar o señor Santos poñerse de lado da defensa dos servizos. Solo por puntualizar un par de cousas, señor Santos, nós non somos socios de goberno do señor Sánchez, levámoslo dito moitas veces, temos un acordo de investidura, non de goberno. Facer autocrítica e ser responsables está moi ben, xa o facemos. Nós levamos levando estas peticións e estas demandas ao Congreso dende antes de xaneiro, levando estas preocupacións. Por iso nós non temos que facer autocrítica, nós estamos facendo o traballo que nos piden os cidadáns que fagamos.
Outra cousa é se vostedes o fan noutras ocasións. De todas formas, estou moi contenta de que se sumen a estas demandas. O que comentaba de que non comparte o ton alarmista, falaba agora a compañeira Marisol Morandeira, dunha reorganización salvaxe que denunciaba o Sindicato Comisións Obreiras. Ben, o que sí que nos chegou a nós por parte de outros sindicatos, dende a CIGA, é que dende Correos se están beneficiando as excedencias incentivadas a maiores de 57 anos para que incluso poidan pasar a outros corpos de funcionariado do Estado. Porque cando non haxa funcionarios, pode entrar o capital privado na Sociedade Anónima de Correos, que é unha nova forma de privatización. Iso é o que tamén denunciamos. E iso é o que non queremos que sexa. Queremos que sexa un servizo público de calidade que chegue a todas as esquinas e que non deixe tirado, sobre todo, as persoas que viven no rural. Porque, como estamos todos de acordo, o carteiro ou carteira é unha persoa de confianza, é unha persoa máis. Entón, pola miña parte, nada máis. Agradezo o apoio. Grazas. Señor Santos. Gracias, Presidenta. Señora Morandeira, xa me tardaba en que vostede fixera responsable a Feijóo. A única responsabilidade que ten Feijóo hai 23 anos é de salvar a Correos, señora Morandeira. Bueno, miren, señores do BNG, o problema desta moción non é o que di, que en boa medida, como dixen antes, compartimos, senón o que vostedes non fan onde realmente importa. E vostedes sí que son socios do goberno por a parte de atrás. Sí, vostedes apoiaron a este señor. Vostedes apoiaron ao señor Sánchez, que é o único responsable de que Correos este á deriva. Ali xa non fan tanta firmeza como fan aquí. Ali non se escoitan estas críticas con mesmo ton. Ali, señorías, dá a sensación de que prefiren non amosar a patiña, non vai a ser que lles tiren das orellas e lle saquen a teta da que maman. Porque, claro, teñen ao seu killer, o señor Rego, que, segundo vostedes, é decisivo, é determinante, imprescindible. Pero, a hora da verdade, cando se trata de defender estes servicios que estamos defendendo aquí, pois esa forza negociadora queda prácticamente en nada. Un deputado que está única, exclusivamente, a cobrar a nómina e ao que diga o amo, o señor Sánchez. E iso que sí que é un problema, porque non estamos falando de cuestións menores, estamos falando de veciños que non reciben notificacións, de persoas maiores que dependen do servicio postal e non lles chega ese servicio á casa, de traballadores saturados, e fronte a iso vemos que o BNG de Madrid silencio ou, no mellor dos casos, unha discreción moi pouco reivindicativa. Aquí non, aquí o discurso é moi distinto, un pouco máis duro, máis combativo, máis cómodo tamén, porque apenas ten consecuencias. E, mentres tanto, o goberno que vostedes, como digo, apoian, aínda que a veces lles fastidia que lles recorden, segue tomando decisións que afectan negativamente ao rural da provincia de Lugo. A política non pode consistir en ter dúas caras, unha reivindicativa en Galicia e a outra compracente en Madrid. Non se trata deso. E, precisamente, isto é un problema serio, que en do Grupo Popular non imos utilizar isto como unha excusa. Imos votar a favor, como dixen antes, imos facelo por responsabilidade, porque creemos na defensa do sector público, dun servicio público esencial como é este, pero que quede claro, o noso apoio non tapa nin xustifica a súa falta de firmeza onde realmente teñen capacidade, ou deberan de tela, xa nos queda claro que non é así, de cambiar as cousas. Se de verdade creen no que traen hoxe aquí, se realmente sinten os codores, como sou dicir eu, demostren onde corresponde, demostren en Madrid, porque en Lugo non precisamos de xestos que quedan en vacío, precisamos xestos que precisamente xeneren resultados. Por tanto, animos a que isto que traen aquí o recorden en Madrid e lles fagan caso por unha vez na vida e que isto non quede en papel mollado. Moitas gracias. Señora Morandeira. Grazas, Presidenta. Encántame que o señor Santos votara de menos que faláramos de Feijóo, porque desde a bancada do Partido Popular sempre se creen con dereito a sacar a colación todo o que pasou antes de que nos chegáramos aquí todos, pero cando se lle saca a eles sempre se sinten como ofendidos. O que non vale para os demais, os apoios que todo o mundo pode ter, que o BNG apoie concretamente algunha proposta de goberno do señor Sánchez, todo iso é moi criticable. Pero eu preguntaríame que se eses apoios que eles critican tanto cando son para os demais, que farían eles se tuveran oportunidade de telos para sí mesmos para lograr a presidencia da Diputación ou a alcaldía de Lugo, calquer outra alcaldía de calquer concello desta provincia ou incluso o goberno central.
A min, bueno, hai que ser un pouco tamén, non sei, facer autocrítica e ver que cando un critica o que din os demais non utilizar os mesmos argumentos, porque aquí oímos falar de Zapatero, dixo aquí o meu compañeiro Iván Castro, que facía moito que non salía no pleno, pero hoxe saliu. Sempre estamos oindo falar do que pasou antes, do que ven, do que... A eles non lles gusta que saquemos a relucir que foi Feijóo quen privatizou Correos. Eso é unha realidade. Gústenos ou non, que iramos oílo ou non, pero é unha realidade. Nós sí que defendemos os servicios públicos e sí que estamos aquí apoiando as mocións, sexa en contra de quen sexa ou implicando a quen sexa. Non nos importa facer que os gobernos do mesmo color que os nosos fagan por manter os servicios públicos nesta provincia que é eminentemente rural. Eso é o que nos fai distinto a vostedes e o que nos vai a seguir facendo aquí distintos, aparte de que nesa bancada sigue sen haber mulleres e aquí seguimos las tendo. Pero, bueno, esa é outra cuestión. Admitimos as críticas, damos explicacións e traballamos de cara á ciudadanía, pero cumpre ser xustos e recoñecer que ás veces as críticas xorden cando traballas para amañar os descosidos que outros deixaron atrás, e iso quedou aí nese lado. Porque, como noutros moitos casos foi o goberno progresista de Pedro Sánchez, eso que lle acaban de chamar o amo, o que traballou dende o primeiro momento para recuperar unha empresa pública histórica capital que o PP deixara fundir. E iso é unha realidade. E como noutros moitos servizos públicos síguense a manter porque tivemos un goberno progresista desde o ano 2018 que outro galo nos cantaría se durante a pandemia houbera gobernado o PP, sabe Dios con que alianzas. Así que nos imos apoiar esta moción porque nos sí que defendemos os servicios públicos no rural de Lugo. Gracias. Turno de peche, señora Castro. Grazas, presidente. Vexo aí a esta bancada e vexo o señor Santos e vexo o señor Balado, dúas persoas que acaban de votar dúas mocións unha tras doutra. O señor Santos defende os medios públicos porque lle estamos pedindo ao Goberno Central. O señor Balado non tanto porque a reivindicación era para a Xunta. Eu diría que teñen que poñerse de acordo cando den este tipo de explicacións. Mire, se o señor Rego non é determinante, se o señor Rego está aí só cobrando unha nómina, pregunto que fan o resto de deputados galegos do PP. Non cobrarán nómina, entón. Non cobrarán nada, estarán aí simplemente que encendo o sillón agardando a que lles ten que dicir Feijóo para votar se sí ou se non. Eu, por unha vez, alégrome de que vostedes se poñan do lado dos seus veciños e veciñas, benvidos e benvidas, xa era hora, e nada máis. Pola miña parte, nada máis. Moitas grazas, presidenta. Ben, procedemos á votación deste punto. Votamos a moción. Voto telemático a favor, o de Miguel Fernández a favor, unanimidade, queda aprobada. E pasamos ao punto número 13, neste caso unha moción do Grupo Provincial Popular relativa á modificación das ordenanzas fiscais reguladores das tasas por autorización de obras e outros aproveitamentos situados en zonas contiguas ás estradas provinciais e pola autorización privativa ou para o aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial. Señor secretario. A Comisión Informativa, por maioría, coa abstención da señora presidenta da Comisión, dona María del Carmen López Moreno, dos señores deputados e diputadas, dona María de Pilar García Porto, don Francisco Cajoto Casorío e dona Marisol Morandeira, representantes do Grupo Provincial Socialista, da señora diputada dona Iria Castro Fernández, representante do Grupo Provincial do BNG, e do deputado non adscrito don José Tomés Roca, acorda informar favorablemente a moción presentada e levala a pleno para a súa aprobación se procede. Señor Demetrio. Bos días. Moitas gracias, señora presidenta. Ben, despois de 2 horas de debate, de mocións, chegamos á quinta moción que tratamos nesta Diputación e, por fin, un asunto importante para os concellos da provincia, donde esta Diputación si ten capacidade executiva.
do resto de temas podemos estar debatindo, pero por moito que decidamos non vais sair de aquí máis que unha opinión, que está ben o debate político. Pero nesta ocasión, si é algo importante. Si é algo importante, e moitos dos aquí presentes somos alcaldes, é un tema que nos afecta aos nosos concellos. E trátase da modificación das ordenanzas fiscais reguladoras das tasas por autorizacións de obras e outros aproveitamentos situados en zonas contiguas ás estradas provinciais e pola autorización privativa ou para aproveitamento especial dos bens de dominio público provincial. Estas ordenanzas reguladoras teñen máis de 30 anos. A vixente foi aprobada inicialmente polo Pleno do 27 de xuño do 1994 e publicada o 6 de xullo do 94. E a ordenanza reguladora da tasa é do 1998. Un número importante dos expedientes tramitados pola Diputación Provincial de Lugo no marco destas ordenanzas fiscais corresponden a liquidacións practicadas a concellos con elevados importes por unha utilización, obra ou aproveitamento necesario para o ámbito das súas competencias municipais, promover actividades e prestar os servicios públicos que contribúen a satisfacer as necesidades e aspiracións da comunidade veciñal, nos termos previstos na Lei 785, reguladora das bases de réxime local. Moitas obras de abastecemento de auga, saneamento, alumeado público, pois están afectados por estas ordenanzas. En moitos casos, incluso, pois a tasa que se ven obligados a pagar os concellos supera o coste da obra en sí, co cal o que pedimos aquí é unha modificación destas ordenanzas. De feito, solicitamos directamente o establecemento de bonificacións, beneficios fiscais ou incluso modificar a ordenanza para establecer a non suxección destas obras tan necesarias para os concellos e, sobre todo, nun momento de dificultade para as arcas municipais. Simplificaría moito tanto as obras como eximiría aos concellos de ter que pagar estas cantidades. Consideramos que é algo importante, é algo que ten facultade este pleno para aprobar, supoñería tamén un guiño a todos os concellos da provincia, como digo, moitos daqui somos alcaldes, aféctanos e vemos como está supoñendo un claro conste. Supoñería tamén un cambio nesta Diputación para cumprir unha das finalidades que ten precisamente esta institución, que é o servicio e apoio aos concellos, sobre todo aos máis pequenos. Moitas gracias. Señor Cajoto. Gracias, presidenta. Bo día a todos os membros deste pleno, a todos os que nos siguen polos medios e a todos os medios de comunicación. Bueno, quedeime, a verdade, que como unha mona, precisamente, cando o señor Demetrio di que este é o único punto importante do plenario de hoxe. Parecerá que non lle parece importante a sanidade pública, non vamos falar da guerra, pero, home, a ordenanza das residencias, o anteproxecto dunha lei que nos vai a cortar ou atar as mans a liberdade desta Diputación, de calquera administración local, ou o plan de Deputación, creo que é suficientemente importante no pleno como para minusvaloralo hasta o punto de decir que o único importante é esta moción que traen vostedes hoxe a pleno. Por certo, son especialistas, e iso teño que reconocelo, porque é así, en traer mocións ou en traer cuestións cando xa se está traballando niso por parte deste goberno da Deputación. Pero fan o mesmo, se me permiten continuar e se poido falar sin ser interrompido, fan o mesmo cando se vai precisamente a rematar a contratación dunha obra. Xa están os pregos rematados, xa está a licitación, vamos ir reclamar aquí onde hai baches porque, bueno, o proxecto xa está redactado, pero intentamos engañar aos veciños con que foi gracias ao Grupo Provincial Popular, foi gracias a esa táctica do bache, gracias a iso, na última semana, fanse pliegos, redactase, licítase, adjudícase a obra. Algo inverosímil, pero vostedes intentan leválo a cabo para engañar a toda a veciñanza da provincia. Bueno, é curioso vostedes que faigan referencia a isto, por darlle dous datos. No ano 2024, respecto a estas tasas,
A Deputación recadou 83.536,01 euros, dos cales 19.440,01 euros correspondían a concellos. No ano 25, a Deputación recadou 55.058,60 euros, dos cales 23.669,05 correspondían a estas tasas dos concellos. Espero que cando o señor Demetrio se refire a tasas que paga por encima da execución da obra, o cal non é, espero que sexa unha exageración ou digamos, un recurso literario que fai na súa exposición, non é menos certo que temos aquí tasas para falar no segundo punto de intervención respecto ao que corresponde á Xunta de Galicia. Pero quero resumir esta primeira intervención no que lle digo. Os servicios técnicos están traballando neste punto. Esta é unha moción, evidentemente, fala de tasas de marcado interese económico, no cal, como vostede ben sabe, para traer calquera modificación de tasas fai falta un informe e, evidentemente, agradecemos todas as propostas, veñan de quen veñan, señan do grupo que sexan, por suposto, do grupo provincial popular, pero o momento, cando menos, é curioso e retrataos na súa forma de actuar. Moitas gracias. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, eu moi brevemente vou compartir a reflexión que fixo o señor Cajoto de tildar que este é o punto máis importante deste pleno. Home, para gustos colores, decía o outro, pero un impacto de uns 20.000 euros anuais nos concellos repartidos entre os outros concellos, se falamos do plan de diputación ou de outras cousas que se aprobaron aquí, home, a consideración do que é máis importante e menos, vostedes ríanse co tema de que copian o traballo tal, vostedes sabrán cal é a súa maneira de traballar e se así lles vai ben e lles gusta, pois perfecto, pero o que sí, esta moción é tan importante que vale para pouco, digamos, porque dixe unha realidade que este pleno ten as competencias para cambiar unha tasa, pero non o ten unha moción. Unha moción, dá igual o que votemos aquí, que non modifica as tasas. Por lo tanto, explicoulle o señor Cajoto, para cambiar un prezo público unha tasa hai que facer un estudio e traer unha proposta feita polo goberno a este pleno. Por lo tanto, volvemos ao tema da importancia deste punto, se é moito, se é pouco, e despois, home, a min gustaríame ver que obra pagou máis de tasa que de execución, porque se entre todos pagaron 20.000 euros, non sei que obra que fixeron, unha obra de 3 euros, porque, home, está ben que o poñan, e se se produciu de verdad, gustaríame velo porque teño xa a curiosidade dese dato, porque sería chamativo. Por lo tanto, eso, eu non o pondría como punto máis importante deste pleno e nada máis o que lles dixe o señor Cajoto. Señor Salgueiro. Gracias. Eu non me expliquei ben ou non me entenderon ben. Eu non dixen que fora o punto máis importante do pleno. Dixen que despois de 4 mocións, esta moción é a única na que se trataba algo executivo desta Diputación. Por iso, das 4, eu considero importante. Non dixen que non considerara importante o resto, que se pode debatir e está ben debatir, pero que é a única na que esta Diputación ten competencia executiva. A única, das 4 mocións. Non falei do plan único, que non foi unha moción, creo recordar. Non pedimos máis que o apoio, se xa se está traballando, non creo que haxa ningún problema en apoiar esta proposta, non? Pero si me chama a atención o que di o señor Castro, que dá igual o que se vote. Como dá igual, como é unha moción, dá igual. Aquí podemos estar falando, podemos aprobar, dá igual. Iso é a importancia que lle dá vostede ao pleno, aos debates do pleno e aos acordos que se tomen aquí no pleno. Non? Dá igual. Podemos falar do que seña, que é igual. Despois xa faceremos o que nos dé a gana. Iso é a importancia e o respeto que se ten
a este pleno. Ben, simplemente pedimos, bueno, a aprobación, pero pedimos tamén outra cousa importante, xa que esta proposta está aprobada xa nesta corporación, está aprobada neste pleno, no pleno ordinario de decembro do 2015. Modificar ambas ordenanzas. Unha delas modificada xa fai máis de 30 anos e outra aprobada fai máis de 27. Está aprobado. Está sin cumplir ese acordo plenario. Pedimos que cumplan o acordo plenario. Nada máis. Está aprobado. E explicar por que non o cumplen. Se xa se está traballando, bueno, non sei se é que levan os 30 anos traballando ou desde o 2015 que houve ese acordo traballando para a modificación. Non o sei, serían 11 anos traballando para poder facelo. Simplemente pedimos eso, e quero me referir, agora simplemente para rematar, a unhas palabras da señora Pilar García Porto, que dixo, vostedes fan discursos, nós facemos xestión. Fagan xestión neste punto, fagan xestión. Tamén outra, en todos os plenos recuperan asuntos que se remontan á señora Candia. Tamén é verdad. Isto foi aprobado ca señora Candia, cúmplano. Gracias. Señor Cajoto. Grazas. Bueno, señor Demetrio, teño que dicirlle, en este caso, estar completamente de acordo co compañeiro Efrén, pero que se se trae unha moción de contido económico, sin o seu informe, se non se fai unha proposta de goberno, non é efectiva nin é executiva. Eso entendémolo todos os que nos dedicamos á xestión municipal. E vostede tamén o entende. O que pasa é que quere esconder, e quere obviar, e quere pasar diso. Pero vamos falar de verdade, non? Estamos falando que no ano 2025 a Deputación de Lugo recaudou aos concellos 23.669,05 euros aos concellos. Vou falar do meu concello porque é o que máis coñezo. Nos últimos anos, colla calquera deles, entre 90 e 120.000 euros anuais me recauda Portos de Galicia por ocupar a esplanada portuaria para asuntos como unha depuradora de augas residuais ou unha piscina municipal. Levamos agardando por esa transferencia de terreos décadas, pero que resulta que nun só concello recauda Portos de Galicia 3 veces máis que a Deputación en toda a provincia. E iso danos idea un pouquiño do que estamos falando e desa enorme importancia e relevancia o fundamento desta moción, que non lla quito, pero poñámola en contexto de verdade. O Augas de Galicia. Sabe canto cobra Augas de Galicia por limpiar un leito que en suelo rural, saberá vostede, en suelo rústico, é competencia de Augas de Galicia? Pois Augas de Galicia cobralle aos concellos, precisamente no seu concello depende de Augas de Galicia, outros dependerán da Confederación Hidrográfica do Miño-Silo da Cantábrico Occidental. Cóbralle aos veciños ou aos concellos a calquera 39,88 euros por limpiar algo que é da súa competencia. Ou por talar unhos árboles en zona de servidumbre 129,31 euros. O cal tamén debería corresponderlle a Augas de Galicia. Estas son as realidades. Podemos falar das tasas por tirar unha rede de abastecemento de saneamento nas carreteras da Xunta de Galicia, que estamos a falar de 1,73 euros o metro no caso de tuberías de abastecemento, de 4,37 euros o metro en tubería de saneamento. Eu non lle quito nin lle dou a razón as demandas, pero, home, decíano antes, non? Que bon sería que defendéramos a administración local tamén ante proxectos de lei tan devoradores coas competencias propias e impropias. Que bonito sería que defendéramos a administración local. Que mundo idílico e cantos dereitos poderíamos obter os concellos se así fora. Se todos tivéramos o mesmo impulso que nos move, que é a administración máis cercana ás nosas veciñas e veciños. Señor Castro. Grazas, señora presidenta. Ben, eu non lle saquei a importancia á moción, nin dixen que non tuvera importancia. O que dixen é que vostede decía que tiña capacidade executiva e non é certo. Ten capacidade executiva este pleno, pero non a moción. Por aprobar esta moción non se derrogan nin se bonifican as tasas aos concellos, e iso sabe vostede perfectamente. Sabe vostede perfectamente. Por lo tanto, hai outras formas de traer isto que non sea unha moción. Vostedes deciden traer unha moción e a mí pareceme ben, pero podo opinar sobre eso. Ten importancia ou non a ten? Bueno,
tenna porque o Goberno está traballando en modificalas para beneficiar os concellos, pero tamén ten a importancia relativa no tocante ao total, porque se non ano recaudamos 20.000 euros repartidos, como comprenderá, non depende a bonanza económica desta Diputación de que esta ordenanza se bonifique ou non. Por lo tanto, bueno, pues está ben que copien o traballo da Diputación para traerlo en mocións, é o seu modus operandi, xa máis veces se ten falado e seguirán facendo. Bueno, cada un, xa digo, cada un ten o libro de traballo que lles parece, e a vostedes se parece que pode funcionar. Bueno, nos creemos que se podería facer de outra maneira e, sobre todo, eso, eu creo que hai que ser realistas e non enfadarse cando lle dicen que, aunque se aprobe a moción, non modifica a taxa, e esa é a realidade. Señor Salgueiro, turno de peche. Ben, home, está claro, xa sei que o Pleno non ten capacidade executiva, por eso nos diriximos á Diputación, que é quen a ten, o organismo de goberno, a través desta moción. Que bonito sería que defendéramos a administración local, evidentemente. Non podo dicir que como alcalde non podo dicir que non defendo a administración local. Todos os que estamos aquí deberíamos facelo. Teñen unha oportunidade de demostrarlo con feitos neste momento. E poñolles un exemplo para rematar. Pedíame un exemplo, teño aquí, diante de min, unha autorización solicitada polo Concello de Sober para unha canalización soterrada, é un cruce dunha carretera da Diputación, taxas 8.668,40. É un aval que hai que depositar de 21.090 euros. 21.090 máis 8.668 de taxa. Ese é un exemplo de unha obra. Ben, temos a oportunidade de votar polos concellos. Moitas gracias. Ben, procedemos á votación desta moción que é o punto número 13. Voto telemático en contra. Miguel Fernández en contra. Son 25 votos emitidos, en contra son 13. Sí, ¿no? Queda rexeitada. Ben, pasamos ao seguinte punto da orde do día, é o número 14, é unha moción do Grupo Provincial Popular para rexeitar condutas de acoso e ocultación por parte de cargos públicos e afastar das institucións a calquera representante político acusado de delitos contra as mulleres ou de encubrilos. Pásolle... Sí, hai unha proposta de emenda de engádega por parte do Bloque Nacionalista Galego. Para rexeitar condutas de acoso e ocultación por parte de cargos públicos e afastar das institucións a calquera representante político acusado de delitos contra as mulleres ou de encubrilos. Pásolle a palabra ao señor Ameijide. Moitas gracias, presidenta. A verdade é que a votación que acabamos de ver escenifica perfectamente que todo cambiou na Diputación para que todo siga exactamente igual. Igual que este caso que vamos a falar agora nesta moción, volvemos a traer a este pleno este caso que non nos gustaría ter descoberto, nin visto, nin, sobre todo, que non houbera ocurrido ou acontecido en ningún momento nesta institución, nin en ningún outro lugar, pero que non nos queda outro remedio que volver a poñer de manifesto esa estrategia do Partido Socialista de intentar blanquear todo o que aquí pasou, normalizar o que non é normalizable, lavar a cara ou intentar normalizar o acoso sexual. En unhas semanas debatemos e reprobamos neste salón de plenos a José Tomé, o expresidente desta Diputación, e dende entón todo cambiou, pero a peor. Todo cambiou a peor porque todo o que seguimos coñecendo deste caso cada vez é máis turbio, cada vez é máis preocupante, cada vez é máis sospeitoso. O pasado 9 de decembro sobresaltábamos con varios casos que salían nun medio de comunicación, nun programa de 4, onde se falaba de varios casos de presunto acoso sexual por parte do presidente, por aquel entonces, desta Diputación Provincial. Tivemos que ver ou soportar diferentes versións do Partido Socialista, ata 4, contei eu, dende eso non pasou, ata todo se vai a calar,
aclarar, perdón, todo se vai a calar, foi a última. Pero non sabíamos nada e ao final, a versión final foi sabíamos todo e tapámolo. Mesmo o secretario xeral do Partido Socialista en Galicia, o señor Gómez Besteiro, quitou a palabra presunto, que eu sempre utilizo porque respeto a presunción de inocencia, pero o secretario xeral do PSDG, o señor Besteiro, dixo directamente acosador. Eu sempre intento ser respetuoso. Gústame que sexan comigo, eu uso no cos demais, pero evidentemente hai que non quiso utilizar esa palabra. Agora temos a certeza tamén, despois destas semanas, de que no Partido Socialista sabían, coñecían perfectamente de primeira man esta situación. Hoxe temos que pedir que se aparte da política ao señor Tomé, de forma fulminante. Temos que pedilo porque foi el o que pedía que se apartasen a outras persoas que estaban exactamente na mesma situación que el. E agora o único que pedimos é que el se aplique a sí mesmo a súa propia vara de medir. Non pode ser que non se aplique o que el mismo pediu para os demais neste salón de plenos sentado onde hoxe está a presidenta Carmela López. O Partido Socialista teno que apartar, pero apartar de verdade. A presidenta teno que apartar, pero apartar de verdade. Apartar de verdade no poder de decisión desta Deputación, onde sigue tendo un poder de decisión clave e vital. Apartalo de verdade do Concello de Monforte, onde sigue gobernando cos votos do Partido Socialista, onde sigue sendo alcalde cos concelleiros do Partido Socialista, onde sigue defendendo as siglas do Partido Socialista, onde o Partido Socialista se nega a facer unha moción de censura sabendo que ten os votos do Partido Popular a disposición dende hai semanas, e hoxe reitero que siguen a disposición, de poñer o alcalde do Partido Socialista que queiran en Monforte con tal de apartar a Tomé. Pero non queren, porque prefiren seguir tendo a unha persona investigada por acoso sexual. Teñen os votos do Partido Popular, síguenos tendo encima da mesa e teranos mentres non aparten a esta persona do goberno. E como digo, isto non é algo contra José Tomé como persona, isto é algo porque políticamente, evidentemente, hai que aplicar a mesma norma, a mesma vara de medir que el pedía aos demais, e que vostedes pedían aos demais. Pero claro, tiñan coñecemento, e agora miro para a señora García Porto, e penso na señora Lara Méndez, que coñecían dende hai meses esta situación de primeira man, que tiveron coñecemento oficial, que falaron ca nai da víctima, que recoñeceron que o sabían e que non fixeron nada. Tamén elas deberían facer unha reflexión. Tamén o seu partido debería facer unha reflexión sobre vostedes, de como dúas mulleres que se erixen en feministas atenderon esta situación cas frases de que queres que fagamos? Xa sabes como é, a hipoteca hai que pagala. Isto é o que tivemos que escoitar e ler nos medios de comunicación, algunha das perlas que escoitamos do Partido Socialista, que mentres o Partido Socialista prometía asistencia xurídica e psicolóxica, pero que non facía nada despois. Isto é o comportamento que tuvo o seu partido. Por iso, hoxe aquí, alto e claro, pedimos condenar esa actitude, apartar da política a que non merece estar na política, porque él mismo dixo que estaba inhabilitado para elo, e pedimos que sexan coherentes. Señora García Porto. Bueno, señora Meijide, vostede, aparte dunha falta de traballo evidente e falta de rigor, ten unha gravísima mala fe. Maldade, diría eu. Mire, vostede non trae esta moción aquí porque lle preocupen nin o máis mínimo a violencia machista, o acoso sexual ou que lle preocupen as presuntas víctimas. Vostede repite unha moción, repite falsedades, porque ante unha aparente defensa das mulleres o que teñen é unha operación política do Partido Popular en marcha, as que xa nos teñen moi afeitos nesta provincia. E ademais hai que dicilo claro, o PP non lle preocupa a lacra do acoso que sufrimos as mulleres e algúns homes. O Partido Popular ven a facer política coas víctimas, non ven a preocuparse polas víctimas. Se algo queda claro lendo esta moción é que non buscan solucións, buscan titulares, buscan sinalar e buscan manchar, como suelen facer habitualmente. E fano, ademais, utilizando unha temática extraordinariamente grave a nivel social. Neste tema hai algo que para nós é irrenunciable: tolerancia cero
ante calquera comportamento de acoso ou violencia, especialmente contra as mulleres. Sempre e sen matices, señora Meijide, sempre e sen matices. O Partido Popular, ningún de vostedes pode decir o mesmo. Pero tamén hai outro principio básico nun Estado de Dereito, o respeto aos procedementos, ás garantías e á xustiza. E tampouco poden decir o mesmo os señores do Partido Popular, señora Meijide. En esta provincia tamén o sabemos ben. Vostedes aquí mesturan todo, confunden, retorcen, porque nesta moción fan afirmacións moi graves. Falan de encubrimento, falan de inacción e de complicidade. Iso é falso. Non é serio, porque saben perfectamente que hai procedementos en marcha, saben que hai actuacións que non son públicas e saben que hai límites legais que impiden facer o que vostedes pretenden e o que vostede acaba de dicir, dirixíndose á presidenta e ao Partido Socialista, señora Meijide. Vostede sabe que hai límites legais que o impiden, señora Meijide. Pero, bueno, eu creo que agora o Partido Popular prefire deixarse levar polos cánones de Código 10 e vexo dentro de pouco a vostede nos platós de televisión porque creo que lle gusta máis o amarillismo na comunicación que a política, señora Meijide. Evidencia as súas redes sociais. O máis grave é a utilización política dun tema tan sensible, señora Meijide. Como socialista eu coñezo ben as mañas do Partido Popular e do populismo, pero como muller indígname profundamente a súa actitude e por eso, entre outras cousas, son e declárome abertamente socialista, señora Meijide. Porque nós sí condenamos abertamente calquera conducta de acoso, sí defendemos as víctimas sempre e sí actuamos con responsabilidade institucional. Non imos a participar en xogos políticos que trivializan sobre algo tan serio, señora Meijide. A loita contra a violencia machista non pode ser un campo de batalla partidista, alo menos non para nós, señora Meijide. Vostedes actúan sen rigor e sen responsabilidade. Claro que nos van a contar cando empezan a súa moción facendo referencia ás afirmacións de Código 10, señor Meijide. Non veñen a defender as mulleres, non veñen a defendernos, claro que non, señora Meijide. Veñen a atacar o Partido Socialista e o BNG. Por qué? Porque gobernamos nesta institución. Señora Meijide, nin máis, nin menos. E iso vese claro dende a primeira ata a última liña da súa moción. Non imos a entrar na súa estrategia partidista de desgaste ás persoas, que é o que están pretendendo, nin de señalamentos, señora Meijide. E se realmente queren combater esta lacra, o consello que lles podo dar é que o fagan con propostas serias, non facendo seguidismo do amarillismo comunicativo. Estamos ante unha nova operación do Partido Popular contra líderes do Partido Socialista. Xa sabemos que ben traballan eso, señora Meijide, sabémolo ben. Sabémolo dende a época de Candia, cando todo contrabesteiro a costa do que faga falta, incluídos os autonónimos que levaron ao xulgado, señor Meijide. Pero, mire, no Partido Socialista, primeiro, escoitamos, segundo, atendemos a quen quixo vir a falar, animouse a denunciar, preservouse o anonimato da víctima, en definitiva, fíxose canto a lei permite e do xeito ordenado e correcto. Señora Castro. Grazas, presidenta. Comezaba o señor Meijide a súa exposición dicindo que o gallá non tiveramos oído falar deste caso. Nin deste caso, nin de ningún outro, señora Meijide. Aquí vimos a condenar a violencia machista en todas as súas formas, en calquera caso, veña de onde veña. E dende o Bloque Nacionalista Galego non facemos outra cousa que estar sempre, en todos os casos, en contra da violencia machista, porque non nos van a encontrar noutra posición que non sexa de apoio e respecto polas víctimas. Respecto sempre. Porque vostedes confunden a palabra respecto ca utilización carroñera dun caso de presunto acoso sexual co apoio ás víctimas, e non é exactamente o mesmo. Díganlle entón a presentadora de televisión, presuntamente víctima dun caso de acoso, que vostedes filtraron o seu nome para poñela no foco, para quitar do foco que o seu exconselleiro estaba sendo denunciado, para poñela a ela. Así, estou lendo a súa exposición de motivos e xa vexo que minten sen ningunha vergoña.
Por exemplo, ca afirmación de que José Tomé seguiu a presidir a institución provincial, as xuntas de goberno e o pleno da Deputación co apoio dos deputados do PSOE e do BNG, porque saben que non é certo. Porque dende o día de decembro, dende o BNG manifestamos que tiña que dimitir, fomos o único partido que actuamos con contundencia dende o minuto 1, porque cando aínda vostedes estaban pensando se pedían explicacións ou que era o que facían, nós xa pedimos a súa dimisión e non compartimos ningunha xunta de goberno con señor José Tomé desde ese momento. Minten tamén cando din que dende o BNG negociamos a formación dun goberno con José Tomé. Dende o BNG non temos nada que negociar con José Tomé, nos negociamos con o noso socio de goberno que é o PSOE e é o PSOE a quen lle pedimos que lle exixa a súa acta. Fixémolo despois de apartalo do goberno da Deputación e voltámolo a facer a comezos de mes cando soubemos que había unha querella na Fiscalía. Por respecto á persoa denunciante, por respecto á cidadanía, por respecto á política e por respecto ás institucións. Dende o BNG non aceptamos leccións do PP en ningún ámbito, en absolutamente ningún, nin en feminismo, nin en moralidade, porque non sei se lle sona o nome de Baltar, un expresidente da Deputación que a día de hoxe está nun retiro dourado no Senado, de quen temos audios ofrecendo sexo a cambio dun posto de traballo na Deputación de Ourense. A ese home vostedes non o afastaron das institucións, mandaron a outra, diferente, eso sí, sacaron da comunidade, pero siguen nas institucións. Era como un premio a algo. Señora Mejide, eu pregunto a vostede, condena vostede que o PP, o partido que representa, lle dera un posto no Senado a un señor como Baltar? O señora Mejide parece que non está. Moi ben, o señora Mejide non condena o premio ao señor Baltar como era de esperar. Entón hai vítimas de primeira e vítimas de segunda. Cal é o feminismo que practica o Partido Popular que diferencia presuntas vítimas, señora Mejide? Onde estaba o feminismo do PP cando permitiron que Baltar fora escollido líder provincial? En decembro, cando falamos deste mismo tema, vostede díxome que non facía falta ir 10 anos atrás, non facía falta cambiar de provincia, pero que o machismo e a violencia contra as mulleres está en todos os lados, permea a sociedade. E o que temos que facer dende a política, dende as institucións e dende os partidos políticos é armar unha fronte clara contra a violencia machista. Así que non veña a pedir ningún tipo de explicación ao BNG porque nós temos moi claro a nosa condena a calquera tipo de violencia machista. Pero o PP está claro que non, porque unhas víctimas condena a violencia contra algunhas víctimas e contra outras non. Esta moción que temos aquí é unha clara utilización de casos gravísimos para chegar ao poder. Non é unha defensa das mulleres, non é ir en contra da violencia machista. Así que eu pídolles que se queren de verdade poñerse do lado das mulleres en contra da violencia machista, que fan o que teñen que facer dende as institucións que gobernan, neste caso, a Xunta de Galiza. Nese caso, nós estaremos con vostedes. E, de feito, acabamos de presentar, que xa teñen vostedes, unha proposta de enmenda de engádega para condear a todo o mundo, sexa dun partido ou sexa doutro, sexa de calquera formación política. Hai que condenar calquera tipo de presunto caso de violencia machista e apartar a estas persoas de maneira inmediata dos seus cargos e funcións políticas. Pero a todos e a todas, por igual. Grazas. Señor Tomé. Moitas gracias, señora presidenta. Señora Mejide, son inocente. Que lle quede claro desde o principio. Eu xa sei que vostede está obsesionado comigo. Eu estou aquí presente de corpo e alma. E seguirei estando, se Dios quere. E vai asumindo, e non rabee. Señora Mejide, despois de coñecer a vostede durante case 7 anos, xa sabía que políticamente non aporta moito, como hoxe podemos comprobar, non é nada útil, só despotrica do que non sabe, como quedaba de manifesto cando eu presidía esta institución e lle rebatía as súas mentiras e usted falseaba datos e quedaba en evidencia. Desde logo a educación non é o seu. E trae aquí a mesma moción que onte se debatiu no Concello de Monforte. A mesma. Por tanto, non lle importa moito. É tipo. Para debatir en política non hai pior cousa que un indocumentado como vostede. Incluso cando busca baches que apunta do zapato ou utiliza unha pala de mau para sacar un autobús dun bache. Como chiste de Cantinflas queda moi ben, pero como realidade a verdade é que queda nefasto. Mire, nunca pensei que vostede fora tan mala persoa. Que só ten intención de facer dano.
ten intención de facer dano, a sabendas de que minte, porque usted sábeo, o PP sábeo, como fixo hoxe aquí, pois falando da sentencia de Suplusa, mentía claramente, dá igual. Vostede mente da mesma maneira, ou con a mesma tranquilidade coa que respira. Acusa aos demais, pero usted para poder seguir sendo asalariado da política, porque outro traballo non lle conozco. E vostede está ás órdenes da súa ama, eu non. Vostede mesmo acusou aquí a don Pablo Rivera non fai moito tempo deso, cando era mentira, porque don Pablo Rivera sí que ten unha profesión. Mire, señora Mejide, vostede é un profesional da mentira política. Cando minte, ponse como un cromo, só hai que mirar para vostede, como un cromoplasto. Vostede sí que se comporta como un acosador político, porque sabe que todo isto é unha patraña, é unha montaxe política de varias colaboracións de ámbito lucense e galego. E vostedes sábeno e non son alleos. Repito, non son alleos. Vostedes saben que todo isto vai acabar en nada porque nada hai. Nada hai. E non confunda víctima con denunciante. Non é a mesma cousa ser víctima que ser denunciante. Vostedes saben que todo isto vai acabar en nada porque non hai nada e Roma non paga a traidores. Que a velos hailos. Pero os traidores nunca tiveron un futuro moi longo e a historia suele repetirse. Non olvide que vostedes, como PP, non son alleos a reunións previas, a facer de mensaxeiros ou de chamadas telefónicas ou de outras colaboracións. Agora é o tempo da xustiza, señor Mejide, e cando haxa unha sentencia firme e todo se aclare, xa darei todos estes datos. Vostede practica a política do embudo ou da viga no ollo alleo, pero olvídase da palla no seu ollo. Que decía vostede, como decía aquí a señora Castro, de Baltar? Que aí si había probas e archivouse. Que dixo vostede o señor conselleiro de Pesca? Calou, non dixo nada. Sabe vostede que decía eu? E pode miralo nas declaracións de respecto á presunción de inocencia do señor conselleiro. E só critiquei ao señor Rueda porque conocía a denuncia desde febreiro e calounos todo o mes de maio. Iso foi o que eu lle critiquei ao señor Rueda. Señora Mejide, isto vai acabar, como dixen, como non tiña que haber empezado. Pero, señor Mejide, que opina vostede do alcalde de Móstoles, do Partido Popular? Que si hai mensaxes, que si hai audios, que o PP o sabía de fai 2 anos. Pois mire, eu vou respetar a súa presunción de inocencia mentres a justicia non fale, porque é un dereito constitucional. Ustedes que defenden tanta Constitución deberían saberlo. E o señor alcalde de Móstoles fixo unhas declaracións no pleno que eu lle vou a ler algunhas delas no segundo turno porque no primeiro non me vai a dar tempo. Pero quería dicirlle tamén que dixo o señor Ayuso. O señor Ayuso dixo que era completamente inocente e indefenso, que está un caso fabricado, que é para desprestixiar ao PP, que Pedro Sánchez quere reventar o Concello de Móstoles, rechaza os xuicios mediáticos e dice textualmente que non cuenten con nosotros para desguazar la vida de unha persona, con lo que considera condenas públicas sin sentencia judicial. ¿Qué dice el señor Feijóo? Hombre, que apoya al alcalde de Móstoles la elección del PP. Eso dice el señor Feijóo. ¿Qué dice el señor Rueda? Y se remata el primer turno. Dice, no voy a tratar como culpable a que la justicia no ha declarado culpable. En el segundo turno continuaré. Señora Mejide. Señor Tomé, por fin sacou a patiña. Sabe que opino do alcalde de Móstoles? O mismo que de vostede. Que si realmente fixo o que se lle acusa, deben acabar donde deben acabar. O mismo que vostede. Sabe que opino que debe facer vostede? O que vostede lle pedía aos demais. Como lle pediu o señor conselleiro de Pesca que dimitise de forma fulminante. O que lle pedía vostede, o señor Villares, fago, porque el tivo, polo menos, a capacidade de facelo. E hoxe está liberado pola xustiza. O que vostede non está. Porque vostede está agora mesmo sendo investigado por presunto acoso sexual. Vostede aquí non veña a dar leccións de ningún tipo. Vostede dime a min que non estou aquí, que carezco de educación. Mire, sabe do que non carezco? De respeto ás mulleres. Que é do que se lle acusa a vostede. De ofrecer postos de traballo a cambio de sexo. Eso é do que se lle acusa a vostede. Vostede ven aquí a dar leccións de que? De que? Vostede se caeu como caeu, e polo que fixo. E polo que fixo durante moitos anos de exercicio de vida pública.
Porque de vostede fálase o que se fala dende fai demasiados anos. E hasta aquí podo ler. Por tanto, aplíquese o mismo que lle exixía aos demais. Vostede pedía cabezas, pedía dimisións, dimita vostede. Se ten vergoña, se ten coherencia. Vostede está sendo investigado por algo asqueroso, noxento, e non está en calidade de estar en ningún cargo público. Vostede criticaba o presidente Rueda porque decía que tiña coñecemento. Coñecemento tiña esta señora, que facía meses que sabía que vostede estaba investigado, que vostede está sendo acusado dun caso de presunto acoso sexual e non fixo nada. Dígalle a ela que é indigno que fixo. Dígallo, como lle acaba de decir o señor Rueda. Pida coherencia. Pero está dicindo o BNG que vostedes foron contundentes. Contundentes con que? Non iban a xuntas de goberno? Non, negociaban nos pasillos. Negociaban os pasillos como seguir nesta Diputación pisando moqueta e telo sentado á súa esquerda, cogobernando con el. Cogobernando. Porque sin eles non poderían estar no goberno. Señora Castro, vostedes son socios de Tomé. Socios do machismo. E se quere, señora Porto, eu fagolle unha pregunta moi clara. Vostede cree que unha muller que ten coñecemento do que tiña coñecemento vostede non debería dimitir? Non debería haber denunciado? Non debería estar apartada desto? Vostede cree que unha muller que fala canai dunha víctima que escuita o que escuitou, e escuitamos todos, que a Fiscalía ve indicios de delito e vostede non fixo nada, máis que decir, xa sabes como é. Como é, xa o sabemos todo. Como é, acabo de demostralo agora. Non están legitimados para falar de nada. Taparon o machismo e o acoso sexual e hoxe demóstrano. Señora García Porto. Señora Meijide, como se atreve vostede a poñer na miña boca palabras? Estaba escoitando. Quen llo contou? Non foi así. Minte. Jamás pronunciei esas palabras. Jamás dixen xa sabes como é. Escoitei a esa persoa e animeina a denunciar. Non a ela, a súa filla ou a quen tivera probas, porque a min nunca máis trouxeron, señora Meijide. Nin podería denunciar, ainda así. Xa lo expliquei no outro pleno, supoño que tomaría nota. Mire, hai que respetar os feitos, hai que respetar os tempos, a presunción de inocencia, a legalidade e os recursos da xusticia. Sí ou non, señora Meijide? Sí ou non, señora Meijide? Contéstame. Hai que respetar ou non? Agora estamos no tempo da xustiza, señora Meijide. E voulle dicir outra cousa, porque vostede lanza acusacións como quen tira a cucharilla no río. Igual. Mire, o coñecemento que eu tiña non era real. Había escoita, había ánimo a que se denunciara se iso era así e tiñan probas de que así fora, pero en ningún momento houve o mesmo grau de coñecemento nin a mesma situación que tuvo o seu presidente Rueda, a súa dona, a señora Candia e vostede mesmo, e moitos membros do Partido Popular, do que sucedía co conselleiro de Pesca, co señor Villares, que tiña unha denuncia ante a xusticia, que vostedes a encubriron durante meses. Denuncia ante a xustiza, non conversas. É moi diferente, señora Meijide. E agora veñen aquí a exigirnos a nós o qué? Noxo sinto eu, como muller, de homes como a vostede, que utilizan as mulleres que poden ser víctimas de acoso ou violencia de xénero para sacar rédito político, señora Meijide. Noxo é o que sinto, porque é verdade que non todas as mulleres temos o altavoz que teño eu, e non todas as mulleres temos o mesmo ánimo nin as mesmas ganas de defendernos que teño eu. Pero eu teñoas, e vou loitar contra vostedes e as mañas do PP con todas as que teño e as que me quedan, que son moitas, señora Meijide, moitas. E todo canto leva feito o Partido Popular para chegar ao poder nesta provincia quedou en nada. Por que? Porque o público non perdoa. Son mala xente, están instruídos por malas persoas, todos os que están aí sentados. Para qué? Para intentar ter a Diputación de Lugo, señora Meijide. Para iso, a vostede podo entendelo, porque moito máis non lle queda, como a todos os voceiros que pasaron por aquí, salvo a señora Candia, que foi premiada, igual que Baltar e igual que outros. Por qué? Por traballar en oscuro ante a xustiza, con autoanónimos.
Señora Meixide, Señora esa García é a Ponte. realidade. Señora Castro. Grazas, señora presidenta. O señor Meixide antes negouse a condenar a acción do seu partido no caso Baltar. Eu pregúntome se van a aceptar a emenda de Engádega ou non. Señora Meixide. Moi ben. Bueno, falaba tamén de que somos socios do machismo. Socios do machismo. O machismo é unha palabra moi ampla, señora Meixide. Nós xa lle dixen que desde o minuto 1 fomos críticos. Exiximos a dimisión do señor Tomé. Exiximos ao PSOE que entregue a acta. No BNG tamén facemos autocrítica e intentamos que o feminismo sexa unha igualdade real entre homes e mulleres, pero non se utiliza o feminismo como arma arroxadiza, señora Meixide. Tamén me sorprende que o señora Meixide nos fale de socios do machismo cando son vostedes precisamente quen están negociando gobernos de 3 comunidades autónomas con Vox que nega a violencia machista, señora Meixide, e todos vostedes son dese mesmo partido político. O feminismo é iso que che empuxa que che dea vergoña non ter ningunha muller na bancada dos deputados porque, dende o PP, débese considerar que ningunha concelleira suficientemente válida para estar aí sentada. O feminismo é iso que che empuxa a loitar pola igualdade real dende a escola, porque aí onde formamos os homes de mulleres, pero no canto diso eliminan a materia de igualdade. Verdade? Porque para qué? Tamén eliminan a Secretaría Xeral de Igualdade, porque para qué? Tamén se recorta 1 millón de euros en orzamento en materia de violencia de xénero nos orzamentos de 2026, porque para qué? E despois veñen a dicirnos que somos socios do machismo. Señora Meixide, machismo é o que fan vostedes de forma estrutural desde as administracións que gobernan, señora Meixide. Dende o BNG xa lle dixen que estamos de acordo cos 2 primeiros puntos de acordo, pero non nos vale que o do terceiro só se dirixa a dirixentes do PSOE, porque xa lle dixen que o machismo é algo estrutural. E se vostedes, dende o seu partido, non son capaces de condenar un caso como o de Baltar ou o de Villares, a acción do seu partido político, é que non están a favor do feminismo, que non están en contra do machismo, que están revalidando esas actitudes machistas. Ocultárono durante 4 meses o caso de Villar. Vostedes non son mellores que ninguén. Dende o BNG condenamos unha e outra vez este tipo de accións e a inacción de todos os dirixentes que, sendo coñecedores de algún caso, non adoptaron ningún tipo de medida. A política, señora Meixide, non é só chegar ao poder polo poder. A política, especialmente a política que pon o feminismo e as persoas no centro, é loitar por unha sociedade mellor, que é o que facemos nós. E iso que fan vostedes non é nin política nin é nada. E non é nin un exemplo de nada ético nin moral que esta sexa a altura de miras da representación política do PP. Porque nesta provincia, incluso os votantes do PP, é dicir, todas e todos merecen uns deputados moito mellores con mellor altura de miras que isto que están realizando vostedes hoxe. De verdade que esperaba algo mellor de vostedes. Grazas. Señor Tomé. Gracias, presidenta. A verdade é que me dá pena, señor Meixide. Dame pena. Vostede sí que é noxento acusando sin probas, porque acaba de decir que eu estou investigado polo que fixen. O sea, usted xa me condena. Xa ten claro que o fixen. Antes que investiguen, verdad? Xa usted xa ten claro. Xa terá que morderse a lingua, non se preocupe. Eu non falo de vostede do que dicían cando traballaba na noite. Non digo nada deso, como fai vostede. Cando isto acabe e se demostre a miña inocencia, pedireille tantas veces que diga perdón como me acusou. E se é xusto, terá que facelo. Pero mire o que dice o señor alcalde de Móstoles. Dice, el artículo 24 de la Constitución reconoce el derecho a la tutela judicial efectiva y a la presunción de inocencia. La doctrina inicial en la sentencia del Tribunal Constitucional 31 del 81 ha configurado la presunción de inocencia como el derecho a no ser considerado responsable sin actividad probatoria suficiente practicada con todas las garantías. Esto significa que no solo los jueces deben velar por esta presunción de inocencia, también deben garantizar las administraciones, los órganos colegiados, las instituciones representativas, porque la presunción de inocencia no es una concesión graciable, sino un derecho fundamental que proteja a cualquier persona frente a decisiones basadas en sospechas o en percepciones no contrastadas. Asimismo, el artículo 18 de la Constitución garantiza el derecho al honor. La sentencia del Tribunal Constitucional 14 del 2003 recordó que las imputaciones públicas que puedan generar descrédito deben extremar el deber de diligencia y fundamento, especialmente cuando se producen en espacios institucionales donde el impacto reputacional es especialmente intenso. En la misma línea, la sentencia del Tribunal Constitucional 6/88 insistió en que el debate público, aun siendo legítimo,
encuentra su límite en el respeto a los derechos fundamentales de las personas. No podemos olvidar que las palabras no son neutras, tienen consecuencias, trascienden estas paredes, se producen titulares en redes sociales, en conversaciones cotidianas, y cuando una acusación se formula en este ámbito, el eco es inmediato y profundo. Y dice, desde la perspectiva penal, el artículo 184 del Código Penal tipifica el delito de acoso sexual exigiendo la concurrencia de elementos objetivos e subjetivos moi concretos. Dice que non concurre na súa actuación? Pois na miña moitísimo menos. E sabe o que dice o artículo 184 do Código Penal? Pois dice que es por solicitar favores sexuales en el ámbito laboral, escuche, laboral, docente o prestación de servicios e hai unha jerarquía superior. Todo isto é imposible. Todo isto é imposible, xa verá como acaba todo isto. Así que, mire, e ademais debe ser continuada e habitual, lo que tampouco es verdad. Por lo tanto, señor Tomé, opina usted, digo o alcalde de Móstoles, que eu, sinceramente, estou de acordo, e usted lea su Código Penal. Turno de peche, señor Meijide. Señora Castro, entenderá que non poida condenar o caso Villares porque está absolto pola xustiza. Por tanto, respeto tamén a xustiza. Non aceptamos a emenda, porque evidentemente hoxe están acreditando aquí que non queren falar do seu socio de goberno, de quen se senta a súa esquerda. Hoxe non queren condenar o machismo desta institución, o machismo que vimos ou que estamos escoitando dun expresidente. Señora Porto, acusábanos de ser mala xente. Mire, mala xente é quen coñece un delito, quen escoita unha víctima, quen escoita unha nai e lle dá a espalda. Eso que fixo o seu partido e eso que fixo vostede, concretamente. E a min, eso sí que me apena. E o señor Tomé hoxe tiña a opción de dar explicacións, de aclararnos algo, e o único que fixo foi insultar. Quen insulta carece de argumentos. Quen insulta o único que acredita é que todo o que se di, cada vez Señora Meijide, ten máis indicios finalice. de verdade. Que a Fiscalía actúe, Finalicen, que a por Xustiza favor. actúe, que a Xustiza... Señora Meijide. Ben, señora Meijide, por favor. Señores e señoras do Partido Popular. Ai, no, que señoras non hai. Señora Meijide, o respeto non se pode intentar gañar con palabras e despois perdelo con cualificacións como títere, porque o feminismo tamén vai diso, de non cuestionar a autonomía das mulleres. E despois disto procedemos a votar esta moción. Voto telemático en contra, o voto presencial. Abstención, perdón. Sí que non o vin. Voto presencial de Miguel Fernández en contra. Votos emitidos 25. Votos en contra 10. Abstencións 13. Sí. Progresa esta moción coa abstención do Bloque Nacionalista Galego. Ben, pasamos xa ao seguinte bloque e vou a disculpar aos compañeros que se van a ausentar porque teñen un enterro para a seguinte parte do pleno. Señor secretario. Asunto número 15, dación de conta do Plan Anual de Control Financiero do ano 2026. Asunto número 16, dación de conta do Informe Anual de Intervención das contas justificativas dos pagos a justificar e anticipos de caixa fixa do exercicio de 2025. Asunto número 17, dación de conta da liquidación do orzamento de 2025 da Diputación Provincial de Lugo. Asunto número 18, dación de conta do informe do artigo 218 do Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas locais no ano 2025. Asunto 19,
dación de conta dos informes definitivos de control financiero de subvencións, Plan Anual de Control Financiero do ano 2025, asunto número 20, dación de conta das resolucións da Presidencia adoptadas durante o mes de febreiro de 2026, asunto 21, dación de conta da resolución da Presidencia sobre o nomeamento como representante da Diputación Provincial de Lugo na Fundación dos Ferrocarrís de Galicia. Asunto número 22, comunicacións da Presidencia que non hai. Asunto número 23, rogos e preguntas regulamentariamente formulados. Ben, paso a palabra ao señor Meijide para os rogos. Moitas gracias, Presidenta. Teremos dous rogos que, se lle parece, por axilidade tamén, traslado de forma conxunta, vinculados a dúas estradas provinciais, unha a LUP 1801 en Chantada, no cal houve un desprendemento, un desplome dun dos taludes que soportaba a vía, está nun estado realmente peligroso, non caeu todavía, pero está a piques, ten un risco evidente para construcións que hai xusto debaixo, así como para a viña e para o propio río, pero fundamentalmente ten risco de caer a vía e de quedar incomunicada, ou polo menos con graves problemas de comunicación ese entorno e esos veciños. Por tanto, dende o Grupo Provincial do Partido Popular pedimos que se garanta a seguridade viaria o antes posible, que se consolide e estabilice esa vía o antes posible e, sobre todo, que se informe debidamente o Concello sobre as medidas adoptadas, porque por aquel entón, ou no momento no que tivemos ocasión de velo, non estaba informado. Pedimos tamén unha actuación para o caso da LUP 2405, no cal xa se anunciaron algún tipo de actuación por parte desta institución, pero que hai un risco evidente ou hai un problema evidente nunha das curvas desta vía, onde se está afundindo unha obra de drenaxe transversal, unha obra de paso, e que ademais tamén hai un risco claro de caída hacia a marxe dereita do río, hacia unhas fincas, que evidentemente é preciso acometer medidas de seguridade xusto nese punto, concretamente a altura da igrexa de Entrambas-Aguas. Pedimos simplemente que se teñan en consideración e que se solucionen a maior brevidade posible. En ambos xa estamos traballando. Para as preguntas, paso a palabra a Luís Fernández. Moitas gracias, señora Presidenta. Bo mediodía ou boa tarde xa a todas e a todos. Por certo, un dos significados da frase de corpo presente é estar físicamente no lugar. Entonces, eu de corpo presente vou formular a seguinte pregunta. O complexo turístico de Augas Mestas, situado no Concello de Quiroga, é de titularidade desta Diputación Provincial. É un dos mellores exemplos do abandono que sofre o turismo na nosa provincia por parte deste goberno. Este complexo, creado e posto en marcha por un goberno do Partido Popular, leva en torno a 20 anos pechado. No ano 2025, este goberno anunciou diversas contratacións para corrixir deficiencias existentes no recinto, referíndose, entre outros eidos, a renovación do mobiliario, a mellora da depuradora e a outros arranxos estruturais necesarios para a súa posta en marcha. A realidade actual é que, polo momento, non se executou ningunha destas melloras. As promesas quedaron en nada e o complexo continúa en estado de abandono. De feito, esta Semana Santa xa se dá por perdida e todo apunta que o complexo permanecerá pechado tamén durante este verán, se non se comenzan a dar pasos reais para a apertura, privando así a comarca de Quiroga e a Ribeira Sacra dun motor económico e turístico fundamental. A vista do exposto, formulamos a seguinte pregunta. En que data teñen previsto rematar as obras de mellora necesarias e con que modelo de xestión se produciría a apertura definitiva ao público deste complexo? Responde a señora García Porto. Sí, señora Presidenta. Quixera aproveitar para decirle ao Partido Popular que nós as preguntas lémolas antes de vir ao pleno. Polo tanto, cando queiran abreviar tempo, que vexo que o señor Meijide ten presa, con formular a pregunta para nós é suficiente. Dito isto, tamén lles quería facer un apunte con respecto a esta pregunta e outras cuestións que fun vendo ao longo do pleno. O Partido Popular, cando ve que se empeza a facer algo, que se empeza a mover, que vai haber un proxecto para unha carretera que está a piques de salir a licitación, cando ven que a Augas Mestas lle queda moi pouquiño para abrir, entonces, cando teñen esa información, veñen e traen a pleno para intentar apuntarse o tanto. Bueno,
Mire, o Partido Popular o que tuvo Augas Mestas foi nunha situación absolutamente fracasada como modelo, porque houve que empezar de cero, non, de algo menos de cero. Había edificacións ilegais, non había permisos, o propio Concello de Quiroga, cando estivo gobernado por vostedes, non facilitou as cousas, todo o contrario, pero, bueno, despois de moitos esforzos e moito traballo por parte dos técnicos desta institución, aos cales lles temos que estar agradecidos todos e todas os que somos membros deste pleno, podemos dicir alto e claro que próximamente vamos a abrir o complexo de Augas Mestas. Non hai obras que rematar. Eu creo que vostede aí ten unha confusión. Non hai obras de rematar. A vostede dixeronlle que fomos por ali un día cos técnicos e cunha empresa e seguramente precipitaron a pregunta. O certo é que se está na última fase da instalación do mobiliario necesario para a súa apertura en Augas Mestas. Unha vez realizada esa cuestión, sairá a un proceso público para ser explotado o complexo na súa totalidade nunha situación cun modelo similar ao que se veñen sacando para a explotación as diferentes instalacións da Deputación. Segunda pregunta, señor Meijide. Señor Fernández, repregunta. Non, que é moi tarde. Que se cumpla o que nos dices e xa está, perfecto. Agradezo esa preocupación pola miña persona, polo meu tempo e por todo en min, sin ningún... Así que moi agradecido, señora Porto. Pero, miren, por suposto, políticamente o mesmo, non se preocupe. No personal é outra cousa, pero políticamente, por suposto que teño moito interés. Non teño prisa ninguna. De feito, este tema do que vamos a preguntar preocúpame moito. Por tanto, se quere, quedámonos aquí o tempo que faga falta. Porque a nosa provincia está padecendo, dende fai moito tempo, o seu goberno, precisamente o goberno de Pedro Sánchez, vendo como nos desconectaron da alta velocidade, eliminando 1.000 millóns de euros de investimento do comprometido, pero dixo que xa lera, eu vou a falar, eu vou a expoñer a pregunta. Ten prisa? Mire, Presidenta, vai a estar intervindo con esta chulería a portavoz do Partido Veña, que só Socialista? nos queda este, animadevos. No, pero eu pido que rebaixe un pouco o ton, a señora Porto, que non se poña, perdón, que non se poña nerviosa, de verdad. Non, cuestión de orden, digo eu que poderei acabar a pregunta. Señora Meijide, veña, concrete a pregunta e a señora Pilar García Porto contestará despois, por favor. Tranquilidade, que vou a terminar de expoñer a pregunta. 1.000 millóns de euros que quitaron, evidentemente, de investimento. Desconexión e eliminación de frecuencias. Está no segundo párrafo, se quero, que vou dicir agora. Digo para que vaya anotando e tachando, se quere. Eliminación de frecuencias para o País Vasco, do norte de España, conexión con Cataluña, eliminaron conexións con Madrid, eliminaron un sinfín de posibilidades de conexión dende a nosa provincia co resto de España. Non só eso, sino que nos desconectaron tamén do Corredor Atlántico de Infraestructuras, que nos desconectaron tamén, evidentemente, da rede de cercanías que crean en outros puntos e aquí non. E agora o último que temos que ver é como se anuncia a bombo e platillo dende Renfe que se vai a crear unha frecuencia madrugadora para a conexión con Madrid, eso sí eliminando unha frecuencia que xa tiñamos. Para concretar e para que nos poñamos en situación, logo temos 3 frecuencias de ida e 3 de volta para conectarnos coa meseta. Ourense, Santiago e Zamora teñen 11 cada día, 11 de ida e 11 de volta. León ten 12, Vigo ten 7, Oviedo ten 6 e nós temos 3. Con isto eu creo que argumento máis que de forma suficiente preguntarlles que pensa facer o goberno provincial para conseguir que a nosa provincia teña máis conexións ferroviarias, que fixo e que pensa facer para evitar este agravio comparativo. Señora García Porto. Gracias de novo, señora presidenta. Eu decía yo da presa porque xa onte na procesión me falaba de acumular puntos hoxe. Non era por outra cousa. Eu estou de acordo en que cando hai que abreviar, abreviamos. Pero, bueno, non era por outra cuestión, era por facilitarlle. Mire, dito isto,
Voume retrotraer un pouco algunhas cuestións do pleno. Einlle falar en varias ocasións hoxe a vostede e a outros membros da súa bancada de alarmismo. Home, dinos aquí illamento total. Illamento total en materia de conexións ferroviarias, coa maior inversión en materia de comunicacións na provincia de Lugo feita por un goberno dende o Estado, señor Ameijide. Illamento total, iso non é alarmista. Bueno, illamento total non temos. É o primeiro que lle quero aclarar e contestar. Dende logo, o que non temos é unha intermodal feita pola Xunta, como prometeu Feijóo. Eso tamén é certo. Pero, mire, tense avanzado, aínda que a vostede non lle parezca. E pasalle neste punto, como lle pasou no anterior, e como lle veu pasando ao longo do pleno. Cando o ensonar, ven aquí e intenta apuntarse o tanto. Pois non lle cola, porque aquí o señor alcalde da cidade de Lugo, que xa estivo reunido, de momento, en pouco tempo, conseguiu que haxa unha nova frecuencia máis de ida e volta, con primeira hora da mañá. E, aparte deso, están nunha comisión de traballo, nun grupo de traballo que é importante para a cidade, pero tamén para a provincia, porque que ademais de alcalde, deputado tamén, señor Ameijide, que é importante para a provincia, para continuar traballando e conseguir novas frecuencias. Eso sí, ten que rematarse a electrificación e ten que estar rematada a intermodal. Non teña dúbida de que todo iso vai a vir, pero non vai ser gracias a vostedes, que eran os que aparcaban os proxectos nos caixós. Vai a ser gracias a un goberno que hai en Madrid, gobernado por un tal Pedro Sánchez, que a vostedes non lles gusta, e gracias á implicación que está tendo dende aquí, dende Lugo, dende a cidade, dende a provincia, un señor Miguel Fernández, que é o alcalde da cidade. Moitas gracias. Quere repreguntar? Solo por puntualizar, a estación intermodal, digo, porque o mellor non o sabe a diputada, sí está sendo cofinanciada pola Xunta de Galicia, máis que nada porque a terminal de autobuses paga íntegramente, así como o aparcamento, tamén a Xunta de Galicia debería estar un pouco mellor informada. Dito isto, non se conseguiu ninguna soa frecuencia máis. O señor Fernández conseguiu cambiar a hora dunha frecuencia e eu pregúntolle a deputada socialista e a este equipo de goberno se considera suficiente que a día de hoxe, en pleno 2026, a provincia de Lugo teña 3 conexións diarias coa meseta fronte ás 11 que ten Ourense ou Santiago. Pilar García Porto. Aínda que a pregunta non ven na pregunta, evidentemente eu teño unha tranquilidade moito maior que a de vostede porque confío moito no traballo que está facendo o Goberno do Estado e o señor Miguel Fernández do Concello e a cidade de Lugo. Pero eu decía yo de Feijóo con ironía porque dixo que iba a traer o AVE se non o traía a Madrid. Pero, bueno, nin é presidente da Xunta nin trouxo o AVE. Moitísimas gracias ao persoal da Casa, compañeiras e compañeros diputados e a todas as persoas que conseguiste de seguir este pleno despois de máis de 4 horas. Que teñades unha boa Semana Santa.